pontes são de madeira, de pedra, cimento e bambu. Existem de todas maneiras, rompendo fronteiras, eu vou saindo. A ponte é para atravessar de Brasil a Cabo Verde, de Galiza a Portugal. A ponte é para atravessar de Galiza a Cabo Verde, de Brasil a Portugal. De Moçambique a Luanda, de São Tomé a Guiné, fala mas parece uma dança, a língua na ponta do pé, assegura Açores e Angola, Lisboa, Macau ou Timor. São muitos no mundo afora que cruzam as pontes nas ondas do amor. É pau, é pedra, não é o fim do caminho. Sempre cruzamos as pontes, nunca o fazemos sozinhos. É pau, é pedra, não é o fim do caminho. Sempre cruzamos as pontes, nunca o fazemos sozinhos. A ponte é para atravessar de Brasil a Cabo Verde, de Galiza a Portugal. A ponte é para atravessar de Galiza a Cabo Verde, de Brasil a Portugal. De Galiza a Cabo Verde, de Brasil a Portugal. De Galiza a Cabo Verde, de Brasil a Portugal. A ponte é para atravessar de Brasil a Cabo Verde, de Galiza a Portugal. A ponte é para atravessar de Galiza a Cabo Verde, de Brasil a Portugal. As ondas vêm da ribeira, as ondas brilham no ar. Na praia abraçam a areia, deixando as lembranças de outro lugar. As pontes são de madeira, de pedra, cimento e bambu. Existem de todas maneiras, rompendo fronteiras, eu vou saindo. A ponte é para atravessar de Brasil a Cabo Verde, de Galiza a Portugal. A ponte é para atravessar de Galiza a Cabo Verde, de Brasil a Portugal. De Moçambique a Luanda, de São Tomé a Guiné, fala mas parece uma dança, a língua na ponta do pé, assegura Açores e Angola, Lisboa, Macau ou Timor. São muitos no mundo afora que cruzam as Ponte nas ondas. Viaxamos no tempo deica o ano 1995. É un mércores 29 de marzo e as dúas beiras do Miño vibran de emoción. Entre Monsao e Salvaterra de Miño brincan refachos de festa. Inaugúrase unha nova ponte entre Galiza e Portugal. A ponte não é de concreto, não é de ferro, não é de cimento. A ponte é até onde vai o meu pensamento. Bom dia, Monsao. Bons dias, Condado. Desde a Casa de Cultura de Salvaterra no 90.6 do vosso dial. Neste fermoso día 29 de marzo iniciamos a construción da nosa Ponte nas Ondas, ponte radiofónica que desde estes momentos ata as 11 da noite vai convidarvos a ligar unha banda co outra do noso Pai Miño. Son as 9:53 e hoxe fai 30 anos comezaba a tecerse unha nova conexión entre Galicia e Portugal para lembrar as moitas que xa sabíamos que tiñamos, unha ponte nas ondas. Da outra beira do río
Ao longo destes 30 anos non foron poucas as voces que lle puxeron banda sonora a unha iniciativa pedagóxica que só buscaba recuperar e reivindicar o patrimonio oral a través da educación. Agora, 30 anos despois, Ponte nas Ondas é un modelo recoñecido internacionalmente como ONG consultora para UNESCO, como programa premiado cun Ondas e cunha traxectoria que, alén dos premios, serviu para achegar ás novas xeracións a identidade galega, propiciou o intercambio de saberes interxeracional e tamén, nalgún caso, axudou a topar vocacións pola artesanía, pola música, pola educación ou pola comunicación. Chégate a mi magruxa, chégate bem moreninha, chégate bem moreninha. Quero me casar contigo, serás minha amor. Serás minha mulherinha. Moi bo día a todas e todos, saúdos de José Manuel Diego desde os estudos de radio da Facultade de Ciencias da Comunicación da USC na capital do país. Saúdos desde a facultade a que viñeron parar moitas das persoas que, como a min mesmo, atoparon en Ponte nas Ondas a súa vocación pola comunicación e pola radio. Comezamos este 30 aniversario no que poremos desde Compostela o noso grao de area a esa ponte radiofónica que pretende conectarnos con nós mesmos, con noso pasado, con noso patrimonio cultural e etnográfico e coas raíces comuns que nos conectan con Portugal. Igual que o fixeron aquel 29 de marzo de 1995, facémolo hoxe, de 9 un mércores, no que desde Santiago falaremos do traxe galego, da asociación do traxe galego que, como a nós, cumpre 30 anos este 2025. Tamén falaremos do cantar popular, das cantareiras, das mulleres co mundo na cabeza, que souberon transmitir de xeración en xeración os cantares do noso pasado. Mas como a tua E tamén percorreremos as músicas de Ordes, o entroido dos xenerais do Ulla. Aprenderemos do moito que nos poden contar xornalistas como Tareixa Navaza, que tantas historias teñen escrito e descrito. E gozaremos da música de Vacas, de Astaroth ou de Pablo Seoane. Pero antes de que comecen a pasar por estes estudos os 7 centros que participarán nesta maratón radiofónica, toca abrir xornada, inaugurala, cortar a cinta. Os rumorosos na costa verdecente, o raio. E non podemos ter mellor fondo musical que o himno galego versionado por De Vacas, que despois estarán connosco. Para dar este primeiro saúdo temos aquí a Alba Silva, vicedecana da Facultade de Ciencias da Comunicación. Que tal, bo día? Hola, moi bo día. Pregúntolle como de importante poden chegar a ser este tipo de iniciativas como Ponte nas Ondas que melloran as habilidades comunicativas do alumnado que temos aquí, por exemplo. Pois sí, dende logo, esta actividade é ben interesante porque, bueno, como xa se dixo na introdución, é un proxecto pedagóxico que achega este fascinante mundo da radio aos centros educativos e, polo tanto, iso vai a permitir ter un primeiro contacto coa radio, que é un medio onde se pode explotar a oralidade, onde se pode aprender a pensar críticamente, a construir un guión, e, polo tanto, é unha excelente maneira de mellorar as habilidades comunicativas. E que supón para a facultade acoller este 30 aniversario? Pois estamos encantadas de acoller unha vez máis aquí nos nosos estudos de radio na facultade esta iniciativa, porque bueno, consideramos que é un momento importante para pornos en contacto tamén con os centros educativos, ver caras novas
ver xente nova aquí na facultade que, quen sabe, o mellor remata cursando os seus estudos aquí, e encantadísima tamén de compartir esta mesa, ademais, con 3 estudantes desta facultade. Iso significa que, bueno, hai paixón pola radio e é un medio que está moi vivo hoxe en día. E que as profes igual non o fan tan mal. Efectivamente, que a profesorada pois igual non o fai tan mal, non? Pois sí, temos na mesa tamén a Iria Ramos e a Leila Fernández, que van a ser as nosas presentadoras durante toda a xornada. Que tal? Que tal, moi boas. Que tal o día? Oye, para prepararvos esta xornada, supoño que vos informaríades un pouco de Ponte nas Ondas. Entonces eu creo que sería bo para tamén que as nenas e nenos do Cole de Vite vexan que vos preparastes o programa, que vos fago unhas preguntas a modo de examen, a ver se sabedes. Bueno, a mí xa me está dando medo, bueno, a ver se nos vas a pillar. Vale, solo fago unha, a ver se sabedes, É de 3 opcións. Venga. Vale? Veña, gustanos o texto. Creo que podemos. En que ano empezou Ponte nas Ondas? 1995, 1975 ou 1965? Bueno, esto, a pouco que sepamos un pouco de matemáticas, sabémoslo, 30 aniversario, 1995. No, 95. Hombre, claro, pono no cartel. Témono no cartel que está aquí Si me detrás. está escoitando meu profe de mates do instituto día. Neniño. É broma, é broma. Ou de historia. A ver, 95. que ides facer? Que imos facer? Pois mira, queremos nos tamén traer hoxe, vai pasar por aquí por referentes da cultura galega. Nos tamén vamos a entrevistar a algúns deles, igual que van facer os rapaces dos distintos coles, e vamos a ter, por exemplo, aquí a Lidia Veiga para falar un pouco pois do audiovisual en Galicia, do que se está facendo aquí. Temos tamén a Tareixa Navaza, bueno, mítica xornalista, traballou na radio tamén moitos anos, e vamos ter tamén a de Vacas, que xa dixemos, que además van a actuar aquí, van nos pois cantar algo. E que máis vamos a ter, Iria? Porque vamos a ter a máis xente. Pois claro, nós como sempre estamos afeitas a poñernos diante do micro para botar uns contos entre amigas e, por suposto, tamén imos traer algunhas amigas que aínda están cursando aquí os seus estudos en concreto de xornalismo, bueno, mellor tamén de audiovisuais. Al final, aquí na facultade, sempre o que podemos tocar, tocámoslo. Así que, bueno, falaremos con elas tamén un pouco pois do que se está cocendo na cultura galega, nos referentes que temos pois en todas as disciplinas culturais. Alba, ves ao final do programa e poslle nota e quen o fixo mellor, as presentadoras ou o alumnado? Por suposto, estarei atenta durante toda a xornada a ver que notas saen daqui. Pois as 2:15. Perfecto. Bueno, pois comezamos agora así esta maratón e facémolo ademais falando do traxe galego e do encaixe da man do Ceipe de Vite, que xa están preparados, pero antes algunha felicitación máis polo 30 aniversario. 30 años ya, 3 décadas de la creación de Ponte nas Ondas. Me acuerdo perfectamente de aquella primera edición con unas aspiraciones muy modestas de reunir a un grupo de niños que hablasen por la radio, que hicieran radio. Lo recuerdo perfectamente y han pasado 30 años. Y lo que ha ocurrido en estos 30 años es sencillamente prodigioso. Tantas ciudades, un montón de ciudades entre Portugal y Galicia, tantísimos centros educativos y escolares implicados, tanta buena radio hecha. Habéis llegado incluso a la UNESCO. La UNESCO ya sabe de la existencia de vuestra iniciativa. Desde esta onda, desde Onda Cero, y como madrina que fui en su momento, os envío desde aquí todo mi cariño, todo mi reconocimiento, mi admiración, y ojalá Ponte nas Ondas, igual no estamos aquí para celebrar 30 años más, pero que vais a vivir 30 años más, seguro, hasta siempre. Parabéns por eses 30 anos, Ponte nas Ondas. Síntome madriña deste proxecto que naceu para unir os corazóns de Galiza e Portugal e, en xeral, os territorios da lusofonía. Moito vos quero, teño vos no corazón, e en que este ano estarei en Dublín, sí que quero mandarvos un saúdo e o desexo de que demore moito máis no tempo Ponte nas Ondas. E canto vos esta canción como agasallo, que compuxemos Sergio Tanos máis eu nunha viaxe a Lisboa. A ponte, a ponte, a ponte, é para atravesar de Brasil a Cabo Verde, da Galiza a Portugal. A ponte, a ponte, a ponte, é para atravesar de Brasil a Cabo Verde, da Galiza a Portugal. Because
A picas de comezar unha noite máis, non quería esquecerme desa celebración de Ponte nas Ondas que efectivamente fai de ponte entre Galicia e Portugal. Decía Churchill a modo de chanza que Inglaterra e Estados Unidos eran o mesmo país, únicamente separados polo mesmo idioma. No noso caso, podemos tamén dicir que Galiza e Portugal somos o mesmo país separados únicamente pola mesma lingua. Defender ese patrimonio inmaterial galego-portugués e obriga de todos, o norte e o sur do Miño. Dende o canal 24 horas de Televisión Española, unha forte aperta. Hola a todos, son Raquel Atanés e quero aproveitar esta ocasión para darvos os parabéns a todos e todas as que fixestes posibles estas 3 décadas de Ponte nas Ondas, que 30 anos máis ben levados. Tiven a sorte de poder participar neste proxecto en varias ocasións, a primeira delas sendo unha nena, e lembro perfectamente aquel ano 95 no que coa escola participamos deste proxecto que conectaba a cativos e cativas de ambos os dous lados da raya a través das ondas. Unha fantasía que para moitos foi tamén unha maneira de descubrir a nosa vocación. Grandes momentos durante todos eses anos. Parabéns polo maravilloso traballo desenvolto e por outros 30 anos máis, polo menos. Bico grande. Una iniciativa radiofónica, se llama Ponte nas Ondas. Bos días, benvidos a Ponte nas Ondas. A lingua serve para falar. Facemos os guións, lemos as noticias, poñemos as cancións que nos gustan e mentres aprendemos. A través das ondas facémonos pasar por xornalistas e historiadoras. Entrevistamos a músicas, labregos, cesteiras, artesáns. Recuperamos as historias que fan que sexamos como somos. Iso do patrimonio inmaterial. Eu sempre escoitaba a radio no coche, na casa. Bueno, ao principio pode parecer difícil, pero logo podes ir collendo práctica, coñecer máis xente na radio. Desde 1995 xa podedes imaginar cantas rapazas e rapaces pasaron polos micros de Ponte nas Ondas, facendo a través das voces e dos sons unha ponte invisible que une Galicia con Portugal. As nenas e nenos galegos e portugueses temos aquí unha antena para falar do que fomos, do que somos e do que seremos. Nos seus primeiros anos foi unha xornada de radio interescolar na que os máis novos, os alumnos e alumnas éramos os protagonistas. Eu lembro con intensidade como vivíamos os días previos á preparación desa xornada de radio e o día da emisión era o máis importante porque era o momento no que comunicabas, emitías ese traballo previo que se realizaba nos centros educativos, pero o día de Ponte nas Ondas era moi importante. Tengo un recuerdo que no he perdido del primer contacto en la radio, en Onda Cero, que tuve con la gente que movía los hilos entonces aún tempranos de Ponte nas Ondas. Foi no ano 98. Conheci o projeto Ponte nas Ondas no ano 2000, quando tive a oportunidade de conhecê-los na Galícia e no norte de Portugal, visitando como professor aqui do Brasil, e tive a grata surpresa de saber que na Espanha, além do castelhano, do espanhol, como chamamos aqui, se fala o galego, em uma região chamada Galícia, com mais de 2 milhões de habitantes. O Ponte nas Ondas está aí justamente para valorizar essa cultura galego-portuguesa e fico muito feliz em saber que eles estão trabalhando até hoje. Sucesso e um abraço a todos de Ponte nas Ondas. Nina
Bos días a todos e a todas. Benvidos a unha gran xornada de radio multimedia en directo para celebrar o 30 aniversario de Ponte nas Ondas. Eu chámome Elba. E eu chámome Pablo. Somos alumnos de quinto de primaria e vimos a representar ao CEI Plurilingüe de Vite, situado en Santiago de Compostela. Durante este espazo de tempo, imos falar con Ana Rosa, unha palilleira con ampla experiencia. Bo día, Ana Rosa. Hola, buenos días. Moitas gracias por responder as nosas preguntas para aprender máis sobre o teu traballo. O primeiro de todo, que é palillar? Tramar fíos pendurados en uns pauciños. Pareceme moi interesante. Como son os pasos a seguir e que utilizas para palillar? Moita paciencia, un bo patrón, moitas ganas de traballar e moito relajo, vale? Tranquilidade. Que te chamou a atención e che levou a palillar? Vino na tele, vai moitísimos anos, e dixen, ui, esta arte nunca vin, quero aprendela, e me puxen a aprendela. Canto tempo levas palillando e quen foi a persoa que te ensinou a palillar? Levo 30 anos, aprendín no meu pobo en Bertamiráns, pero despois cos anos vin que se podía estudiar e fun cursar estudios a escola holandesa para seguir aprendendo moito máis e a día de hoxe sigo estudiando. Actualmente o teu traballo este ou o realizas como un pasatempo? É o meu traballo, son diseñadora, restauradora e ensino e dou charlas a xente maravillosa como a vos. E que tipos de produtos realizas palillando? Moitos, desde cuadros, encaixe e pintura, puntillas e pezas que salen en pasarelas. Dúas preguntas. Canto tempo che leva a facer unha obra? Depende da complexidade, vale? Unha pode levar 14 minutos e outros meses de replanteo hasta que se consiga unha peza. É máis complicado realizar algo pequeno con detalles ou algo máis grande? Máis complicado, depende, hai cousas pequenas que son un pouco rabudas e as grandes son mellor máis fáciles, pero bueno, todo se chega a facer. Adicaste a deseñar obras propias ou realizar réplicas de obras coñecidas? Son diseñadora, fago un montón de diseños novos que me encargan, me piden e replico pezas antiguas que xa non quedan patróns, como arqueología do encaixe e volvelas á vida para que non se perdan. E tamén ensino a outras alumnas que teño e alumnos pezas que xa temos no noso encaixe popular. Dúas preguntas. Realizar estas obras é algo físicamente? É cansino, pero é maravilloso. E crear unha peza desde unha goma a un lápiz hasta que se fai un patrón e despois a ves feita en fío, wow, maravilloso. E cantas pezas podo realizar nunha semana? Depende da complexidade, poder botar meses ou unhas horas. Que crees que fai falta para que esta actividade reviva na xente máis xove? Pois nada, que fagan máis cursos, como fixestes, que vos foi maravilloso ese día que estuvemos todos palillando, foi increíble, xa vistes que todo, e é un puzzle que hai que compoñer, entonces implica todos os sentidos, e a que vos divertistes, a que sí? Vale, pois xa sabedes. Realizas algunha colaboración con asociacións ou escolas para ensinar acerca do teu traballo? Si, me chaman para enseñar aos nenos que vexan como este arte. Vou por centros de maiores, porque aquela xente maior lle gusta moito ver que é o que fago, e tamén moita xente que me ven a ver, e colaboro casi que dependendo do meu tempo con todo o que podo. Agora xa sabemos moito máis acerca de palillar. Moitas grazas pola túa atención e información. Agardamos que se converta nunha actividade máis recoñecida. Gracias. A continuación, damos os relevos meus compañeiros, Nico e Nayara, que van a falar coa Asociación do Traxe Galego, que tamén están celebrando os seus 30 anos.
Moitas grazas, Ana, Pablo e Elba. Foi unha entrevista moi interesante. Agora, Nicolás e eu imos falar con Consuelo Vázquez, Pilar Astrai e Andrés Collantes, membros da Asociación do Traxe Galego, para descubrir máis sobre esta asociación. Para comezar, gustaríanos saber máis sobre a asociación. A que se dedica realmente a asociación e por que a fundástedes? Pois realmente a asociación fundouse porque había un evento en Santiago que era a exaltación do traxe galego e ante os problemas económicos que tiñan e vendo que a cousa igualmente se paraba, entón decidiron un grupo de xente que lles gustaba moito o tema do traxe, decidiron formar parte, facer unha asociación. E no ano 95 fíxose a asociación para investigar, para conservar e para divulgar o traxe en todos os seus ámbitos. E dende ali hasta ahora mismo. 3 preguntas. En que ano foi creada a asociación? En 1995. Cantos membros sodes ao principio e cantos membros sodes actualmente? Pois ao principio eran sobre ao mellor 30 ou 40 personas máis ou menos. E agora mismo estamos en 200 e pico de socios. E onde se atopa? Na Rúa do Hórreo, no edificio Viacambre. Temos a nosa sede ali. Entrando xa a falar dos traxes, de que estaban feitos e como se realizaban estes traxes? Os traxes estaban feitos de diferentes materiales, todos de fibra natural. Podían ser de algodón, de estameña, de liño, todo materiales naturais. Había alguén encargado de realizalos? Cando? Ahora ou antaño? Os dous. Vale. Ahora intentamos que a xente faga os seus traxes, disfrute con eles, dan moito traballo. Antigamente os facían na casa, salvo que tiveses moitos cartos, que entón había xente que se dedicaba á costura, pero era algo que se facía na casa. Canto podía levar a realizar un traxe completo? Iso depende. É que o traxe, hai o traxe de garda, que é un traxe que habitualmente utilizábase pois para as bodas, para ir a unha misa de un domingo ou día do patrón, e entón son traxes que depende o bordado que levan. Se levan un bordado sen xelo, entón pois eso, pero meses e meses. E logo o traxe de cotío, que era un traxe máis de feira e domingueiro, e un traxe que ese menos tempo, pero bueno, siguen sendo meses de traballo. Actualmente realícense da mesma maneira? Intentamos que recuperar a forma en que o facían antigamente, tanto os patróns como a forma de elaboralos. Hai algún tipo de deseño máis común ou tradicional ou cada traxe era diferente? Hai uns patróns que son comuns a todos os traxes. É diferente o traxe de garda ao traxe de cotío, pero intentamos guardar a liña do traxe antigo. Sempre dos patróns, todos os modelos que facemos, intentamos que as telas sean naturais, os tecidos sean naturais, e intentamos facer copia de todo o antigo. Hai diferencias entre os traxes de cada cidade ou rexión de Galicia? En algunas, sí hai diferenzas duns aos outros. Teñen unhas características concretas e incluso algúns dibuxos son específicos de algunha zona. Por exemplo, aquí en Santiago, os traxes de Santiago, os traxes de garda, tamén lle chaman os traxes de brillantes, porque os abalorios que teñen cosidos brillan moito ca luz. Por que pezas está composto o traxe? Pois o traxe está composto, na cabeza habitualmente levan ou unha cofia, ou levan un pano, ou senón van con unha trenza, levan o pelo recollido. As mulleres case sempre ao entrar nas iglesias ou nun sitio cerrado levaban a cabeciña tapada. Están compostos por
O traxe de cotío habitualmente leva zoco ou leva un zapatiño e unha media negra, e o traxe de garda sempre leva un zapato e unha bota. E logo levan os pololos, levan as enaguas, levan os refaixos, a saia, levan un dengue, levan camisa, todos, un corpiño e un mandil, ou senón levan un mantelo ou unha basquiña. E sempre os seus mantos para adornar. Estaban diseñados só para as mulleres ou hai traxes de home? Tamén hai traxes de home. O que pasa é que os traxes de home consérvanse moito menos. Os importantes, por así decirlo, eran os da muller, sobre todo os de garda, porque esos era algo que se deixaba nos testamentos, porque eran moi costosos. Entón, os traxes de home, pois, gardáronse menos. Estes traxes eran para vestir todos os días ou había traxes para ocasións especiais? Había traxes para ocasións especiais. Falamos do día da boda, tanto no de home como no de muller, e logo, pois, eran diferentes o traxe que levaban o día de un domingo ou un día de ir á feira. Eran traxes totalmente diferentes, tanto en home como en mulleres. Eran traxes feitos para toda a xente ou só os vestían as persoas adiñeiradas? Os traxes de garda habitualmente eran para a xente adiñeirada, porque invertíase moito diñeiro en eses traxes. Era o traxe de boda. Hoxe en día o traxe de boda é blanco, non? Os das mulleres, habitualmente. Pero de aquela non. De aquela levábase o traxe ese de garda, con moi traballados. Eses eran utilizados para ocasións moi especiales, para un bautizo, para a boda, claro, para ir ao día grande da festa, o día do apóstolo. Eses non se utilizaban habitualmente para ir a traballar, nin para estar na casa. Pensando no futuro, credes que a labor da vosa asociación vai axudar a concienciar sobre a importancia de coñecer e manter os traxes tradicionais? Eses traxes tradicionais son a nosa cultura, ademais da lingua e da literatura. Tamén está o traxe, forma parte da nosa cultura, e a cultura hai que respetarla, hai que gardala e hai que transmitila. Nun futuro pensades que podedes levar estes traxes a ser coñecidos fora de Galicia? Sí, por suposto, e de feito facemos exhibicións e facemos traballos en conxunto con outras. De feito, estivemos en Zamora, fixemos ali un festival e vamos a varios sitios e levamos os nosos traxes. E agora para os máis curiosos, onde podemos saber máis acerca destas vestimentas? Pois na Asociación do Traxe, por suposto, que aí temos toda unha historia e temos unha serie de libros, unha serie de patróns, unha serie de traballos e moita fotografía, e aí é onde se ve todo a trayectoria destes 30 anos. E logo no Museo do Pobo Galego aí hai auténticas xoias para ver todo o que se gardou durante tantos anos. Colaborades con outras asociacións onde poder atopar estes traxes? Colaboramos con asociacións de veciños e asociacións socioculturais para dar obradoiros e para divulgar o conocimiento do traxe. Chega o momento de despedir aos nosos invitados. Moitas gracias por atender as nosas preguntas e pola labor que realizades na asociación. Gracias a vosotros por estar aquí, por habernos invitado, por ver que tedes interés por este tema, que é un futuro tamén. Gracias. Gracias, moitas gracias, enhoraboa polo vosso traballo. Hola a todos e a todas. Hola. Aquí Uxía Lambona. Rosco. De Uxía Lambona. E a banda Bolona. 30 anos de Ponte nas Ondas. Parabéns. Non podemos facer outra cousa que cantar. Parabéns para ti. Parabéns para ti. Que sexa un día moi feliz. Parabéns para ti. Parabéns para ti.
Que sexas moi feliz, que sexas moi feliz, que sexas moi feliz. Moi feliz día e moitísimas grazas por estes 30 anos traballando a prol da nosa cultura e que sexa por moitos máis. Unha aperta forte. Chao! Hola, moi boas a todos e a todas. Sou María do Ceo, cantora galego-portuguesa ou luso-galaica. Hoxe estamos todos de aniversario con programa maravilloso de Ponte nas Ondas. Eu lembrome de unha das veces que fun a ese programa e que ben o pasara e que divertido fora e que bonito facer esta fusión luso-galaica. Unha fusión que levo eu moitísimos anos de que comecei a cantar, a facer. E bueno, da que me sinto pois moi orgullosa. Entón, con un parabéns, quero mandar un biquiño moi grande para todos vós. Hoxe non podo estar por motivos de viaxe, porque agora mesmo, cando esteades vendo este vídeo, eu estarei en Brasil, e ese foi o motivo por o que non puden estar aí. Pero para todos vós, vai este parabéns. Parabéns para vocês nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa, cantam as nossas almas para todos e todas. Unha salva de palmas. A ponte, é para atravessar de Brasil a Cabo Verde, de Galiza a Portugal. A ponte, é para atravessar de Galiza a Cabo Verde, de Brasil a Portugal. Ola, moi boas, aquí estamos de novo, saúdos do Falla do Podcast, nesta festa das ondas, nesta festa de Ponte nas Ondas polo seu 30 aniversario. Bueno, Leila, vimos de escoitar aos rapaciños e rapaciñas do cole de Vite, falando coa xente da Asociación do Traxe Galego, e, bueno, ti sabes onde se ve moita moda galega, precisamente. Pois sí, aparte, acabamos de vela fai uns días, que precisamente nos Mestre Mateo, que son a gran festa do audiovisual galego, así mismo o din eles, e pois sempre en esa alfombra vermella que hai antes, sempre se ven pois moitísima moda galega e demais. E falando disto, queremos tamén falar aquí do audiovisual, porque se está facendo moitísimo audiovisual en Galicia. Traemos hoxe para iso a Lidia Veiga. Quen é Lidia Veiga, Iria? Pois Lidia Veiga. Hola, Lidia. Hola, chavalas, que tal? Moi ben, Lidia Veiga, para que non a coñeza aínda, pois ela é, antes de nada, veciña de Arzúa. A que sí, efectivamente. Porque aquí vimos da festa do queixo tamén, que ali vese moita moda. É verdade. Moito queixo moi ben vestido. Ela é actriz licenciada pola Escola Superior de Arte Dramática de Vigo. Está saindo moitísimas producións que se están a facer. Por poñer algún exemplo, se cadra a, bueno, pois das que máis son a ti últimamente, Os Espazos en Branco, que gañou o Mestre Mateo a mellor documental o ano pasado, pero tamén estivo en Matria, nos Argonautas ou na Lei de Santos, Leila. Pois sí, tamén fai ademais doblaxe. Estamos sacando aquí o currículum enteiro, Lidia. Encanta. Fai ademais doblaxe, tamén teatro. De feito, acabas de ganar o premio Maruxa Villanueva pola tua interpretación, polo teu papel en Iribarne, que levas uns meses xirando con eles. Bueno, vimos empezar falando de audiovisual, si che parece, Lidia. Vale. Como crees que está o audiovisual a día de hoxe aquí en Galicia, no? Como ves, sobre todo, representada a nosa cultura no audiovisual? Bueno,
Eu sempre digo, ben, pero podes ir a mellor, non como a todo. O sea, creo que sobre todo fai falta abrir as miras a novas narrativas, a personas, ademais, que están saindo de carreiras moi ben formadas, que teñen moita vontade de contar, pero que lle faltan espazos, apoio económico tamén, sobre todo, e penso que é necesario dar como oportunidades. Eu sempre digo que se estou aquí foi porque me deron unhas primeiras oportunidades moi boas e porque houve xente que tiña cousas que contar moi interesantes e que se lle deron uns espazos e o recoñecemento para facelo. Entón, creo que canto máis diversas sexan as narrativas do audiovisual, pois máis rico vai a ser o noso propio. Ao final, creo que temos moitas creadoras e moitos creadores que teñen moi claro dende onde están escribindo, que é dende unha idiosincrasia, como dicides vos, que esa palabra encanta. Como que de repente me siento filósofa. Un palabra moi interesante. Sí, igual que dicotomía ou algo así, sí, sabes? Sí, Son palabras increíbles. Perfecto, que circulta de repente. E que é como moi importante para nós saber de onde escribes e eu estaba falando agora con ela que tamén poder decir que traballas dende a túa terra no teu idioma creo que é un beneficio para todas, un win-win. Bueno, o ben que fala esta muller, unha cousa que nos esqueceu dicir é que tamén ten, a parte do seu currículum audiovisual, que lembramos amablemente, efectivamente, ela tamén participa no Exército Mequemeque, outro dos podcasts máis punteiros, podemos dicir, no panorama galego, e como comentabas, xunto co Fallado Podcast, sin facer broma, como comentaba Leila, tamén é dobradora, e bueno, entre unha cousa e outra, así de ben que hai que fala a nosa Lidia. Falase moito, Lidia, no tema da dobraxe, critícase, non? Ás veces a xente ve as series en versión original, pero na tua experiencia, sobre todo dobrando animación infantil, bueno, é importante que tamén teñamos a nosa dobraxe en galego e tamén é unha maneira de, bueno, pois de facernos un pouco a escoitar cousas en galego, non? Super importante que os nosos cativos e as nosas cativas poidan ter series en galego, porque nós tuvemos a sorte de criarnos nun xabarín que tiñamos a moitas horas, con moito tipo de animación diferente, e podías escoitar o teu idioma e dicir, eu son este personaje que fala en galego, non? E agora o que está pasando é que non existe o xabarín como tal. O sea, está relegado e a plataforma a veces non é suficiente. Os pais e as nais necesitan saber que tamén hai como moito material que se pode consumir e o dobraxe é super importante para que os catives escoiten, porque o de poñer subtítulos non funciona para todo o mundo e que é importante ver personaxes icónicos da animación falando no teu idioma para querer falalo. E eu creo que temos un exemplo aquí que, por exemplo, Shin-chan, a xente da nosa xeración, creo que todos o coincidimos en galego e non en castelán. Claro. Porque aí entra tamén a importancia non só das traducións, sino das adaptacións. O sea, como proceso todo que sempre se suele centralizar no traballo do actor ou da actriz de dobraxe, pero o traballo previo que hai de traducción, de adaptación, por parte do director e da directora de dobraxe, eso é o máis importante de todo, que ti, ao final, escoites o teu idioma actualizado, porque os rapaces do hoxendía probablemente escoiten ao Shin-chan de fai moitos anos e ao millor si necesitan unha readaptación que se volva a adaptar Shin-chan. Eu sempre digo, estou super disposta a que se volva a facer eso, se conte comigo, ainda que sea para facer de Shin-chan. Que sei, calquera personaxe como moi Nené sería preciosa, a verdad. Sí, sí. Levado de repente. De repente Bochan casi como que me atrapa máis o personaxe. Pero sí que habría que volver a doblalo outra vez, non? Porque o idioma tamén está en movimento, cambia, e os rapaces de hoxendía falan un galego, pois, diferente, distinto, que non mellor nin peor, co que se falaba fai 15 anos. Por iso é importante revisitar todas esas series que, onde están? Onde están? Porque aquí os diñeiros públicos pagaron unhas series que están dobladas e nós non temos un espacio onde poder revisitalas outra vez. E falando de onde están as series de debuxos animados en galego, como ves o panorama? Crees que hai suficientes? Son necesarios máis? Necesitamos que os nenos teñan esa opción de poder ver debuxos en galego desde pequenos para ter referentes, digamos? Claro que sí. É dicir, ao final, o que está sucedendo é que hai unha plataforma a través de internet na que ti
por vontade propia podes coller e poñerlle na televisión a teu fillo e a túa filla pois unha serie, non? Pero non hai material suficiente, hai, evidentemente, pero non é suficiente, e eu penso que a televisión pública en canales en directo deberían de estar poñendo moito máis material do que se pon. Eu lembro que chegaba a casa, apoderábame do mando da televisión e poñía a galega para ver o Xabarín. Os nenos a día de hoxe non poden. Como moito terán que coller a tablet, entrar na app, se teñen sorte de ter internet na casa. Bueno, creo que hai uns filtros que non están ben xestionados, que non creo. Facilitan, Non facilitan, efectivamente. A promoción tamén de todo isto, non? Está ben. Claro. Hai un programa novo na Televisión de Galicia, unha enchenta de publicidade de que hai un programa novo na Televisión de Galicia, pero si se pon unha serie nova de dobraxe, porque están salindo películas dobradas, cada 2x3, estánse subindo a redes, como sentarán os pais e as nais de que lle poden poñer eso aos catives? Como os catives poden demandar isto desde as casas? Pois eu penso que habría que botarlle unha mirada. E neste sentido, Lidia, ti crees que no cole deberían dar máis espazo ao noso audiovisual ou mesmo a tamén producións teatrais, levar máis os nenos o teatro xa fora do audiovisual, como comento, ou non sei, pois achegar máis a estas obras audiovisuais? Pois mira, eu penso que por si a representación artística e creativa na educación é moi escasa, a miña maneira de velo. Evidentemente, hai moitos docentes que se agarran a este recurso para poder achegar diferentes materias aos alumnos, pero creo que precisamente a creatividade é algo que deberíamos ter nas nosas mans como recurso desde que somos catives. É algo que sucede na primeira infancia, pero logo como que se vai esquecendo co paso do tempo, e eu creo que é algo que se adestra. Entón é como moi importante que polo menos haxa oportunidades. Eu pola miña banda, xa vos comentei, crecín nunha vila onde non tuve a oportunidade de ter precisamente teatro. Tiña que coller meus pais o coche, ao mellor e acercarme a Santiago. Isto non era posible polos horarios de traballo de meus pais, pois económicamente, polo motivo que fora. Entonces, penso que dentro dos colexios públicos sí que é importante que teñan espazo este tipo de materias. Moi importante. Oye, Lidia, e ti na túa carreira que levas, fixetes algunha vez de cantareira? Tu veches que interpretar algunha vez algunha cantareira? A unha cantareira? Pois mira, en teatro, quizás. Sí? Sí, tuve que cantar aí un poema de Rosalía de Castro versionado que me doume un pouco de vertixe, sei. Doche traballo. Sí. Pois sabes quen sabe un montón de cantareiras? Contanos. Pois os rapaces do IES de Milladoiro e do IES Xulián de Magariños de Negreira, que nos van a falar delas ahora mismo. Que estamos a escoitar? É a xota de Mens. Sabedes onde é Mens? Mens, de onde eran as famosas pandereteiras de Mens? Benvidos e benvidas a Cantareiras, un espazo onde exploraremos a historia das mulleres que mantiveron vivo o noso patrimonio oral. Somos un grupo de alumnos e alumnas do centro da comarca de Santiago. Desde isto Milladoiro de Ames viñemos Emma, Carolina e eu mesma, Alba. E dende o IES Xulián Magariños de Negreira participamos neste programa Alejandro, Álvaro, Arancha, Hugo, Manuel e que mos fala, Noa. Antes de comezar, queremos expresar o noso máis sincero agradecemento a Ponte nas Ondas por convidarnos a participar do seu 30 aniversario, unha data tan especial para a radio escolar e a divulgación do noso patrimonio inmaterial. É unha honra formar parte desta experiencia, facendo radio en directo e compartindo esta paixón pola comunicación, a cultura e a tradición. Gracias por seguirdes a promover durante 3 décadas a creatividade, a colaboración e o amor por as novas raíces a través das ondas. Parabéns por este camiño e que continúe moitos anos máis de radio, aprendizaxe e emoción. Neste programa faremos un percorrido pola historia das cantareiras, xa que neste ano 2025 a Real Academia Galega decidiu dedicar de Día ás Letras Galegas ás cantareiras e á poesía popular oral, recoñecendo así a súa contribución esencial á cultura galega. E antes de avanzar máis, que vos parece se escoitamos en vivo as cantareiras do Xulián Magariños? Viñeron connosco Lucía Nieto, Miña García, María Tomé, Sofía García, Daniela González, Daniela Boullón e Martiño Alonso.
6 rapazas e un rapaz, estudantes do IS de Negreira, que nos vai interpretar a peza Unha voltiña. Esta é unha boa maneira de meternos en materia. Adiante, cantareiras! Excelente actuación das nosas compañeiras, non vos pareceu? Sí, estiveron moi ben. E ainda que tivemos aquí a mostra, eu creo que teremos que situar un pouco as persoas ointes nesta cuestión, porque cando falamos de cantareiras, de que estamos a falar? As cantareiras, tamén coñecidas como pandereiteiras, son agrupacións musicais propias da música tradicional galega, nas que as mulleres cantan e tocan a pandeireta como instrumento principal. Mulleres e homes, non? Sí, agora tamén hai homes, ben univos nesta actuación, pero os grupos son basicamente de mulleres porque históricamente foron estas as que desempeñaron un papel fundamental na preservación e transmisión da poesía popular oral en Galicia. E sabedes por qué? Sí, era porque as súas cancións estaban íntimamente ligadas ás tarefas cotiás e ás celebracións comunitarias. Acompañaban labores como a sega, a malla ou a esfolla. E tamén estaban presentes en festas e romarías, onde cantaban e tamén bailaban. Mais houbo algunha época en que non estiveron recoñecidos, verdade? Isto é certo porque as cantareiras e pandireteiras surtiron vinculadas aos traballos agrícolas que se facían en conxunto, pero evolucionar os modos de vida, estes traballos e estes cantares fixéronse de menos. E mesmo na época en que se cantaban a contío, a súa non era valorada como literatura oral. Ata o século XIX non se recolleron por escrito estas obras que se transmitían de boca en boca. Non, porque non lles contas aos nosos ointes cando se comezou a recorrer esta literatura? Pois foi o Irensán Saco e Arce, quen recolleu máis de 1300 pezas de diversa índole baixo o título Literatura Popular de Galicia. Logo, Pérez Ballesteros tamén xuntou no seu cancioneiro popular gallego 2600 cantigas polo ano 1885. Pois fixeron un labor moi importante, xa que no século XIX, pero non son moi coñecidas estas obras. Estas non, pero no século XIX tamén a poeta Rosalía de Castro, que sí que é coñecida, publicou o seu libro Cantares Gallegos, no que lle rendeu unha homenaxe á nosa poesía da tradición oral. Certo, este poemario publicado en 1863 ten unha relación moi estreita coas cantareiras galegas e coa tradición oral deste país. Este libro está fortemente inspirado neses cantares populares, porque Rosalía recolle nel a musicalidade, os temas e a estrutura das coplas tradicionais galegas, como os que cataban as pandereteiras e cantareiras. É que os poemas de cantares galegos son glosas de cantares populares, que ela coloca no inicio dos 35 dos 37 poemas. Seguro que todo o mundo coñece Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Sí, estes versos coñeces todo o mundo, pero que se cada non todas as persoas saben é que estes 4 versos eran unha copla popular a partir da que ela fixo o resto do poema.
Sí, porque o poema que ela escribiu comeza en Miña terra, terra donde meu criei, hortiña que quero tanto, figueiriñas que plantei. E vese moi ben, ademais que moitos dos seus poemas teñen a forma e ton desas cantigas tradicionais, con estrofas curtas, rimas sinxelas, repeticións melódicas, propias das coplas que se cantaban en tarefas agrícolas e festas que comentábamos. Claro, é que esta obra, que dá comezo no Rexurdimento, ten unha forte influencia das cantigas de traballo, das coplas de amor e de desamor e das cancións que acompañaban as romarías e festas populares. E coñecedes o poema no que se di que Rosalía presenta a pandrita como un símbolo da música popular galega? A cal te refires? Ao que di, pandiriña, pandiriña, xa non te podo tocar, que teño medo que me escontien os que non queren bailar. Oín decir que tamén expresa unha certa nostalgia pola tradición, algo que as cantareiras vivían a mediodía, a medida que a moderación cambiaba aqueles costumes rurais nos que facían as súas creacións. Eu penso que, sobre todo, compre ter presente que as cantareiras eran as principais transmisoras da poesía oral galega, e Rosalía recolleu esta poesía nunha obra literaria escrita, polo que lle deu un prestixio e unha visibilidade que antes non tiña. E que ela mantivo sempre un compromiso importante co pobo iletrado, por iso fai ese recoñecemento importante da tradición literal oral. De feito, sabedes o que puxo no prólogo de Cantares? Sí, certo, cando di aquilo de gran atrevemento, e sen dúbida para un pobre inxenio como que me cadrou en sorte, dar a luz un libro cuyas páxinas deberían estar cheas de sol, de armonía daquela naturalidade, que forman a maior beleza dos nosos cantos populares, nabendo deprendido máis escola que aos dos nosos pobres aldeáns, guiada solo por aqueles cantares. Grazas, Noa. É que ademais do traballo de dignificación que fixo Rosalía de Castro e das primeiras recollidas no século XIX, durante o século XX, continuou o labor de compilación e moitos autores investigaron sobre este tema. Cambaniñas, Figueira Valverde, Bouza Brei, Risco, Cuevillas, Antón Fragas, Xaquín Lorenzo, etc. E sabedes que a primeira obra que recolle a notación musical é o Cancioneiro Musical de Galicia do ano 1942? Sí, pero que se considera un dos cancioneiros máis completos da tradición musical galega é o Cancioneiro Popular Galego, unha obra impresionante realizada por unha investigadora chamada Dorothy Schubert, en colaboración con Antón Santamarina, feita entre os anos 1984 e 1995. Dorothy Schubert, pero era galega? Non, Alejandro, con ese nome moi galega non parece. Era unha musicóloga suiza que investigou a música popular europea. E como se interesou polas nosas cantareiras? Pois chegou en 1978 a Galiza, durante as súas vacacións para coñecer a súa música popular e o que ia ser unha curta visita alongouse durante anos. Conseguiu unha bolsa de investigación e estivo a recoller centos de grabazóns. Documentou, clasificou e transcribiu cantares e coplas. Todo este traballazo publicou a partir de 1984, xunto co profesor Antón Santamarina nos 7 volumes que conforman o Cancioneiro Popular Galego que citei antes, obra que está considerada o máis amplo repertorio da música popular de tradición oral galega. 7 volumes? Sí, 7 volumes, nos que xuntou uns 4.400 textos e 900 melodías, recollidas directamente dos informantes. Podemos escoitar un exemplo da súa recollida que se conserva no Museo do Pobo. Ondar vira erva, quichei direi, darei un abrazo maruxeiriña do meu querer. Un abrazo non, meu lindo rapaz, furgar consecuencias, meu queridinho veñendo atrás. Ei me de subir ao alto. A peza que imos escoitar é Ondas dira erva, recollida por Dorothy Schubert, e hoxe temos connosco unha persoa que coñeceu a propio Dorothy persoalmente e que axudou máis nas súas recollidas. El é Rodolfo Piñeiro, profesor de música xubilado, e que se achegou connosco aquí para contarnos a súa experiencia con ela. Bos días, Rodolfo, e moitas gracias por acompañarnos hoxe. Hola, bos días. Poderías contarnos como coñeciches a Dorothy? Pois o que me preguntas foi alá nos anos 80, estando en Ponteceso no colexio. Eu era o director e chegou ela pedindo, digamos, unha pequena axuda para poder acceder ás casas e ter as portas abertas. Eu, en principio, pensei que non podía darlla porque non falo nin alemán nin inglés, pero ela falaba galego. E entón, podes dicirnos en que lle axudaches? Pois o traballo tuvo dúas partes. Na primeira, acompañala polas aldeas para que poidera gravar, e a segunda parte foi, despois, máis tarde en Santiago, axudándolle cas transcripcións. E entón, viches os libros editados ou non? Os libros tardaron en editarse, xa dixeche de aí, no 84. Eu, despois ela regaloume os 3 primeiros, pero o resto dos libros
Despois conseguín velos nos institutos, que os había, que os mandaba xuntos ás bibliotecas escolares. E, por último, queres contarnos algunha anécdota deste período en que colaboraches con ela? Sí, hai unha anécdota aí que vos pode resultar un pouco atractiva, que, sin decirme nada, ela fíxonos unha foto grabando e aparezco aí nun libro, na fotografía, eu con 25 anos, aguantando dos micros mentras lle grababa ali a un señoriño na aldea del Estimoño, en Ponteceso. Que sorte tes. Bueno, pois moitas gracias, Rodolfo. De nada. Que che parece se escoitamos a Muñera de Mens, pero na voz de Rosario das Marías, integrante do grupo das Raigañas, que nos interpretou tamén a Xota de Mens, coa que abrimos o programa. Gracias, Rosario. Ademais desta monumental recolla feita por Dorothy, tamén houbo recollas de moitísimas persoas que formaron parte de grupos tradicionais nos últimos anos do século XX e XXI. Puidemos falar con Alejandro Martínez, historiador de 31 anos e leva recollendo desde que era adolescente. El contounos como se chegou a labor de recollida, se cadra menos sistematizado co que fixo Dorothy Schubart, pero igual de relevante. Pois eu comecei a recoller de xeito individual un pouquiño por amor á arte. Eu criei-me nunha aldea do Concello de Santiago e sempre tiven moi presente as ensinanzas das xeracións máis vellas, non? É algo moi común no mundo rural, era o máis do que hoxe en día, ese intercambio xeracional, no que a xente máis nova escoita a xente máis vella e a súa experiencia vital. Eu sempre amosei moito gusto, moita paixón por todo o que ten que ver con a nosa herdanza cultural, con o noso patrimonio inmaterial, e froito desto xurdiu en mí unha inquedanza por recopilar, porque deixar plasmado en formato audiovisual todo aquilo que eu consideraba que estaba esmorecendo. Pois con un pouco como intención de fixar esta imaxe, este recordo, pois comecei a percorrer primeiro a miña propia aldea, os meus contactos, non, máis achegados, familiares, avós de amigas, de coñecidas, e logo comecei a ir petando polas portas, polas parroquias dos arredores da miña. E como podedes supoñer, isto da recollida é unha tarefa que ten as súas dificultades, así non las expuxo o propio Alejandro. Pois a hora de facer unha recollida atopámonos con diversas dificultades, non con unha soa. Por exemplo, para min a fundamental é lograr unha situación de plena confianza para que a informante ou o informante che abran o seu corazón e che conten o que a ti che interesa, non? Che falen de cantigas, che falen de romerías, che falen de foliadas, che falen de responsos, de lendas, de contos, porque obviamente é algo que foi no pasado, que foi nos seus momentos da xuventude, que foi algo compartido con xente que xa non está, pois pais, avós, veciñas, amigos, etc., non? E entón moitas veces lograr que unha persoa maior sexa capaz de abrir esa enciclopedia do seu peito e afondar nestes recordos supón afondar tamén nos sentimentos. E algo moi complicado moitas veces. E entonces lograr que haxa unha atmósfera, primeiro de todo, de tranquilidade, de confianza, para que o informante sexa quen de facelo e sen sentir, primeiro, vergoña, sen sentir morriña, sen sentir... para min é o máis complicado. É o máis complicado. Despois hai, obviamente, condicionantes técnicos, por así chamarlle, non? Aspectos económicos, por exemplo, cando comecei non tiña unha fonte de ingresos fixa, e lograr diñeiro para gasolina, para cámara de vídeo, para grabadora de voz, etc., era toda unha aventura. Non, foi e segue sendo algo, unha iniciativa particular, sen axuda de ninguna entidade pública nin privada, non? É algo por amor á arte, por así dicilo. E entón sí que, en algúns momentos máis que en outros, era un hándicap importante a hora de facer recollidas.
E estas recollidas teñen froito en todos os grupos de cantareiras que temos polo país adiante. Como nos acompañaron as compañeras do grupo de cantareira do Xulián Magariños, quixemos tamén preguntalles algunha cuestión. Temos por aquí a Sofía e Martiño. Ola, Sofía. Cando empezaches a cantar? Empecé a cantar no 2021, xa que miña avoa regalarame unha pandeireta e animeime. Anotaches nun grupo ou foches pola túa conta? Non, anoteime un grupo con miñas amigas. Son estas compañeiras coas que cantas? Si, son elas. Que é o que vos engancha a vos? Ir a tocar a moitos lugares e tamén aprender novas pezas. Na túa casa toca alguén máis a pandeireta? Non, na miña casa non. Martiño, non sodes moitos os mozos e mozas moitos os mozos nestes grupos de pandeireteiras, verdade? Non, só son eu e animaría aos demais rapaces a que se metan a clases de pandeireta, xa que non só tocamos a pandeireta, senón outros instrumentos como as culleres, as cunchas e algúns instrumentos máis. Que che levou a empezar a tocar e cantar? Nas clases de baile había media hora ao final e pois animeime a ir ás clases de pandeireta. Que lle dirías aos rapaces para que se animasen? Que é moi divertido e pasámolo moi ben. Moitas grazas. E poderedes interpretarnos outra peza, non si? Cal sería? Si, ahora vamos a interpretar Cerqueda con Camariñas. Pois para todos e todos vós de novo, as cantareiras do Magariños. E indo a outro tema, supoño que a todo o mundo lle chamou a atención que esta última peza fose en castelán, non? Este sí que é un tema complicado. É normal que nos cantares apareza reflectida a fala viva, as variantes dialectais de cada sitio ou castelanismos, pero xa coplas sentiras en castelán, iso é polémico. Pois aquí entramos. Efectivamente, na polémica de se temos que manter a fidelidade aos textos en castelán. Parece que algunhas pezas galeguizadas, parcial ou totalmente, foron traídas por emigrantes, mozos que voltaban do servizo militar ou calquera persoa que viñese de fora e popularizáronse nas festas. E se cadra tamén influiu a situación diglóxica que viviu e vive Galicia. Tamén lle preguntamos a Alejandra sobre esta cuestión. Escoitade que reflexión tan interesante nos achega. Pois o tema do idioma é un tema que xera moita controversia e para min é fundamental. Para min é fundamental porque o idioma é o feito cultural, o feito patrimonial máis importante que temos como pobo. E non ten sentido traballar pola dignificación, pola conservación, pola transmisión da nosa música, do noso baile e de calquer aspecto do noso patrimonio cultural esquecéndonos do idioma. Porque, repito, é o feito cultural máis importante que ten o pobo galego. Ao meu xeito de velo. Que pasa? Que de repente aparecen estas cantigas en castelán na boca de xente galegofalante, porque a inmensa maioría da poboación galega era galegofalante ata fai 4 días, sobre todo o mundo rural, que é de onde provén todo este legado cultural.
Entón, claro, estas cantigas en castelán pois podenos dar información histórica, podenos falar de emigración, podenos falar de diglosia, ou simplemente pois unha expresión en castelán na boca dunha galego falante, pois simplemente o único que fai é enfatizar unha idea, causar riso. Entón non son moi partidario de traducilas precisamente porque perdemos todo este contexto, pero podendo, eu escollo cantigas íntegras en galego. Ata aquí fixamos unha viaxe... E sí que está ben coñecer as que existen en castelán, porque para min, como historiador, son un feito histórico importante, non? Saber que pinta isto aquí, por qué? Pero podendo escoller cantigas en galego, pois que mellor. Ata aquí fixemos unha viaxe ao pasado para descubrir a orixe das cantareiras, o seu papel na transmisión da nosa tradición oral e a súa importancia na historia musical de Galicia. Para entender cara onde foran as cantareiras galegas, primeiro miramos cara ao pasado. Como dixemos, as cantareiras foron durante séculos as transmisoras da nosa música e da nosa identidade. Desde os cantares de labor ata as festas, pasando polas ruadas e as foliadas, estas voces femininas mantiveron vivo un repertorio que pasaba de xeración en xeración a través da oralidade. Agora queremos dar un paso máis e preguntarnos: que pasa cando esa tradición se encontra co presente? Como evolucionaron as cantareiras? Seguen vivas as súas voces nun mundo dominado pola música digital? A finais do século XX, grupos como Leilía ou Muxicas apostaron por recuperar estes cantares e leválos aos escenarios, acadando unha nova visibilidade para esta música. Nos anos 90, un grupo de mozas decidiu subir aos escenarios con algo que ata aquel momento só soaba en festas populares, a pandeireta e a voz das cantareiras. Así naceu Leilía, o primeiro grupo en levar esta tradición ao mundo profesional. A súa proposta mantíñase fiel ás raíces, pero levaba os cantares a teatros e festivais, con novos arranxos e unha posta en escena moderna. A partir de aí, outras voces seguiron o camiño, abrindo portas a unha nova xeración de intérpretes. A medida que avanzou o século XXI, a música tradicional galega foi mestruándose con outros estilos. Uxía Pedreira, por exemplo, achegou as cantareiras ao jazz e a improvisación vocal. O folk galego deixou de ser estático para abrirse a novas influencias. O importante aquí é que, a pesar das influencias e da innovación, a esencia das cantareiras segue viva. A transmisión oral, o ritmo da pandeireta e a forza do folk femenina como elemento central. Se hai un fenómeno recente que marcou un antes e un despois na renovación das cantareiras, ese é o de Tanxugueiras, 3 mozas que colleron a tradición das pandereteiras e a transformaron en algo novo, achegando ao pop e a electrónica. Mantendo o estilo vocal das cantareiras tradicionais, pero con bases electrónicas, sintetizadores e producción moderna, acadaron un éxito internacional, demostrando que a música tradicional galega pode soar contemporánea sen perder a autenticidade. Non están soas, artistas como Camaño e Ameixeiras, Sés, Bayuca, as fillas de Casandra ou Mondra tamén están explorando novas formas de fusionar a tradición coa modernidade. E se algo temos en común nos dous centros de ensino é que estamos a facer este programa e que nos gusten todas elas, en especial as fillas de Casandra. Tanto é así que Estela, Andrea, Carla e Noa están a cantar todo o tempo Lisístrata, unha canción que mestura o rap cun retouso tradicional. E non o fan mal, escoitade. Somos distintas das que comezaron. Na nosa pel gardamolo legado. Alén das bombas soubemos pararnos. Nin sexo, nin carne, nin putos coidados. Non asumido o voso pecado, facedes a guerra cos ollos pechados, non recoñecedes nin o propio bando. A Acrópole canta, barre vasoira, vasoira miña. Fai moito tempo que non barre la cociña. Barre vasoira, vasoira miña. Fai moito tempo que non barre la cociña. Barre vasoira, vasoira miña. Fai moito tempo que non barre la cociña. Barre vasoira, vasoira miña. Fai moito tempo que non barre la cociña. Nos que coñecemos o caridad trampa, sempre deseñada por a vosa lei. Deixai e poñemos a todos os cuidados. Esta casa que habitamos non é hábitat dun rei. E unha e outra vez, escutando a vosa merda sen saber por qué. Somos as fillas de todas as que se plantaron e dixeron que barre vasoira, vasoira miña. Fai moito tempo que non barre la cociña. Barre vasoira, vasoira miña. Fai moito tempo que non barre la cociña. Está claro que a revolución das cantareiras non fixo máis que comezar. Cada vez máis artistas están a recuperar a nosa tradición oral e levala a novos espazos, desde festivais internacionais ata bandas sonoras de películas. O máis importante é que a esencia segue aí, a forza da voz, a identidade galega e a conexión entre xeracións. A música tradicional nunca morre, só se transforma. E se hai algo claro é que as cantareiras galegas seguirán marcando o ritmo do noso futuro musical.
Neste programa vimos como dende tempos antigos as cantareiras foron a voz da nosa terra. Nos campos, nas festas, nas xuntanzas. Cantaban a historia do pobo galego, transmitindo de xeración en xeración unha tradición que sobreviviu ao esquecemento grazas á forza da oralidade. A súa voz pasou dos rueiros aos escenarios, das gravacións de campo ás novas producións, das foliadas á música global. Mantiveron a esencia, pero non tiveron medo de evolucionar. Hoxe, as novas xeracións collen ese legado e levan máis alá. As cantareiras seguen a demostrar que a nosa música non pertence só ao pasado, senón que ten moito que dicir no presente e no futuro. Mas para despedir un programa dedicado ás cantareiras, imos rematar cunha última peza das cantareiras do Xulián Magariños, esta vez acompañadas de culleres. Un bo remate, non si? Despedímonos por hoxe. Grazas por acompañarnos nesta viaxe pola historia, renovación e futuro das cantareiras galegas. E grazas a Ponte nas Ondas por atender do noso patrimonio inmaterial. Ata a próxima. Deixámosvos coas cantareiras que interpretan Ribirín. Noche da la despedida, no corazón ni aprecia, como me voy a despedir, no corazón no me deja. Corazón no me deja. Ai, Ribirín, Ribirín, Rivadavia, o que se meta comigo, leva na cara, leva na cara, leva na cara. Ai, Ribirín, Ribirín, Rivadavia. estou aquí cantando, Sabe Dios mi corazón. Lo tengo más amarillo que la casa de un limo. Ay, la, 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 ay, la, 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 ay, la, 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 ay, la, la, la. ai, Ribirín, Ribirín, Rivadavia, o que se meta conmigo, leva na cara, leva na cara, leva na cara. Ay, Ribirín, Ribirín, Rivadavia. nena bonita nun andes, De noche polo escuro. Mira que vas a levar carnada y un boi cornudo. Ay, la, la, ay, la, la, ay, la, la, ay, la, la. ai, Ribirín, Ribirín, Rivadavia, o que se meta conmigo, leva na cara, leva na cara, leva na cara. Ay, Ribirín, Ribirín, Rivadavia. Ponte nas Ondas, a radio como ferramenta educativa, a cultura como identidade. 26 de marzo, o CEU plurilingüe de Ramallosa, Teo, Como centro modelo Ponte nas Ondas súmase a esta celebración. donde radio en directo no que participarán varios centros educativos. Desde as 10 hasta as 2:30 estaremos nos estudos da Facultade de Xornalismo na Universidade de Santiago de Compostela. Toda a misión poderá seguirse en directo na web de Ponte nas Ondas, Xunto con outras 7 retransmisións en localizacións entre Galicia e Portugal. a nosa cultura, a nosa voz, o noso patrimonio. Noso espazo comenzará ás 11:15. Falaremos do noso proxecto Aulas Musicais, no que apadriñamos as aulas e espazos con artistas galegos. Entrevistaremos a Pablo Seoane e 4 músicos do Grupo Astaroth.
Haberá música en directo dos convidados e do alumnado. Un mar de sorpresas. A unha, visitaremos tamén a Radio Galega, onde nos poderedes escoitar no programa de Kiko Novoa e Cristina García. Sintonizade e participade! Parabéns, Ponte nas Ondas, por os 30 anos! Bueno, pois seguimos nesta xornada que acaba de vir a facernos unha visita aquí rápida, pois alguén moi relevante aquí en Santiago, dende logo que a alcaldesa Goretti San Martín. Que tal, Goretti, como está? Pois moi ben, moi bo día, encantada de estar aquí, moitísimos parabéns a Ponte nas Ondas, 30 anos xa, 30 anos de celebración do noso patrimonio inmaterial, 30 anos de relación entre Galiza e Portugal. A verdade é que desde Santiago de Compostela non podemos máis que celebrar esta iniciativa e desexarlle moi longa vida. 30 anos que non se cumplen todos os días. Efectivamente. Non se cumpren todos os días. Chegar a ter calquera tipo de asociación neste país 30 anos significa que hai traballo detrás, que hai esforzo, que hai constancia e, como ben vemos aquí, hai futuro, porque hai moita xente nova que se asiste con expectación e que ademais está defendendo o noso patrimonio inmaterial todos os días. É fundamental todo o que ten que ver, ademais, co mundo educativo, ca narración, ca música. Creo que un ano, ademais, onde ao final se van a celebrar, a homenaxear as cantareiras, non, alrededor do 17 de maio, eu creo que é un momento mellor que nunca para impulsar justamente que non hai fronteiras. E en Santiago de Compostela sabémolo ben, temos a obriga como capital do país e a responsabilidade de conseguir establecer esas relacións, unhas relacións que non saben de fronteiras e que sí que saben de tradicións comuns, sí que saben de lingua común, de cultura común e de identidade oral e popular, non? Pois aí temos os parabéns para Ponte nas Ondas da alcaldesa de Santiago Goretti San Martín, que cumple outros 30 ou máis, non? Pois sí, outros 30 ou máis, pero imos pouco a pouco. Primeiro os outros 30 e logo despois a continuar. Moitísimos parabéns, moitísimos tamén saúdos a unha e a outra beira do Miño, que ao final somos dúas partes, non, dunha mesma cultura. Moitas grazas, Goretti San Martín, alcaldesa de Santiago. E Leila, seguimos, continuamos con este maratón nas ondas, as nosas vindeiras convidadas, bueno, sí, pero vamos a darlle uns segundiños aí, vamos a crear un pouco de intriga, a ver que pasa. É para atravessar de Brasília a Cabo Verde, de Galiza a Portugal. A ponte, é para atravessar de Galiza a Cabo Verde, de Brasília a Portugal. As ondas vêm da ribeira, as ondas brilham no ar. Na praia abraçam a areia, deixando as lembranças de outro lugar. As pontes são de madeira, de pedra, cimento e bambu. Existem de todas maneiras, rompendo fronteiras, eu vou sair. A ponte,
Brasil a Portugal, de Moçambique a Luanda, de São Tomé a Guiné. Fala, mas parece uma dança, a língua na ponta do pé. Passei por Açores e Angola, Lisboa, Macau ou Timor. São muitos no mundo afora que cruzam as pontes nas ondas do amor. É pau, é pedra, não é o fim do caminho. Sempre cruzamos as pontes, nunca o fazemos sozinhos. É pau, é pedra, não é o fim do caminho. Sempre cruzamos as pontes, nunca o fazemos sozinhos. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar de Brasil a Cabo Verde, de Galiza a Portugal. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar de Galiza a Cabo Verde, de Brasil a Portugal. De Galiza a Cabo Verde, de Brasil a Portugal. De Galiza a Cabo Verde, de Brasil a Portugal. Cabo Verde, pasando por Portugal, e aquí en Santiago de Compostela temos connosco unhas comidas moi especiais de vacas, que, bueno, pues é un cuarteto compostelán que naceu aquí hai 10 anos, están de aniversario, un cuarteto que está composto por Falla, por Paula, por Inés e por Guillerme, a 6 cordas. Que tal, como estades? Moi ben, encantadas de estar aquí hoxe con vos, celebrando estes 30 anos de Ponte nas Ondas. Bueno, vos tamén xa encaminados cara aos 30, levades ben, pero bueno, un terzo. Sí, solo nos quedan 20. ¿no? Solo 20. Esperemos que sí. Ides nela. Bueno, vos sodes destacades, sobre todo no panorama musical galego, polas vosas letras, ¿no? Por coller esas cancións de actualidade que máis están sonando, traelas aquí para Galicia, cambiarlles a letra completamente, darlles aí un pouco de esa retranca que tanto nos caracteriza tamén, ¿no? E destacades por iso. Como credes que está agora mesmo a música en Galicia e en galego, sobre todo? Credes que está vivindo un bon momento? Vos que empezastes aí pois 10 anos e que xa, bueno, oye, tedes aí un percorrido e te daredes unha visión xa medianamente conformada, digo eu. Como vedes? Que opinades? Eu creo que creativamente estamos vivindo un momento moi interesante. Está por fin está agromando todo o que está facendo a xente novas tendencias, estánse xuntando coas non tan novas, coas que viñan antes. Eu sei que botaba de menos un pouco que se deran a coñecer novos proxectos nos últimos anos, que decir, e agora de repente empezaron a subir todos de golpe, e eu creo que é interesante, desde un punto de vista creativo, de darnos a coñecer incluso fora do país, de que se saiba un pouco o que está ocurrindo aquí en Galicia a nivel musical. Creo que estamos vivindo un momento interesante, e como sempre digo, cando falo ben da música do país, tamén digo, engado, que me gustaría que a parte da industria musical fora un pouco ao mesmo ritmo que a parte máis creativa, porque é unha parte tamén imprescindible para que o que se fai teña repercusión no público. Bueno, unha parte crucial do proxecto de Vacas son as vosas letras, vese moi claramente nas vosas versións, que aparte de arrincarnos pois ao final un sorriso. Eu xa lles comentaba fora de micros que a miña favorita é a versión que teñen de Ateo de Tangana de Nati Veloso, que é moita gracia, é perfecta esa canción. Bueno, credes que ao final a música tamén é unha vía transmisora pois de cousas que ao mellor deben falarse non atopan espazo no escenario público? Claro. Sí, eu creo que é unha vía de transmisión e tamén de transformación, non? Nos a través das nosas letras pois facemos todo tipo de reivindicacións que creemos necesarias, con ganas de contalo, pero tamén con ganas de cambio, non? Pois hai moitos anos que fixemos unha letra sobre a menstruación, cando aínda tiñamos que ver pois líquidos azuis nos anuncios de compresas, non? Claro, agora o mellor se revisas esa canción, pois non vemos que realmente houve avance e sentímonos satisfeitas de que iso sexa así, pero cando a fixemos nese momento era pois algo moi rebelde, non? Moi irreverente. Entonces tentamos pois facer todas as nosas letras arredor do que nos preocupa, sempre con esa parte irónica, non, que nos caracteriza, pero tamén co trasfondo de intentar que xurdan cambios e que as cousas melloren. A mí o que máis me chama a atención das letras é de onde sacades a inspiración para facelas, ¿no? A última que vin eu, creo que foi, se non me equivoco, ca canción de Se antes tuviera conocido, de Karol G, que era Eu quero cocido, algo así, ¿no? Además moi apto ahora mismo que estampimos do entroido. De onde sacades a inspiración para os temas?
Pois mira, da comida precisamente, non? E da nostalgia. Que xa non vai haber cocido, ahora que chega a primavera. É verdad. Claro. E que estamos escasos de grelos, polo que parece, non? Sí, claro. No, bueno, a inspiración ven de todas as cousas que compartimos, de pasar tempo tamén xuntas, que é importante para que xurdan, non, todas estas cousas. E o que sempre dicimos, nos normalmente temos unha hora maravillosa, happy hour, nos, pola mañá, que quedamos así alrededor dun bo almorzo, que importante, a comida máis importante, e efectivamente un bo banquete. Eso, pasar tempo e bueno, creo que a clave tamén é deixarse fluir un pouco, non? Claro. Moitas veces ca presión de que pois hai que facer as cousas á presa e demais, pois non deixamos ese espazo para a creatividade e tamén bueno, ese batiburrillo, esa loucura, non? Que permitirnos, non? Xogar xuntas, que é algo moi gustoso que aprendimos hai moitos anos cando empezamos, é saber que cando estamos xogando estamos creando. Nos facemos moita creación a partir do xogo. Entonces cando entramos pois nese proceso de loucura, que realmente despois hai moito que cribar e moito que censurar. Censurámonos a nos mesmas. Pero nace todo de aí, de pasalo ben e de risas. O noso proceso creativo realmente sae de aí, non? Da bobera. Da bobera, toda a vida, da bobera. E digo eu, ao final leva desde 10 anos pois creando, nese proceso creativo, claro, tamén haberá discusións. Vos ao final sodes amigos, pero nos queríamos saber se xa erades amigos de antes, se vos fixestes a raíz de que nace o grupo, se tedes momentos de desamizade máxima ou como é, non? O salseo, queredes o Sí. salseo. A ver, sermos Rosa. Pois somos amigas de antes, si nos de feito non las tres coñecímonos no coro da Rá cantando xa fai máis de 10 anos, moitos anos. Sí. E a Guille tamén o coñecíamos, ademais admirábamolo porque era un referente da música para nós, tocaba en Berrogueto e claro, pois foi un grupo moi importante tamén para estábamos no público vendo Berrogueto, no público, claro. Efectivamente. Sempre nos levamos ben, sempre contrastamos todo de maneira, penso que bastante diplomática, desde logo que hai diferencias de opinión e de perspectiva, como non podía ser de outro xeito, e eso non fai máis que enriquecer o proxecto, pero en ningún momento hubo así nada de gravidade, nada de gravidade salientable para a prensa. Por eso seguimos aquí. Bueno, pues din que entre amigos as cousas a nivel traballo, a nivel creación flúe mellor e sabe mellor. Non sabemos que nos fixestes unha canción conmemorativa para este aniversario, 30 aniversario de Ponte nas Ondas. Oye, aproveitando que estades todos aquí ao completo, que mira, Guille xa sacou a guitarra, que vos estades aquí coas vosas fantásticas voces, poderíades nos cantar un pouquiño desa canción que nos fixestes, que me dixeron ademais antes que fixestela en un minuto prácticamente, rapidísimo. Almorzando. Menos. Almorzando, claro, non almorzo. Un minuto de creación, un minuto de grabación. Pois xa está. Así que, de feito, non é unha canción, é un pedaciño. Nada, un segundo. Un segundinho. Veña, pois escoitamos vos entón. 30 anos de celebración, Ponte nas Ondas, fai maratón. É unha proposta tan bonita e colosal, construindo pontes Galiza, Portugal. Bueno, qué maravilla. Bueno, aplaudide, que se escoite. Aí, estes aplausos de rapaces que nos acompañan. Que, por certo, a ver... A melodía non é nosa, que quede claro, por si non a coñecían. A ver, non sei se alguén do noso público ten así algunha pregunta para de vacas. Alguén se quere animar a preguntarlles algo? Alguén aquí quere ser músico? Eso, de maior, cando se xades máis maiores ou mellor. A ver, alguén que vise aí esa guitarra. Eu vexo aí miradas aí entre o público. A ver, quen? Aí están nos dicindo alguén. Ela? El? A ver. Sí? Quen toca? Alguén tocará algún instrumento ou algo seguramente. Hai moitísimos. Moitísimos. Bueno, temos canteira, oye. Bueno, cantareiras temos. E cantareiras tamén. A voz tamén é instrumentos. Claro, además acabamos de velas aquí tocando as pandeiretas como non íbamos ter músicos tamén.
é verdade. Bueno, pois... Estamos tímidos, nadie se anima a preguntarías nada aos amigos de Vacas, ¿no? Nada de... Bueno, pues nada, Leila, non triunfamos. Bueno, non triunfamos, non pasa nada. Pero quedámonos con que, efectivamente, hai futuro e, oye, van seguir aí a ver si vos animades a facer algún grupo tamén. Pero non pelearse, no proceso creativo. No, hai que seguir sendo amigos sempre. Efectivamente. Bueno, pois nada, bueno, pois... sabedes onde cantan moito tamén? Onde? Pois no CEIP da Ramallosa, que ademais aquí traínos hoxe no seu programa, que vai a vir agora mesmo, a músicos que son compañeiros vosos de gremio. Queredes coñecelos, escoitalos? Pois claro. Por suposto. Pois veña, imos con eles. Radio Ramalloseros, Radio Ramalloseiras, Radio Escolar, Radio Escolar. Aulas musicais, a cultura que nos une, especial 30 aniversario do colectivo Ponte nas Ondas. Bo día a todas e a todos. Benvidos e benvidas a un novo programa de Radio Ramalloseiros. Hoxe, retransmitindo dende os estudos de radio da Facultade de Xornalismo na Universidade de Santiago de Compostela. No faladoiro estaremos Mateo, Aroa, Iago e Jaina, en representación do alumnado de terceiro de Educación Primaria, do CEIP Plurilingüe de Ramallosa, Teo. En o control técnico está unha representación do alumnado desta Facultade de Xornalismo, José Ramón Fernández, Javier Gei e Raúl Silva. Tamén nos acompañan os nosos mestres, Carmen, Chus, Xavi, Martín e Óscar. Xunto a eles está Xosé Manuel, compañeiro de Ponte nas Ondas. E por último, uns convidados de luxo, pero guardamos vosa sorpresa para dentro un par de minutiños. Destacar antes de nada que hoxe estamos aquí nesta xornada de Radio Escolar Multimedia con motivo do 30 aniversario do colectivo Ponte nas Ondas. Queremos poñer en valor o seu importante traballo durante estes 30 anos, implantando a radio escolar como ferramenta pedagóxica nos centros educativos e promovendo o noso patrimonio cultural e inmaterial. Grazas, Ponte nas Ondas! Ao longo deste programa daremos conta do noso proxecto educativo Aulas Musicais. A través del, no CEIP Plurilingüe da Ramallosa apadriñamos as aulas e espazos do centro con músicos da nosa terra. O obxectivo principal desta expresión de talento galego foi transmitir ás novas xeracións o amor pola nosa música e pola nosa lingua, pois estivo ben sellado tamén o programa 21 días co galego e máis. Énchenos de orgullo nomear a todos estes artistas que xa son padriños e madriñas do noso cole. Dentro audio. Milladoiro, Derrapants, Cristina Pato, Xavier Díaz, Uxía Senlle, Ses, Guadi Galego, Pede Boi, Xoel López, Iván Ferreiro, Ruxe Ruxe,
De Vacas, que tamén nos acompañará hoxe nestes estudos. Malvela, Astarot, Pablo Seoane, A Banda da Loba, Mondra, Carlos Núñez, Pacolas, Fuxan os Ventos, Leilía, Treixadura, Pili Pampín, A Banda da Balbina, Paco Nogueiras, Tanxugueiras, Paula Romero, A Gramola Gominola e Uxía Lambona e A Banda Molona. Deste amplo elenco de padriños e madriñas do noso centro. A dous deles témolos hoxe aquí. Eles son os convidados sorpresa dos que vos falábamos. Pablo Seoane, artesán e músico de recoñecido prestixio no mundo da gaita, e histórico grupo de rock galego Astarot, do que temos aquí a 3 dos seus integrantes, Juan Antepazo, voz, Nara Viquerni e Carlos Candón, guitarras do grupo. Bo día, padriños ramalloseiros! Moitísimas grazas por acompañarnos. Para nós é unha honra termos aquí como portadores do noso patrimonio cultural. Agárdanos un programa cheo de ritmo e emocións, pois teremos tamén actuacións musicais do alumnado do centro e cunha delas daremos paso á primeira sección do programa. Os nosos compañeiros cantareiros de terceiro de educación primaria van nos cantar unha peza tradicional a que engadimos algunha estrofa de colleita propia dedicada especialmente a Ponte nas Ondas. Adiante con ese paso dobre da illa, recollido en Freixeiro, Santa Comba.
Seoane, gaiteiro artesán e portador do noso patrimonio. Pois agora sí, mergullámonos totalmente na música tradicional. Temos connosco a Pablo Seoane, gaiteiro artesán e ramalloseiro de Pedigrí, xa que tamén foi alumno do CIRM de Ramallosa. Pablo, que significa para ti ser ramalloseiro? Como naceu esa paixón pola música galega e que nos destacarías deste exitoso camiño? Pois ser ramalloseiro foi botei 8 anos da miña vida nese colexio, eu, máis meu irmán tamén, e as miñas fillas despois. Para min é o meu colexio, será sempre o meu colexio, aunque pasen xa moitos anos que non estou aí. O contacto con a música tradicional foi ao ladiño da Ramallosa. Eu son de Cacheiras, no Centro Cultural Rei de Castro, onde me formei e onde estuve moitísimos anos, onde aprendín todo o que sei sobre a música tradicional. Bueno, pois, ao final pasou de ser unha afición a ser o meu oficio, o meu traballo. Sabemos que ves de publicar un disco. Que nos destacarías do mesmo? Que importancia ten para ti a gaita na nosa cultura? Pois, bueno, xa fai unha tempada que saquei algún que outro disco, tamén algún libro sobre música tradicional. A miña ilusión é que chegar sobre todo aos máis cativos, para que todo o mundo aprenda un poquinho do que é a música tradicional, que se forme un pouco con ela, e que sean conscientes de que é un legado que nos deixaron os nosos antepasados e que nós somos os portadores para as seguintes xeracións e amosarlle o que é a nosa música, como foi e como será. Sabemos que tamén eres docente e artesán de instrumentos tradicionais. De feito, moito alumnado do noso centro toca con bandeiretas que saen das túas mans, como portador do noso patrimonio. Como ves o futuro da música tradicional e a continuidade deste legado dos luthiers artesáns? Pois a música tradicional actualmente ten moi boa pinta, porque igual que vedes no vosso cole, hai moitísima xente que está relacionada con a música tradicional. Tedes a sorte de ter profes que lles gusta a música tradicional e que impartan nas aulas. Eu penso que deberías impartirse en todos os centros, fora do profe que estivese, pero tedes moitísima sorte de que tiñades uns profes e un centro onde lles encanta o tema da música tradicional, aposten por ela e chega ao máximo de nenos posible. En canto ao de artesán, estamos un pouco no mesmo. Se hai xente que toque instrumentos, ten que haber xente que faga os instrumentos. Entonces, para mí, genial. Cantos máis seades que queredes ter panderetas, para mí, mellor. Moitísimas grazas, Pablo. Gustaríanos que nos falases un pouco doutro gran proxecto, a Bolsa de Estudos Pablo Seoane. Contanos un pouco como nace esta idea no centro e como van os progresos dese alumnado becado para aprender a tocar a gaita. Pois a idea partiu do propio centro, da área de música do centro, do propio centro, do CEIP da Ramallosa, en colaboración co Concello de Teo, e máis coa Sociedade Recreativa San Xoán de Calo, que é onde imparto clases. Entón, bueno, pois, falando deso todo un día, pois decidimos que se podía optar por facer este tipo de bolsa para que, bueno, os rapaces que estivesen interesados nela podesen optar a ela, e foi unha idea, creo que moi boa. Única pega, porque é non poder ter máis horas de clase. Eu, polo meu traballo, teño as horas bastante contadas de clases, entón, bueno, temos entre media hora e 40 minutos a semana de clases, que creo que se aproveitan bastante ben, pero ojalá fose máis. Genial, Pablo. Para o ano apúntame a Bolsa de Estudos Pablo Seoane. Sabemos tamén que uns días marchas ao Festival Intercrédito del Oriente, pois, ademais de tantas e tantas facetas, eres representante da delegación galega no mesmo. Que nos podes contar do teu traballo neste prestixioso festival? Pois o meu traballo consiste en... Eu son o delegado do festival en Galicia. O meu traballo consiste en buscar grupos para levar ao festival, grupos que teñan unhas certas características para o festival, e despois leválos ao festival e que actúen no festival. O festival é un festival que dura 10 días, é o festival máis grande en todo o mundo de música celta, porque é un festival onde actúan durante 10 días 4.500 artistas. Entonces, para os galegos, por suposto, que é un orgullo participar no festival, e para min é unha honra poder elegir grupos para poder leválos ao festival.
chega o momento tamén de profundizar no proxecto Aulas Musicais a través do apadriñamento das nosas aulas e espazos. No CEI Plurilingüe de Ramallosa quixemos pôr en valor o talento musical galego e a nosa lingua. As visitas destes artistas axudaronnos tamén a ser conscientes do importante que é ter presente e preservar o noso patrimonio cultural. Que che pareceu esta experiencia educativa? Eu creo que é unha experiencia extraordinaria, porque hai que darse conta que a música é unha arma, digamos, non? Pero é un aparato moi bo por sistema educativo, por moitos motivos. No voso caso, é unha sorte que teñades a posibilidade de que artistas deste país que poden ir a xunto vosa, que vos lle podades facer preguntas, que calquera cousa que vos interese poder preguntarllos en vivo, porque foron as aulas a xunto vosa, podéstelos ver, podésteslle preguntar o que quixerdes. Entonces, creo que é unha proposta moi interesante por parte do centro poder acercarvos a música e aos músicos ás aulas. Moitísimas grazas polas túas consideracións. E predicando co exemplo, que che parece se nos regalas unha peciña en directo? Sin problema. Espectacular! A música da gaita ten unha forza e unha alma únicas. Mil grazas unha vez máis pola túa labor incansable sementando música e patrimonio alá onde vas. Paréceme o momento ideal para escoitar unha peciña dos nosos gaiteiros ramalloseiros. Pablo, por suposto estás convidado a unirte a eles. Faralles moita ilusión. Perfecto. Pois nada, mentras se prepara Pablo, presentamos vos aos nosos músicos. Pablo, gaiteiro e tocaio de Pablo Seoane. Isan, tamborileiro. Héctor ao bombo. Xiana, Lía, Enma, Laura e Alma, pandereteiras. E Abril, Enzo, Martina, Isabel, Elsa e Xián, os nosos ukelelistas, interpretarán a Muñeira Buxos Verdes. Adiante, compañeiros!
chove en Santiago, meu doce amor, camelia branca do mar, brilhante brecida ao sol, brilhante brecida ao sol. Agora cambiamos de estilo, pero non de esencia. Está connosco Astarat, un grupo que é bandeira de rock galego dende hai décadas. Contádenos un pouco, como foron os comezos do grupo? Como comezou a vosa andaina na música? Bueno, alá por o ano 1983 empezamos con unha ilusión polo gusto da música e do rock, e en principio o collemos como un hobby, como un divertimento. Nunca pensamos en chegar a ser profesionales ni nada disto. O tempo foi quen se encargou de que ao final pois nos o consideremos como algo máis que un hobby. E como vedes a evolución do rock en galego? Que consellos lle dades a xente nova que quere dedicarse á música? Pois a mensaxe que lle queremos dar a xente que comeza é que é algo moi bonito, que vas facer moitas amistades, vais a conocer moita xente, vas facer moitas cousas interesantes, e que hai que loitar pola música sempre, porque é unha gran afición, hobby, profesión, sexa como sexa, é moi importante. O rock, hoxe en día, quizás máis todavía, porque ten que estar aí sempre presente, non pode desaparecer, non está pasando o seu mellor momento ahora mismo. Vemos que non parades de rular por os escenarios. Como se presenta a xira deste 2025? Podedes adiantarnos algunha actuación especial para que os ouvintes poidan gozar da vosa música nun gran escenario? Bueno, pois parece que ven un ano cargadillo de bolos, de actuacións. Non podemos desvelar ningunha porque desgraciadamente os contratos impídennos adiantarnos o anuncio oficial que se fan das datas, pero si o que podemos decirvos é que vamos a estar nas 4 provincias galegas, bueno, creo que por terras de Euskadi tamén. E volvendo un pouco ao proxecto Aulas Musicais, contádenos un pouco como vivistedes esta experiencia e que destacaríades do mesmo. Pois para nós é maravilloso ver como proxectos como este do CEIP Ramallosa pois manteñen viva de alguna forma a nosa cultura e fan que o alumnado sexa parte activa dela. E se mal non me lembro, estivo conectada tamén o proxecto 21 días co galego de política lingüística. Nano, e ti como ves? Bueno, que sí, claro, efectivamente. É outro proxecto educativo dos imprescindibles para manter viva a nosa lingua. Iso demostra, ademais, a conexión entre a educación e cultura é clave para construir unha sociedade máis consciente, de mirar e protexer as nosas raíces. Home. Pois unome as achegas que fixeron os compañeiros e só engadir que para nós é todo un orgullo participar neste fermoso proxecto e sobre todo sermos padriños musicais de persoas como a vos que sodes o noso presente, o noso futuro e o noso legado. Bueno, ademais, paralelamente, dende a área de educación musical do centro coordinase e confluen outros moitos proxectos como a Radio Escolar, o proxecto Que Cole, a Uke Band, Ramallosa Musical, o proxecto Recollida, onde se fan recollidas de pezas tradicionais, cantareiras, bailadores, gaiteiros, ramalloseiros, etc. A través de toda esta riqueza de propostas, o alumnado aprende a tocar instrumentos tradicionais, interpretar cancións populares, etc. E agora, que mellor que escoitar a vosa música? Creo que nos tendes unha sorpresilla musical preparada, non? Bueno, pois vamos a ver se recordamos de alguna forma as verbas de Cunqueiro, ¿no? Como se axuda. Sí, vamos a eso. Genial, escoitamos logo a Astarat en directo.
e andar primeiro de río. Tamén ten sombra de sombra e andar primeiro de río. Quen poidera namorala, quen poidera namorala, meu amigo. Quen poidera namorala, quen poidera namorala, meu amigo. Impresionante, vaya luxazo poder contar coa vosa música en directo. Mil grazas por acompañarnos hoxe e brindarnos este agasallo musical tan fermoso. Unha aperta grande. Moitas gracias. Outra gran parte. Sección 3. Conclusións. Como vedes, proxectos como Ponte nas Ondas e aulas musicais son un exemplo maravilloso de como educar co corazón, preservando a nosa cultura e creando pontes entre as persoas e xeracións para manter máis vivo que nunca o noso legado. Gracias a iniciativas como esta, preservamos as nosas tradicións e damos protagonismo á nosa lingua e aos nosos artistas. Por iso, dende aquí, queremos darlles as grazas a todas as persoas que fan isto posible. Grazas tamén a toda a comunidade educativa do CEI plurilingüe da Ramallosa e aos artistas que participaron do proxecto, en especial aos nosos convidados de hoxe, Pablo Seoane e Astarot. Coidemos e compartamos a nosa cultura como un tesouro, e así queremos rematar o programa, cantando unha peza recollida e musicada por Xavier Díaz, padriño da aula de educación musical. Hoxe non puido acompañarnos no programa, pois está presentando o seu último disco por terras francesas. Xavier recolleu esta fermosa peza nunha das súas visitas á nosa prezada Consuelo dos Queixos. Grazas a ela, na súa labor como portadora de patrimonio e o traballo de tantos artistas galegos, rescatamos moitos tesouros en forma de cancións. Consuelo, vai por ti. A canción leva por nome no Salón das Cereixas e interpretan a Xiana, Lía, Emma, Alma, Laura, os nosos 5 ukelelistas e os profes Martín e Óscar, ao clarinete e o ukelele tamén. Moitas grazas por escoitarnos. Podedes seguirnos na nosa canle de San Cloud, Radio Ramalloseiros. Non nos vayades que isto segue. Longa vida a Ponte nas Ondas, A Radio Escolar e ao noso patrimonio cultural. Ti
talonchino, talonón, niña nequina do meu corazón. Amigas e amigos, que tal? Son Paco Nogueiras, un saúdo moi forte. Estou aquí por algo moi importante, para desexar os parabéns a Ponte nas Ondas polo seu 30 aniversario. 30 anos, que importante, 30 anos facéndonos rir, 30 anos aprendendo, 30 anos comunicando, 30 anos xuntándonos a galegos, portugueses e galegos, facéndonos querer, amar, valorar a nosa cultura, o noso patrimonio. Así que tan só podo desexar moitos parabéns a Ponte nas Ondas, agardando que veñan polo menos outros 30 anos máis. Moitos parabéns, Ponte nas Ondas. Ola, son Paula Romero, estou aquí para darvos os parabéns a toda a xente de Pontes nas Ondas e agradecervos estes 30 anos de traballo, que só espero que estes 30 anos pois teñan continuidade e que sexa un proxecto que siga medrando e nos siga enriquecendo a todas e todos tanto. Unha aperta. 30 anos de celebración, Ponte nas Ondas fai maratón. É unha proposta tan bonita e gulosa, construindo pontes Galicia, Portugal. 26 de marzo, ali estaremos na maratón. Parabéns por o 30 aniversario de Ponte nas Ondas. A ponte, é para atravessar de Brasil a Cabo Verde, de Galiza a Portugal. A ponte, é para atravessar de Galiza a Cabo Verde, de Brasil a Portugal. Pois seguimos con esta xornada de Ponte nas Ondas e seguimos tamén con visitas. Acabamos de escoitar aquí aos rapaces que nos trouxeron a Starot. Bueno, un H de músicos tocaron aquí moitísimo. Bueno, están encantados, viñeron todos aquí cas as pandeiretas, bueno, con todos os instrumentos. E seguimos cas visitas, como dicía. Está aquí con nós tamén a directora xeral de Innovación Educativa, Judith Fernández. Que tal, Judith? Como está? Moi ben. Bueno, 30 anos, estamos celebrando aquí do aniversario de Ponte nas Ondas, como directora xeral de Innovación Educativa tamén. Podemos decir que a radio nos coles é unha ferramenta útil e importante. Totalmente. A verdade é que hoxe é un día de celebración para Ponte nas Ondas e a Consellería de Educación tamén quere participar desta celebración. E por iso me achego hoxe aquí, non solamente para ver
o desenvolvemento desta actividade que estades a desenvolver en tantas localidades e que está implicando a tantos e tantas alumnas do sistema educativo galego, sino tamén para darvos os parabéns, non? E poñer en valor o traballo que se fai. Dende a Consellería de Educación, a ferramenta da radio escolar, sabedes que está despregada en moitísimos centros escolares e se fai un uso pois eu diría que moi exitoso en prácticamente todos os centros educativos que a teñen instalada. É un recurso que permite, como sabedes, traballar múltiples aspectos, múltiples competencias nos centros educativos e que o profesorado xa ten bastante formación neste ámbito. En concreto, pois temos aquí hoxe o CEI da Ramallosa, que estiven, bueno, pois vendo, non? O traballo, como desenvolveron esta intervención e como prepararon os rapaces e as rapazas que aquí participaron en todo o que o guión da súa intervención, un traballo super profesional, o cal pois eu quero poñer en valor e agradecer. Simplemente quixera tamén pois poñer en valor a importancia que ten para os rapaces participar dunha actividade como a de hoxe, salir do seu centro educativo, ter a ocasión de vir nada máis e nada menos, neste caso que a Facultade de Ciencias da Comunicación, que aquí os acolle, e facer pois un traballo, eu diría que casi de profesional, porque eu estive observando ali dende o control e a verdade é que fixestes fabulosamente ben. Eso é un orgullo, non solamente para os vosos profes que aquí vos acompañan, vos axudan neste traballo e seguramente estiveron traballando moito con vos para que hoxe vos luza así tamén, sino que é un orgullo para todos, para a Consellería de Educación, que hoxe aquí eu represento e nada máis. 30 anos de Ponte nas Ondas que celebramos hoxe, como comentaba a directora xeral, pois ao final unha iniciativa moi importante para os rapaces que ao final van ser os comunicadores do futuro. E seguro que algúns dos que sentan aquí hoxe connosco ou dos que xa pasaron por aquí en 30 anos, ou a mellor seguramente algún menos, pois a mellor tamén está aquí facendo a continuidade como Fallado. Xa me gustaría a min ter na miña época de colexio radio, así que bueno, pues gracias, vamos a decir que gracias aos colexios por implantar este tipo de medidas. Sí, obviamente, unha cuestión que comentamos moitas veces, non? Que con toda esta proliferación de radios escolares seguramente se espertan moitas vocacións, pero non solamente de traballos asociados á comunicación, que sabedes que, bueno, pues hai moitas tarefas, digamos, diferentes, non simplemente estar diante dun micrófono, sino tamén outras habilidades que gracias a unha iniciativa como esta se pode desenvolver, porque se mistura, e aquí acabamos de ver, a palabra, por exemplo, coa música, non? Ou tamén coas tradicións das que ides a falar ao longo de toda a mañá. Entón, por eso que ten moitas vertientes, non simplemente o traballo, pois, obviamente, previsible como locutores de radio. É unha iniciativa que, bueno, como vimos comentando, comezou no 95 a de Ponte nas Ondas e que tamén, pois, veu con moi bons ollos a Xunta Consellería de Educación, bueno, e pois adaptou un pouco esta iniciativa tamén, non? Sí, efectivamente, nós somos coñecedores do traballo que ven desenvolvendo esta asociación nos centros educativos dende fai xa moitos anos. Bueno, decidimos dar un pasiño máis e recoller pois ese modelo, digamos, de maneira formal e oficial que se desenvolve en algúns centros educativos e poñer en valor, dende logo, o traballo que fai Ponte nas Ondas con emprego da radio escolar, pero tamén con esa transmisión dese patrimonio, non? Dese patrimonio inmaterial do que somos poseedores e que non debemos perder. Pois moitas gracias, Judith. Imos seguir falando de radio precisamente, imolo facer con unha figura mítica da radio aquí en Santiago, unha xornalista como é Tareixa Navaza. Escoitámola agora. Fantástico. É para atravessar de Brasil a Cabo Verde, de Galiza a Portugal. Vamos. As ondas vêm da ribeira, as ondas brilham no ar. Na praia abraçam a areia, deixando as lembranças de outro lugar. As pontes...
Bueno, pois como comentaba a miña compañeira Leila, imos falar cunha lenda da radio e do xornalismo, da comunicación aquí en Santiago de Compostela, como é Tareixa Navaza. Que tal, Tareixa? Hola, moi boas tardes, amigas, compañeiras e alumnas e alumnos e profesores. Pois Tareixa, ao final estamos a falar hoxe moito do presente e do futuro, sobre todo da radio, das ondas, da comunicación, pero tamén temos que mirar un pouco a de onde vimos, e para iso pois temos a Tareixa, porque para que non a coñeza, que se cadra precisamente a novas xeracións, pois non saben quen é Tareixa Navaza, repasamos, Leila, un pouco cal é a súa importancia aquí en Santiago Pues, e na radio. Pero permíteme, parabéns, porque 30 anos, aínda que é moi nova, como agora vivimos moitos anos, é amosar unha vez máis que a radio ten unha saúde de ferro. Efectivamente, ten unha saúde de ferro. Bueno, ti levas na radio, entraches no ano 1965, se non Finais me do equivoco. 65. En Radio Galicia, cadena SER. Radio Galicia. E estuveches aí uns cuantos anos, estuveches tamén por Televisión Española. Bueno, tes unha traxectoria no xornalismo cando solo había enorme. unha televisión. Imagínate estes rapaces cando non había internet, non había móviles, non había tablets, non había televisións, solo estaba Televisión Española. Efectivamente, e aí estabas ti. E na radio, Tareixa, a día de hoxe gardas un cariño especial á radio. Hai quen di que é un medio moi especial, moi íntimo, que conecta moito coa xente. Pois tan especial que eu que traballei en radio, en prensa e en televisión, sigo dicindo que a radio é o meu medio favorito, que a radio é a miña universidade e que na radio me formei como profesional e como ser humano. A mí me parece o medio, aínda que ese grupo inglés creo que era dos 70, os Buggles fixeran aquela famosa canción de o vídeo Mateo a la estrella da radio. Pois a radio é maravillosa, porque cada un ten as súas preferencias en emisoras de radio. Pero ti, si tes insomnio, pos a radio e te vai acompañando toda a noite distintos programas, distintas voces. Te ergues pola mañá e fas café, unha infusión, un chocolate e está aí na cociña falando. E é ese mundo maravilloso que non te impide pensar en outras cousas, pero que estás escuitando voces que rematan sendo amigas. A radio a mí me parece que é esa amiga que non te traizoa e que non te abandona nunca. E dicíasnos antes, cando falábamos fora de emisión, ¿no? Que, por exemplo, ti, para dormir, poste sempre algo para escoitar. Dicíasnos que te poñías podcast tamén. Como ves o futuro da radio? Como ves isto dos podcast que a reinventemos, que se este reinventando? Eu creo que a radio se vai reinventando. A época dos vídeos, a época do cine, a televisión, parecía que aparecera a televisión e morría a radio. A radio foi fundamental a parte do noso día, de cada minuto, cada hora, en momentos fundamentais. É dicir, cando foi o 23F, todo o mundo o golpe que dirán os cativos cando vean en televisión aquelo del Congreso en Madrid que entra un guardia civil con tricornio, a xente era a noita dos transistores da radio. O atentado do 11M, desgraciadamente, pois a través da radio cada segundo, e é o divertimento, tes todo o momento, e aínda que a etapa dos podcasts, eu creo que a radio clásica de sempre ten unha continuidade as 24 horas que non te dá o podcast. O podcast vas concretamente, pois eu vou ir esta noite ao Fallado a escoitar ese podcast de ese mensual que facedes, pois vou a escoitar varios hasta que me durma. Pero é que a radio, cada un as súas preferencias, pode ser cambiando dunha emisora a outra, porque sabes que ora hai unha música clásica, ora falan de cine, ora falan de música folclórica, do folk actual galego, que é tan maravilloso, que hai tantas mulleres facendo música, as pandereteiras, bueno, estas nenas e nenos é o futuro. A mellor están os grandes profesionais aquí da radio, televisión, o que haxa en aquel momento, pero a radio non vai a morrer nunca, se pode ir transformando. E mira, eu teño que ler unha frase, porque acordeime de un famosísimo filósofo alemán, cando empezou, que era Walter Benjamin, cando naceu a radio, el dixo que a radio era como a patria común de todos os que escoitaban a radio, que era imaginaria e era
se convertía no país de multitudes de voces e silencios. Isto era cando estaba casi empezando a nacer o nazismo en Alemania. E el se dá conta, de pronto, que esa radio progresista, amigable, solidaria, de dereitos humanos, de valores, era a que unía a toda Alemania. E de pronto ve que nacen moitas emisoras, pero era para facer de propaganda de las tropas nazis, dos nazis. Entón, claro, a radio foi importante. Na Segunda Guerra Mundial se escoitaba a Radio Londres, a BBC, porque era que a través, por exemplo, a Francia ocupada, a Europa ocupada, escoitaban Radio Londres para saber se as tropas aliadas, se Europa vencía o nazismo e o fascismo. É dicir, a radio se pode transformar, pero a radio non morrerá nunca. E eu agardo que, bueno, eu xa non poderei vivir 30 anos máis de Ponte nas Ondas, pero eu creo que sí, e agardo que algunhas das rapazas ou rapaces que están aquí sen figuras da radio, ou traballan na radio, só hai que ter ilusión. Isto é como un misioneiro, é moi vocacional, tes que querer, tes que entregarte e tes que pensar sempre na cidadanía que te está escoitando, no país no que estás implantada e, sobre todo, non mentir. A cidadanía agarda que con máis ou menos éxito comuniquemos, transmitamos, pero que lle contemos a verdade. O que pasa é que para que os nenos se cheguen a ser estrelas da radio ao millor, ¿no? Como dicía esa canción dos 70, necesitamos que escoiten a radio. Igual aí estamos tendo un pequeniño problema. Que podemos facer para que os nenos queiran escoitar a radio? Mira, cando naceu Radio Galicia, na que eu empecé a traballar, naceu no ano 33. E naceu, o nome non era Radio Compostela, era Radio Galicia, porque quería integrar a todo o país. E naceu aí moi preto aquí en Bonaval, non? Antonio Fraguas, que hai un instituto en Santiago que se chama IES, Antonio Fraguas, foi o primeiro locutor, tiña 28 anos, e nace para facer propaganda e dar a coñecer o plebiscito para o Estatuto de Autonomía. Por esos micrófonos pasaron Castelao, Carlos Maside, Antonio Fraguas, Xocas, todos os persoeiros importantes do galeguismo deste país. E estaban emocionados porque se transmitía a través de unha emisora argentina, Radio Splendid, os emigrantes galegos que estaban en Argentina escoitaban aquelas emisións. E había un persoeiro que se fixo moi famoso, que era o vello dos contos. Sería como hoxe, pois Miguel de Lira, Fede, todos os que fan humor. E se fixo moi famoso. Eu creo que hai que pensar moito nos nenos, nos adolescentes, con programas que os impliquen. Walter Benjamín facía incluso un programa para todos eles, e incluso poñía cousas que podían parecer moi exageradas, pero aos nenos encantalle as ficcións, as cousas apocalípticas, as cousas de misterio. Bueno, pois hai que ofrecerlles e logo darlles a oportunidade de que podan falar, integralos, é dicir, non vivir de costas as crianzas ou os adolescentes, porque creo que non hai nada máis perigoso que un adolescente pechado na súa habitación vendo en tablets ou en televisións porno duro, cousas tremendas, violencia, odio, e pensando que iso é o normal que forma a cidadanía. Polo tanto, é un traballo dos medios, tamén do profesorado, que creo que fan un labor extraordinario, e das familias. Os nenos hai que indicarles, e iso que están vendo continuamente de violencia, de sexo forte, de pornografía, eso non é o mundo real. É dicir, que como decía Castelao, é máis importante unha reviña e unha flor silvestre do campo que unha rosa nun xardín. É dicir, que se preocupen polo entorno, o río que pasa pola súa aldea, polo seu pobo, as árbores autóctonas que hai, que lle están contando desde a radio, que son amigas e amigos, que chamen e que digan, isto non me gusta, me gustaría tal cousa, que sean participativos. A mí me parece que é unha forma, a radio, de facer cidadanía extraordinaria.
Bueno, Tareixa, non queríamos marchar xa e deixar de falar contigo, deixar esta conversa sen preguntarche, bueno, porque en Dios 65 entrevistaches a un montón de xente, nós queríamos te preguntar por algún persoeiro do eido cultural que entrevistases, se cadra pois no espazo pois máis íntimo, como comentábamos antes, dos micros de radio, pois unha entrevista que quedase contigo no teu corazón, por así dicilo, non? Que lembres aí con moito cariño ou especial. Na época da radio? Pois sí, por exemplo. Mira, foron tantos e tantos en directo, a través, como participaba en programas de Madrid, desde los 40 principales, que era moi diferente a como é agora, hasta informativos de matinal, o que hoxe Hoy por Hoy, en Aser, ou Hora 25. Non me quero quedar con ningún especial. É dicir, calquera, a veces os máis enriquecedores eran as persoas anónimas. Por exemplo, cando foi a loita en Galicia contra a autopista do Atlántico, non en contra do que era autopista, senón, e estaba na radio, porque compaxinaba radio e televisión, porque a autopista no seu trazado dividía aldeas, non había comunicación, expropiaba terras, se a troche e moche, e entón houve unha revolta en distintos puntos de Galicia, sobre todo en Guísamo, e as abanderadas foron as mulleres. Hai esas fotografías de mulleres do campo co pano que decían: o duro non é morrer, o duro é vivir en malas condicións. A min ese tipo de persoas, de personaxes anónimos que vas atopando, me impresiona. Non destacaría porque hai moitas persoas, e non quero decir unha e esquecerme. Na etapa da tele diría que me impresionou moito Ella Curía, o xesuíta que asesinaron no Salvador, o exército que deron golpe de Estado, e prácticamente veu invitado por teólogos de Galicia e prácticamente lle fixen a entrevista pouco antes de que o asesinaran en El Salvador. E a súa prestancia, o seu decir, conmoveume. E me impresionou. Bueno, Tareixa, pois, dende logo, dende a comunicación e os medios podese comunicar precisamente a nosa cultura. Moitas gracias por estar hoxe aquí con nós. Ímonos quedar, bueno, supoño conocerás os xenerais da Ulla, que estamos aí agardando. Por favor. Por suposto. Eu non me disfracei nunca, pero admiro... Estamos a tempo. Claro, admiro os xenerais do Ulla, a todos... Na provincia de Ourense, en cada pobo hai moitísima tradición, pero por toda Galicia, e eu admiro esa imaginación e esa constancia de cada ano estar aí e mellorar. Pois, efectivamente, pois dos xenerais da Ulla é de quen nos van a falar os rapaces do CEIP da Igrexa de Calo. Así que quedámonos con eles. Bos días a todos e todas. Eu son Natalia Boga Fariña. Eu son Hugo Cuñarro Resende. Eu son María Balsa García. Eu son Adrián Liñares Vázquez. Eu son Lucía Sánchez Castro. E eu son Martín Torres Fernández. Estamos moi contentos de estar hoxe aquí celebrando o 30 aniversario de Ponte nas Ondas con todos vos. Somos alumnado do CEIP Plurilingüe Igrexa Calo. O noso cole está no Concello de Teo. Esta é a nosa primeira participación no Ponte nas Ondas. Hoxe imos a facer un programa de radio no que coñeceremos aos xenerais da Ulla. Vimos de celebrar o entroido fai uns días. Se estivechedes nas vilas do arredor de Santiago, seguro vichedes a xente moi engalanada en riba duns cabalos. Pois esa xente con traxe elegante e plumas no sombreiro son os xenerais da Ulla. Os Xenerais da Ulla é unha festa de interese turístico de Galicia e forma parte do Entroido de Galicia. Celébrase en 8 concellos que son A Estrada, Boqueixón, Santiago de Compostela, Silleda, Teo, Touro, Vedra e Vila de Cruces. Todos estes concellos están preto do río Ulla e participan neste entroido tradicional. Os
Os xenerais percorren as parroquias desfilando e saudando a toda a xente. Cando chegan a un lugar, combaten entre eles usando as palabras e os versos. Este combate verbal faise por parellas e chámase atranque. Nos atranques, os xenerais fan sátira e crítica sobre temas políticos, sociais e noticias acontecidas durante o ano. Os primeiros entroidos dos xenerais da Ulla son do ano 1870, onde facían comparsas con máscaras e ian a cabalo no concello da Estrada. A súa orixe poden ser as loitas e batallas que había no século XIX contra os franceses, as guerras carlistas ou a batalla de Cacheiras. A celebración deste entroido prodúcese o sábado e domingo de entroido, aínda que tamén se pode facer no domingo anterior, domingo corredoiro, ou no domingo de piñata. A comitiva deste entroido está composta polos xenerais, os correos, o abandeirado e o coro de bonitos. Todos os traxes son espectaculares. Os correos van a cabalo e levan camisa branca con garabata, chaqueta decorada, pantalóns e botas altas. Na cabeza leva un gorro circular decorado con contas de cores. O percorrido O abandeirado vai a cabalo, vestido de militar e leva unha bandeira. O rei e a raíña van vestidos como xenerais, pero levan capa e na cabeza unha coroa. O coro de bonito son rapaces e rapazas vestidos co traxe galego, que van con señorito ou señorita moi engalanados. Está encabezado polo director que dirixe este coro. Este coro interpreta cancións feitas para a ocasión, xunto con cancións populares. E por último, o traxe de xeneral. É un traxe militar do século XIX que leva gorro con plumas de pavo real, chaqueta decorada con espellos e medallas, botas e un sabre. Os cabalos tamén van enganados con plumas de pavo real e un tocado na cabeza que pode levar un espello e abalorios. O percorrido da comitiva comeza a mediodía e van percorrendo as aldeas. Primeiro van os correos e que anuncian a chegada ca comitiva. Despois aparecen o abandeirado, o rei e a raíña, o coro e os xenerais. Cando chegan os xenerais, comenzan co atranque. Os atranques son os combates con palabras entre os xenerais e membros da comitiva, onde se fala de temas de actualidade e se utiliza a sátira e a crítica propia do entroido. Despois a comitiva remata o atranque coa música e cancións do coro de bonito e marchan para a seguinte aldea, percorrendo así todas as parroquias. Para saber máis cousas sobre os xenerais da Ulla, contamos hoxe cun invitado moi especial. Recibide cun forte aplauso a Rubén Fuentes Sanín, xeneral da Ulla e portador do noso patrimonio.
Bos días a todas e todos. Eu son Alejandro Calvo da Conceição. Eu son Lúa de Jesús Fernández. Eu son Adrián Díaz Monteagudo. Eu son Carlota Cabanas Pineda. Eu son Xoé Lorenzo Moure. Eu son Marotero Noriega. Temos hoxe connosco a Rubén Fuentes Sanín, presidente da Asociación Cultural Río Tella de Lucí e Xeneral da Ulla, e portador do noso patrimonio. Un forte aplauso. Antes de nada, queríamos agradecerte que estés hoxe aquí connosco. Contanos, Rubén, que é un xeneral da Ulla? Pois ben, os xenerais da Ulla, como ben decíades antes, é o personaxe máis importante do entroido rural tradicional dos xenerais da Ulla. Dende cando eres xeneral da Ulla? Pois tan só levo 2 anos sendo xeneral da Ulla, dende o 2024. Xa participas de pequeno como xeneral da Ulla? Como xeneral non. Polo que vemos, traes un traxe moi vistoso. É un traxe cómodo. Si, ser é cómodo, é bastante aparatoso e ao ser tan valioso, hai que andar con moito cuidado con el. Cales son as partes do traxe? Pois ben, compónse maiormente por triscornio e chaqueta, que son os elementos máis vistosos. E o triscornio, como ben decían antes, é un sombreiro feito de palla e forrado con terciopelo. E no alto leva moitas plumas, de colores e máis de pavo real. A chaqueta é como a dun militar, adornada con galóns, que son as cintas douradas, flecos e borlas, que son os abalorios que colgan. Levamos tamén unha banda de Galicia ou de España, e un faxín, ben adornado con lentejuelas. Os pantalóns son unhas mallas blancas de montar, cunha cinta vermella, e as botas negras de montar. Tamén levamos unha espada. Polo que sabemos, o sombreiro leva plumas. De que páxaro son esas plumas? Os plumachos de cores son de avestruz macho, e as outras plumas que van no alto de todo son plumas de pavo real. Os sombreiros que se usan son todos iguais? Exactamente non, porque como son todos artesanais e feitos a man, cada un dalle o seu toque original. A cor do traxe ten algún significado? Non en concreto, soen ser negros ou azuis marinos, pero tamén pode habelos vermellos, azuis e verdes. Usais o mesmo traxe ca entroido ou un distinto de cada vez? Eu, por exemplo, este ano estrenei este traxe que fixen para min, personalmente, e nos próximos entroidos seguirei usando. O que non ten traxe propio repite traxe ou non, depende de quen lle preste. Hai moitas clases de xenerais da Ulla. Dentro dos xenerais da Ulla hai un rango inferior, que son os correos, son os encargados de encabezar o desfile e ir avisando da nosa chegada. Agora non se fai tanto, pero antigamente pedían permiso para poder entrar nas aldeas e nas casas. Por que ides a cabalo e levades espada? Porque este entroido é unha sátira, unha forma de rirse das guerras que houbo no país hai moitos anos, alá polo século XIX. Os cabalos tamén se visten? Tamén. Levámolos engalanados con uns aparellos de coiro e latón, prata e incluso ouro. E levan un tipo de sombreiro, unha diadema, que é un espello con plumas de pavo real. Adestrades vos mesmos aos cabalos ou tedes un adestrador de cabalos? Hai xenerais que teñen cabalos na casa, pero cada vez menos. Entón moitos non entrenamos os cabalos. O sea, é o mesmo cabalo de cada vez ou un diferente? Pois o mesmo que a chaqueta. Se o cabalo é do xeneral, normalmente sí. Pero se o temos que pedir, depende de moitos factores. Son animais e pódense mancar cando están na finca. Se a besta está embarazada non se pode montar, poden enfermar, entón temos que pedir outro. Outra pregunta, Rubén. En que aldea celebrades o vos entroido? O noso entroido celébrase na parroquia de Santa Mariña de Lucí, pero non é a única. Como decían antes tamén, son 8 os concellos que teñen xenerais da Ulla. E somos case 30 parroquias que celebramos o entroido. Facedes algunha representación ou espectáculo? Sí, percorremos toda a parroquia dando as vivas e o coro de vellos e bonitos van cantando unhas cancións que falan da actualidade do lugar e a noite damos os tan populares atranques. Como é o combate de xenerais a cabalo? Falamos de temas da actualidade, son uns versos con rima do que pasa na parroquia, de política, de mozos e mozas. Como se decide o gañador ou gañadora dun combate? Neste combate é bastante peculiar porque non hai gañadores nin perdedores. Ao final, firmas a paz e dáselle unha viva á parroquia. Na miña parroquia, que é Santa Mariña de Lucí, pódese decir, por exemplo, ao final do último atranque:
Con isto rematamos ata o ano xentiña, que viva a nosa unión e que viva Santa Mariña. Asustan os cabalos que a xente nos combates? Pode pasar, son animais e non todos son iguais, hai nos máis mansos e hai nos máis bravos. A túa afición como xeral da Ulla empezou de adulto ou de neno? De neno xa, pero na miña parroquia había moitos anos que non había entroido e nunca puden ir a cabalo. Para ser xeral da Ulla, seres menor de idade ou tes que ser adulto? Sí, aínda que antes de ser xeneral, o normal é ser correo. As mulleres e nenas poden ser xenerais da Ulla ou só os nenos e homes? Cada vez hai máis mulleres. De feito, a min, como presidente da asociación que organiza o Entroido de Lucí, honrome decir que somos a parroquia que máis xeneralas ten. De 14 cabaleiros que éramos nese día, 11 eran mulleres. Que lle dirías aos nenos e nenas para que sexan xenerais da Ulla? Que o teñen que vivir. Visto desde fora vese moi bonito, pero visto desde dentro vese moito máis. Algo moi bonito é ver como, por exemplo, sobre todo a xente maior se emociona cando lle das unha viva diante da súa casa. Moitas grazas, Rubén, por estar hoxe aquí e contarnos tantas cousas do noso entroido. Grazas a vos. Somos os nenos e nenas do colexio A Igrexa Calo e foi un placer estar hoxe aquí no 30 aniversario do Ponte nas Ondas. Para coñecer máis cousas e seguir contándonos, podes visitar a página web do noso cole. Somos Radio Calo. Ponte nas Ondas, bueno, 30 añazos ya, hay que ver cómo pasa el tiempo. Yo estaba haciendo ahora memoria y recuerdo, claro, la primera vez que oí hablar de vosotros fue cuando ganasteis muy merecidamente el premio Ondas 2014, creo que era. Poco después os llamé para participar en un programa que hacíamos entonces en la sección de internacional de la cadena SER, a cierta distancia, y la verdad es que fue todo un descubrimiento hablar con vosotros y conoceros. Desde entonces os he seguido y la verdad es que es una grandísima noticia que cumpláis ya 30 años. Recuerdo que entonces hablamos de aquel primer titular que leíamos en el Faro de Vigo, año 95, cuando empezasteis, diciendo aquello de la radio tiende un puente de amistad sobre el Miño. Claro, en todo este tiempo ese puente sobre el Miño ha cruzado también el Atlántico, se ha mantenido ahí, fomentando la amistad y el intercambio cultural con países como Brasil, Argentina, Cuba, Colombia. Una auténtica maravilla, pero siempre manteniendo eso que consigue la radio y que es un gran logro, que es eso de tender un puente de amistad. Así que felicidades, grandísima noticia estos 30 años y bueno, un saludo de corazón, enhorabuena y que ojalá sigáis ahí tendiendo puentes de amistad y saltando fronteras muchos más años. Ponte nas Ondas, parabéns, 30 anos. Parabéns pola construción desa potente e radiofónica ponte pedagóxica e cultural da lusofonía. A por outros 30. Hola amigos e amigas. Sabedes que vai pasar este 26 de marzo? Pois que o alumnado de primeiro ciclo imos representar o Mestre Rodríguez Xixirei na gran xornada de radio multimedia en directo que celebrará a Ponte nas Ondas por seu 30 aniversario. Esta é unha asociación que desde 1995 realiza actividades educativas e culturais en Galicia e o norte de Portugal e que promociona o patrimonio inmaterial e o uso da radio escolar como ferramenta pedagóxica, entre outros aspectos. O nome do noso programa é Retiro por Sabogueira e teremos a gran sorte de contar coa colaboración da Asociación de Mulleres Rudais de Sabogueira. Quenes nos falarán do patrimonio inmaterial da nosa parroquia. Todo isto dentro do noso proxecto anual Raíces. Non volo perdades. En las 10 da mañá. Emisión en directo
Desde Santiago, Piñanzo, Lugo, Ourense, Pontevedra, Vigo, Valença, Domiño e Lisboa. Seguide a programación dende a web de Ponte nas Ondas. Bocazas con Encanto, con Aroa González e Itziar Misa. Bos días, somos Aroa González e Itziar Misa, estudamos segundo de xornalismo aquí na Universidade de Santiago de Compostela e temos un podcast chamado Bocazas con Encanto. A esencia do noso podcast son as entrevistas a persoas de diferentes ámbitos culturais. Para trasladar as bases de Bocazas con Encanto a este programa, hoxe temos o placer de poder entrevistar a Cruz Negreira, integrante do grupo Mayanas. Benvida, Cruz. Hola, moi bo día. Grazas polo convite tamén. Para empezar, queremos preguntarte pola túa paixón pola música popular galega. Se ven dende nena ou as túas orixes, como foron na música popular galega? Pois sí, ven dende nena, como é o caso tamén das miñas compañeiras de grupo. Non vos sabería dicir ben a idade, pero con 5 ou 6 aniños, cando comezamos a ter a oportunidade pois de asistir ás escolas de música e baile tradicional que naquel momento se ofrecían ou se comezaban a ofrecer por parte do Concello, non? Que sempre son pois unha vía de entrada para moitos dos que logo despois continuamos neste mundo e hai que recoñecer tamén a súa importancia. Entón, pois sí, dende os 5 ou 6 aniños, con unha pandeireta pequeniña, daquelas só de 5 pares de ferreñas, pois comezábamos, no meu caso, comecei nunha escola unitaria primeiro. Tampouco me lembro moi ben de cantos rapaces e rapazas íamos a aquelas clases, pero éramos moi pouquiños. E logo despois, pois sí que xa nos pasamos á escola municipal, que xa se comezaba, xa comezaba a ter pois un maior tamaño e comezamos a ir ás clases a Bertamiráns. Tamén había clases despois no Milladoiro, pero naquel momento, agora tampouco quero falsear a historia, pero principalmente creo que o grosso do alumnado estaba en Bertamiráns. E ali pois xa coñecemos máis xente, xa pudemos facer outras... Sí, armar grupos un pouco máis ambiciosos, pero a miña primeira experiencia foi nunha escola unitaria con moi pouquiñas compañeiras e compañeiros. Moi ben, e como foi o comezo de Mayana? Como vos coñeceche desas 5 integrantes que formades hoxe en día o grupo? Pois volvemos ao mesmo lugar, á mesma orixe, volvemos á Escola de Baile e Música Tradicional do Concello de Ames, a esas clases que tiñamos a maioría de nós en Bertamiráns, pero tamén no comezo do grupo tamén tiñamos 2 integrantes que viñan da Escola do Milladoiro. E pois aí a que era daquela a nosa profesora e que logo seguiu con nós no grupo tivo moito peso, non, naquel momento, porque ademais comezábamos, as que agora somos Mayanas, íamos en distintos grupos, pois unhas no horario do grupo máis avanzado, outras na do grupo máis intermedio, non sempre porque tivésemos distintos niveis. De feito, eu costábame un pouco ao comezo porque ia coa miña prima, que forma parte tamén hoxe do grupo, que me leva 4 anos e ia no nivel máis avanzado, e por unha cuestión de conciliación familiar, pois era a miña tía que nos levaba e nos traía, e eu por horario tiña que ir á clase de Inés, non, por exemplo. E pouco a pouco, andando o tempo, xa máis cara ao 2005, 2006, 2007, fomos conformando xa un grupiño, pois que nos gustaba experimentar algo máis coas cancións, que logo cando actuábamos neses festivais de fin de curso, pois parecía que o facíamos, medianamente ben, ou a resposta era positiva. E houve un momento no que se nos propuxo por parte do Concello gravar pois un disco, non? Facer unha primeira grabación, un pouco tamén como un produto cultural que lle servise logo ao Concello para agasallar e para difundir o que se facía nas súas escolas.
e gravamos aquel primeiro disco, sí, que se levaba por título Xota da Maía, e daquela creo lembrar que éramos unhas 11 persoas no grupo, e pouco despois daquela grabación pois separámonos pois desa escola de música e baile tradicional do Concello, pois por unha cuestión de que, claro, nós xa empezábamos a ter esa identidade como grupo que se comezaba un pouco a desvincular da escola, a querer facer actuacións máis alá pois das que eran regulares de fin de curso ou de participación en certos festivais, e foi no ano 2007 cando ese grupiño saímos da escola, tamén coa que era daquela a nosa profesora, que agora, pois, bueno, fai uns anos tamén por motivos persoais e da vida, pois tivo que separarse do grupo, pero comezamos así, conformándonos como asociación cultural, rexistrando o nome do grupo, pagando os gastos pois a escote porque non tiñamos outros recursos. Ese foi o inicio, un pouco precario, pero bueno, estivo aí. Que guai, que guai. E falando do nome do grupo, de onde ven o vosso nome de Maianas? Pois é un pouco naquel momento cando nos chegaba esa proposta de gravar as cancións que estábamos ensaiando e aprendendo no Obradoiro, claro, tiñamos que ter un nome. Sería mellor ter un nome que levar pois Escola de Baile e Música Tradicional do Concello de Ames, non? Que estaba moi ben tamén, pero era mellor buscar un nome máis artístico. Bueno, non se nos ocorría nada moi creativo ou atractivo, e comentando un pouco na casa, pois a nai de Inés, a miña tía que nos levaba e nos traía, díxonos, por que non Maianas, non? Porque era como se coñecía a xente de Ames, do Val da Maía, cando ían pois ás romarías ou ás festas a Val do Dubra, a Negreira ou a sitios próximos, non? Dicían, aí veñen as Maianas, ou as amaianas, que tamén é unha variante. Dixemos, pois perfecto, non? Porque soa moi ben, a palabra musicalmente está ben, define de onde vimos, estamos herdando tamén esa maneira de sermos recoñecidas polo noso lugar de procedencia, e pois quedámonos con esa palabra de Maianas. Bueno, e actualmente tedes unha extensa traxectoria no ámbito musical, nas actuacións, tocachedes no lugar, no programa de Galloso, e bueno, era para preguntarvos se tedes unha actuación en mente que sexa máis, non sei, que recordedes con máis cariño, algo así que vos chamará moito a atención. Sí, a ver, poderíamos dicir varias, non? Evidentemente, as primeiras aparicións na televisión, neste caso da Televisión de Galicia, pois sempre, evidentemente, nos fixeron e nos seguen facendo, moita ilusión. Esa primeira vez no lugar, pois recordámola tamén con moito cariño e moitas anécdotas ao redor. Logo, creo que para nós tamén foi moi especial cando... creo que no 2012, se non lembro mal, pois gañamos o premio do público do concurso que se facía na Radio Galega do Vas Sacar Nota. Entón, tiñamos que ir a actuar ao festival que facían como peche dese concurso que se facía na Veiga. Foi a primeira vez, a primeira e a única, teño que dicir, pero bueno, que alquilamos unha furgoneta, entón íamos ali coa nosa Mercedes Vito, en plan que parecía que íamos de xira, non? Naquel momento, entón, esa experiencia tamén agardamos con moito cariño. E logo outro momento moi especial pois foi tamén no 2015, cando gañamos o concurso do Novos Valores do Festigal, pois actuar naquele escenario con toda esa infraestructura no corazón de Santiago, aínda que fósemos as primeiras do cartel e foran as 10 da noite e a xente aínda estivera chegando, pois foi tamén un momento moi importante para nós que nos fixo moita ilusión, non? E logo, pois aínda que non fosen grandes actuacións, ao final, calquera punto de encontro onde haxa xente que este receptiva, que este pasando un bon momento con nós, cantando as nosas cancións e que nos entre un pouco nese xogo do directo, a verdade é que as disfrutamos todas. Este ano, o Día das Letras Galegas, está dedicado a vos, as cantareiras, pero como ves a situación actual da música popular galega?
Pois creo que avanzamos moito, non, nos últimos anos. É certo que se volvo atrás a cando eu era nena e o papel que xogaban esas escolas, pois evidentemente era moi importante, segue a ser moi importante, porque son como o primeiro nexo de unión para moitos dos nosos nenos e nenas coa música tradicional. Pero é certo que era unha actividade extraescolar que estaba moi ben, pero, bueno, non era así do máis popular, non, que podías facer. E a día de hoxe é certo, aínda que non temos que esquecer a eses referentes daquel momento, non temos que esquecer a Leilí, a Mercedes Peón e a toda esa xente que estivo traballando naquel momento dándolle voz e popularidade o que era ser pandereteira e cantareira, pero a día de hoxe é certo que estamos nun momento no que sí que podemos dicir que mola máis, non, ir a clases de pandeireta e tocar máis a pandeireta, pois porque temos as Tanxugueiras, temos as fillas de Casandra e temos outros referentes máis renovados. Entón, creo que se está revitalizando tamén moito ese momento de volver ou de retomar, incluso xa cando eres máis adulto, non necesariamente cando eres un neno, esas clases de pandeireta, de crear o teu punto de encontro para cantar, para tocar, para ir ás foliadas, e vemos nesas foliadas xente nova e xente máis adulta disfrutando, non, desa cultura que nos une, e iso é moi bonito. E bueno, xa para rematar, unha última pregunta. Tocachedes algunha vez en Sabugueira? Non, a verdade é que non tivemos o prazer, de momento. No, pois algún día vas por ali ou ires por ali tocar, convidamosche a seguir oindo esta emisión a ti e a todos os ointes, porque agora ven o Colexio Mestre Rodríguez Xixirei cun roteiro por Sabugueira. Grazas por contar con nós. Moitas gracias. Benvidos e benvidas a Ponte das Ondas! Hoxe celebramos o 30 aniversario desta asociación que defende o patrimonio inmaterial e o uso da radio escolar como ferramenta pedagóxica, entre outros aspectos. Nós somos o CEI plurilingüe Mestre Rodríguez Xixirei, un centro rural ao pé do Camiño Francés que se atopa na Esquipa, na parroquia de Sabugueira, dentro do Concello de Santiago de Compostela. Este curso no colexio estamos realizando un proxecto chamado Raíces sobre as nosas orixes e patrimonio. Ademais, en Sabugueira, coa axuda do ONG Farmamundi, estáse a desenvolver un plan de acción comunitario chamado As Marías, no que colaboran os diferentes organismos e asociacións locais. Unha delas é a Asociación de Mulleres Rurais de Sabugueira e hoxe temos a gran sorte de contar con 3 das súas integrantes, coas que realizaremos unha andaina para coñecer o patrimonio inmaterial da nosa parroquia. Por iso, o nome do roteiro de hoxe é Roteiro por Sabugueira. María Hortensia e Maruja, benvidas e moitas grazas por acompañarnos hoxe. Gracias a vos por invitarnos. Iniciaremos entón este roteiro en Lavacolla, a aldea máis coñecida da nosa parroquia, que se encontra a uns 600 metros do colexio. Escoitades esa música, quen será? María, conta a lenda que este arroio ten algo que ver con o nome de Lavacolla, verdade? Sí, é verdade. O nombre de Lavacolla ven de lavar. Entonces, pois era a tradición que os peregrinos se lavaran ali e cambiaran a roupa, deixaran ali os seus farrapos que viñan todos rotos e todos sucios, para chegar a Santiago limpo e para non levar enfermedades que collían por o camiño, vulgas, enfermedades, para chegar limpos. E tamén neso a roupa que quitaban, non sei se a recollían aí, porque en Santiago tamén había un sitio para deixala, e esa aproveitábase, levábase ao Pazo do Faramello, un pazo moi importante na historia de Galicia, e ali había
facían os pergaminos reales. Había unha imprenta con esa roupa, co procedimento que facían de poñela ali a que se desfixera, logo se cala e todo eso, pois facían os pergaminos reales. Escoitades esa música, quen será? Ola, quen sodes? Que canción tan fermosa? Bos días, somos peregrinos e peregrinas. Estamos cantando a canción do Monte Viso, pois atopámonos xa moi preto de Compostela, vimos dende moi lonxe facendo o camiño de Santiago francés, como fixeron moitos camiñantes antes que nós, dende o século IX. Durante a nosa viaxe estamos a ler unha obra do escritor Ferrolán Gonzalo do Rente Ballester, que fala tamén sobre a Bacolla. Mirade que interesante. A Compostela chégase por bastantes camiños, pero o máis coñecido, ao mesmo tempo máis antigo, é o que se chamou sempre Santiago, e tamén francés. Denominación moi exagerada, pero non injusta. Por fe ben, é certo que a Compostela chegou xente de todas as partes. O grosso dos peregrinos de a pé veu de Francia, centuria tras centuria, e en Francia, máis que noutros lugares, aínda que non exclusivamente, encontrase repetido o nome de San Jacques, desde o corazón mesmo de París. Casualmente, os que hoxe chegan por vía aérea percorren a última parte deste camiño. É afortunado azar. O aeroporto compostelán se chame da Lavacolla, topónimo que designa o lugar onde os peregrinos se sometían ás prácticas lustrais, das que saían máis compostos e, sobre todo, mellor olentes. María, falanos un pouco sobre o camiño de Santiago francés. Cambiou moito ao longo dos anos? Pois si, cambiou. O camiño francés na Edad Media foi importante, pero logo foise perdendo, e os peregrinos que viñan, pois xa viñan moitos por carretera, porque o camiño non estaba señalizado como ahora, e todas esas cousas. Entón, no ano 1965 empezaron a volver a promocionar o camiño, a preparalo. En esos anos, no 67, por aí, chegaban ao mellor 200 peregrinos ao ano, e o ano pasado chegaron casi 500.000, 499.000. Os peregrinos de entonces pois viñan moi mal, porque non había albergues por o camiño, facían xornadas moi largas, viñan con roupa moi mal, non tiñan onde descansar, que de feito había unha... nos anos moi antigos, cando un peregrino picaba na porta, había que darlle auxilio, había que darlle, cando chamaba, había que darlle de comer ou axudarlle. E tamén a concha, que hoxe en día non ten tanto importancia como antes, a concha é un emblema do peregrino, e necesitaban traer unha concha para saber que eran peregrinos e que os atenderan das feridas nos hospitales. Porque o camiño de Santiago, hai tres camiños, o camiño de Roma, o camiño de... non me salió o camiño... perdón. O camiño... o camiño de Jerusalén, que é o máis importante, o camiño de Roma e o camiño de Santiago. A Jerusalén chegan con palmas, que é o emblema deles,
A Roma levan un ramiño de oliva, representando o monte dos Olivos, e a Santiago as conchas. Por iso eles son os concheiros, e os peregrinos dos en día, en recordo dos primeiros peregrinos, siguen levando a concha. Continuamos co roteiro cara ríos e orilla. Sentimos moito orgullo de que en Sabugueira teñamos unha asociación de mulleres tan comprometida. Hortensia, como era antes o traballo das mulleres en Sabugueira? Pois era de levantarse pola mañá, primeiro darlle aos animales, que é a primeira cousa. Despois tiñas que ir ao muiño e facer o traballo da casa. Ao muiño tiñas que ir e danche unhas horas que para ir, pero tamén hai que ter moito cuidado dele, porque non pode quedar o muiño sin fariña, sin no millo, porque senón estropease. Entón había que cambiarse de noite, dice que levaban un neno para cuidar da canai, para cuidar dela e para ir cambiar o muiño. Que fortes e valentes as mulleres de Sabuqueira. Despois de tanto andar parece que xa temos algo de fame. Maruca, que comidas típicas se comían antes na parroquia? Pois mira, mataban o porco, facían chorizos, facían rixós, que a grasa do rixor metían os chorizos para que non se estropearan nunha lata ou nun pucheiro, un cazolo, e para gardalos todo o ano. Tamén facían iogures do leite peresa, bueno, moitas cousas para ir alimentándose. Viñan as peixeiras con a cestiña na cabeza, vendelo peixe, vendían algún, outro cambiábano por patatas, tomates, outras cousas de que daba a terriña. Tamén se elaboraban xabóns artesanais. Sí, tamén que a grasa que se estropeaba que se poñía rancia e agua, botaban a mesma cantidade de grasas, agua, detergente, sosa, e revolvían con un pau, e cando empezaba a coller consistencia que quedaba duro, botábano nun aparato que facían de madeiras a que callara e cortábano, e con eso lavaban todo o ano, iban lavar ao río, todo eso. Continuamos o roteiro hacia o monte, cara ao monte dos Salvados. María, o Monte dos Salvados tamén garda unha historia, non si? Si, hai unha lenda sobre eso. Na Edad Media houve unha enfermedade moi terrible que durou anos, que era a lepra. Entonces, pois, había hospitales pos leprosos para estar apartados das demais xente que contagiaba moito. Entonces, pois, cando Madrid levaban para León e por aí para sacalos da ciudade os leprosos, cando xa esos hospitales estaban cheos, decidiron mandar xente para Santiago, e viñan para Santiago en carretas. Entonces, para que viñeran tranquilos, prometían as familias que había unha aldea
cunhas casas onde os médicos, que era importante xa na medicina en Santiago, os iban a curar e que as familias iban a estar unidas. Entonces viñeron todo o camiño tranquilos, pero unha noite, cando chegaron a Lavacolla, un matrimonio que tiña 2 nenos, pois escoitoulle aos guardias que había que separar os homes das mulleres, porque era verdad que había un sanatorio para as mulleres e outro para os homes, e que tiña que ingresalos no sanatorio. Entonces deronse cuenta que os nenos que viñan sanos, a metelos nos sanatorios cos enfermos, iban a coller a lepra e iban a morrer. Esa noite os pais dixeronlle que escaparan po monte e que quedaran ali hasta que marcharan as carretas con os enfermos e que logo se acercaran os veciños de Lavacolla para que lles axudara. Así foi a historia, quedaron no monte, os veciños tardaron uns días en acercarse a eles porque tiñan medo que tuveran tamén a lepra, pero levábanlle comida. Entón, cando viron que estaban sanos, o cura e máis uns veciños foron a por eles, leváronnos pa a aldea e decidiron quedarse con eles e coidounos o cura. E acordou que os veciños, que como se andaban buscando os guardas, os de cambiarlle o apellido para que pensaran que eran da parroquia. Entonces poñéronlle de apellido Salvados. Esos nenos casáronse con mulleres desas aldeas cando foron maiores. Entonces di a lenda que en Lavacolla casi todo o mundo tiña o apellido Salvado porque viña dese nombre que lle poñeron a eles. Como se casaron con mulleres dali e os fillos tiñan ese apellido, pois durante moito tempo na Lavacolla todo o mundo tiña o apellido Salvado. Continuamos con o noso roteiro pela fermosa Sabugueira. Seguimos o noso percorrido deténdonos agora na sombra dos carballos da capela de San Roque. Esta pequena pausa sérvenos para preguntarlle a María pola triste historia que rodea a esta capela. Pois sí, bueno, como pasaba creo que en moitos sitios, pero no 1800 e hasta cerca do 1900, os nenos que morrían sin bautizar, pois a Iglesia non lle deixaba enterralos no cementerio. Dixo que non foran bautizados, non foran presentados a Dios, entonces non eran puros para enterrarse no cementerio, enterrábanos detrás da capilla de San Roque. E iso facíase por a tarde, e iba o pai con un veciño, facían un buratiño e enterraban ali os nenos, porque non foran bautizados. Despois, máis adiante, xa en 1900, pois sei que no panteón que temos hoxe en día había un curriño onde se enterraban ali, xa se deixou de enterrar en San Roque, pero seguían enterrándose sin misa e sin que nadie lles fora a recibir ou a despedir. Dirixímonos agora ata o corazón de Lavacolla, onde se atopa a igrexa de San Paio de Sabugueira de 1840 e o cruceiro de Lavacolla. Na fachada principal podemos ler un nombre, Francisco Rodríguez Abella. Quen era esta persona, María? Pois era un empresario, un comerciante importante dos Ancares que tiña fábricas en América, todo iso era moi importante. Comprou a fábrica de curtidos, ampliou-na e tamén regalou a parroquia de Lavacolla a iglesia. El financiou-na toda, esa iglesia que temos foi financiada por el, é máis o cruceiro. Pero despois de que se cerrara a fábrica de curtidos e pasaron uns anos, cando chegou a Guerra Civil, a fábrica de curtidos sirveu como campo de concentración. Ali estaban os prisioneros. E máis tarde foi cárcel, e cando xa deixaron de ser prisioneros seguían estando presos, encarcelados, e dali iban a facer o aeropuerto, tiñan que ir en fila cara ao aeropuerto, había 2 batallóns e iban a traballar pico e pala para facer o campo de aviación.
unha historia moi triste. Sin dúbidas debe ser recordada para que non volva a repetirse. Escoítase moito barullo. Imos ata a praza. Xa para rematar, Hortensia, que festas se celebraban en Sabugueira? Pois mira, primeiro celebrase o 1 de maio a Santa Lucía, que era unha romería de campo. É a mellor que hai na Lavacolla. Despois, en junio, son as festas patronales, o 26 e o 27, que é onde se está na mesa todo o día, casi. E o segundo domingo, o terceiro domingo de agosto, é o San Roque. Despois temos o Carme, que o fan en outubro, o terceiro domingo, porque dice que se inaugurou a iglesia de Lavacolla desde que a fixaron a misa esa do Carme. Que divertido, Maruja, Hortensia e María. Moitas grazas por este roteiro. Moitos parabéns polo traballo que estades a facer ao pôr en valor o patrimonio de Sabugueira e o papel das mulleres rurais. Pois gracias a vos, porque vos interesen estas cousas e non se esquenzan nunca. Despedímonos dende o palco da música de Lavacolla a canción que cantaban no Arroios Peregrinos.
para atravessar de Brasil a Cabo Verde, de Galiza a Portugal, a ponte, a ponte, a ponte. É para atravessar de Galiza a Cabo Verde, de Brasil a Portugal. Bueno, pois vimos de facer ese percorrido aí pola Sabugueira. Xa todos a coñecemos agora cos rapaces do mestre Rodríguez Xixirei. Para quen nos este vendo polo streaming e desde a casa, nunca este estudio estivo tan cheo e menos de tantos rapaces, porque están aquí, pois, precisamente, os rapaces do mestre Rodríguez Xixirei, que xa acabaron o seu programa, e tamén temos aquí aos rapaces do IES de Ordes, que están aí xa preparándose, porque tocalles a eles agora o seu turno, que ademais son os últimos. Bueno, nos queremos ver que teñen eles que decir, porque seguro que teñen moito que decir. Está por aí Iria encuberta entre eles. Nunca me vin así. Nunca te viches noutra. Buf, o DNI xa pide cama. O sea, ahora mismo son unha vieja. Efectivamente, xa nos botamos anos en riba con esta xente toda alrededor. Sí. A ver, Iria, pregúntalles por aí aos rapaces. Que tal o pasaron nesta mañá de radio? Claro, estou aquí cunha xentiña que é do cole Rodríguez Xixirei de la Bacolla. Moi ben dixentes, falaron das Sabugueiras. Estou aquí con como é o teu nome? Sí, me llamo Lian. A ver, Lian, ti que antes estabas así moi simpático, que querías cantar polo micro, dixe, no, cantar non, vamos falar, a que sí? Sí. A ver, e logo, nos queríamos vos preguntar que tal a experiencia aquí en Ponte nas Ondas, facendo o programa, cantando, que tamén cantaron o Monteviso, como é? Bien, está ben. Gusta che facer a radio a ti? Sí. Sí? E no cole, por exemplo, como é o teu nome? Daniel. Daniel, no cole, por exemplo, que actividades facedes así, pues, relacionadas coa radio para poder vir hoxe por aquí? Que pienso? Ai, ten que pensar, claro, a ver, é que é unha pregunta, a ver, é que igual famosas, claro. A ver, así algunha que se che ocorra. Non se acorda ahora mismo. A ver, temos unha emergencia, necesito que alguén me diga que se fai no cole Rodríguez Xixirei relacionado coa radio, alguén sabe? A ver, hai moitas mãos levantadas. Que facedes no cole coa radio? Falar sobre o camiño de la Bacolla, de como era antes, de como é agora. Falades así con micros e practicades para un día como hoxe, non é? Para contar, preparastes o programa, vaya, co da Sabugueira e todo. Que tal? Como vos vedes facendo esas cousas en clase? Bien. Que é o que máis vos costou de facer este programa? Quen tuvo a idea de facer isto, antes de nada? Los profes, dinos que los profes. Aquí houve moita axuda de profes. Están por aí os profes aínda. A ver os profes, que tamén lles vai tocar, que se vean achajando. Sí. Bueno, e que tal? Vos gustou vos vir hoxe a Ponte nas Ondas? Sí. Que é o que máis vos gustou da experiencia? A ver, así. A excursión, mellor salir do cole, que nos dé o aire, ou que máis? No, salir del cole no, porque tuvimos que andar media hora. Ai, tuveron que andar media hora, claro. Cansáronse xa. Chegastes cansados. Vaya por Dios, fatal. Bueno, o autobús, viñestes... Ah, en autobús sí. Pero logo andando. Ah, bueno. Autobús, pero logo andando. Oye, bueno, e unha pregunta, vos tiñades nervios antes de vir? No, nada. Valientes. Sodes valientes, sí? Sí. Claro, tiñades o programa moi preparado, ¿no? Sí. Sí. Tenía ganas de ir a la radio. Moi ben. E digo eu, alguén de aquí... A ver, nenos, unha pregunta, outra. E xa vos deixo, a ver. Digo, aquí alguén de maior quere se dedicar á radio? ¿Sí? Oye, algunha mão, levántase por aquí, Sí. Sí, gustaríache. E o mellor acabades estudando aquí nesta facultade, na Facultade de Comunicación de Santiago. Que vos parece? Oye, pero quenes están Sí. Quenes están xa máis cerca do mellor estudiar na facultade aquí se queren ser periodistas e traballar na radio son os rapaces do Instituto de Ordes. Pregúntalles tamén, bueno, temos aquí sentados, podemos falar aquí polos micros. A ver, a vos sodes de Ordes. A vos gustamos a radio especialmente? Decideme algo. Nunca le escuché. No, é que non escoitades nada a radio, No. Cando vas no coche, puro iPhone. Cando vas no coche sí que escoitades. Sí, e gustaríamos traballar na radio de maiores. No. Probablemente. A mí me sí, gustaría no a ti sí. E por qué? Que é o que máis te gusta? O sea, por que che chama a atención? Non sei, que estou falando moito cedo por ali. Eso é verdad? Que te escoiten. Que te visiten. Que te escoiten.
Bueno, tamén é verdad, tamén te escoitan. A ver, Iria, ponlle aí o micrófono a algún rapaz do Instituto de Ordes. Voume levantar, cuidado que paso. A ver, cuidado, eu sou moi patosa, Vos, facédenos unha previa. A ver, que quere falar? Aquí hai voluntarios. Facédenos unha previa do que ides facer ora no programa. Estades nerviosos, que vos falta nada para empezar? Vamos a ver, dixeron... No? Ti como te chamas? Non estades nerviosos? A ver, vamos falar... Ai, pues... A ver, nenos. Que se nos alborota el patio. Imos escoitar ao compañeiro Jorge que é do IES de Ordes. A ver, que nos escoitemos todos. A ver, así. A ver, Jorge, contanos un pouco se estades nerviosos ou como vedes un pouco que vades facer. E que vades facer a todo isto? De que vades falar? De cousas. Ai, no, así no. A ver, dime. Contame un pouquiño máis. A ver, facedenos un spoiler. Pero despois hai que falar. Non sabemos nada. Non sei. Non sabedes nada? No. O sea, vai ser sorpresa para vos tamén? Sí. Vai ser sorpresa? Sí. No, para todos no. Para todos no. Para quien lo hace, no. Claro. Pero vos axudastes a prepararlo, siquiera, o programa. Non nos queren contar nada, Non nos queren contar creo que nada. non nos queren contar. Vamos a ver, hai alguén nervioso. Hai alguén nervioso, non IES de Ordes, por facer o programa. Pero Nadie está no, porque nervioso. no instituto, non, porque eles non van facer, pero no instituto facedes radio, facedes actividades de radio. No. Sí, que facedes, non me mintades, A verdade que sí. Eu no, pero sí que fan. Sí que fan. E que fan? Hai alguén aquí que faga algo de radio? Xavier. Sí? Quen é Xavier? Obroso, profe. A ver, aí min estánme señalando por aí, por esa zona. Estas chicas de aquí. A ver, chicas, que facedes? Vos facedes radio no instituto? Pouco tempo. Bueno, pero mellor que nada, a min gustaríame moito ter, ter no meu momento radio no instituto, que non a tivemos, así que Bueno, está ben tamén, practicas un pouco cando chega o momento, pero está ben. Gustaríavos traballar na radio, a vos? Bueno, eu non sei do que quero traballar, así. Estás tempo para pensalo, que hai moito que labrar así o todo. Bueno, pois se che parece, Iria, deixámolos que vayan facer o programa, que se preparen e, oye, que arranquen xa, que sigan facendo radio nos coles, moitos anos, e mentres lles guste, pois pa diante, non? Sí, e despois que os vexamos aquí na facultade. Ah, bueno, claro, si podemos verlos aquí, millor. Na casa. Bueno, pues nada, pues imos, venga, cois de Ordes. Pues me despido, chao. Adiós. Adiós. Chao. Chao. Aquí estamos 30 anos despois, parece que fose onte que participamos no primeiro Ponte nas Ondas, no primeiro debate de Ponte nas Ondas. O certo é que esta experiencia tiña medio esquecida, foi Cristina quen me pasou o vídeo e me deixou absolutamente sorprendida, moi gratamente sorprendida, porque, bueno, despois explicarei un poquinho por qué. Esta primeira emisión de Ponte nas Ondas veu dada quizáis pola apertura da Ponte Internacional de Salvaterra o 29 de 3 do 95, que estiven a investigar un chiquiño, deu cabida nesa primeira vez a rapaces monsanenses e a rapazas do IES de Pontareas, que daquela se chamaba así, e que nos van falar un pouquiño, pois, quizáis, non? Do que elas senten con respecto a ese proxecto, o que supuxo para elas, ou alá o que elas consideren. Eu son Sandra, unha daquelas participantes de Ponte nas Ondas de fai 30 anos. Cando fago unha viaxe no tempo e recordo aquel programa de radio, síntome realmente moi afortunada de ter participado, porque non só aquela ponte entre Galicia e Portugal marcou un antes e un despois na comunicación entre dous povos, dende logo, senón tamén a idea de facer aquel programa de radio foi moi novidosa e axudounos moitísimo a aprender, a comunicarnos e a expresar as nosas ideas, que naquel momento eran moi importantes porque estábamos a ver como Galicia e Portugal se unían de maneira moito máis real
e física, e todo parecía moitísimo máis sinxelo. Dende logo, apoio-vos a que sigades facendo o programa e espero poder escoitalo. O que eu quería dicir, porque estiven revendo o que está colgado nas redes con respecto ao debate que tivemos cos compañeiros do Instituto de Monsao, e aquel debate remataba con unha pregunta que lanzaba Ana sobre como víamos que iba a ser o futuro das relacións Galicia-Portugal despois dese día, e incluso a trascendencia que iba a ter ese programa, non? E así como con ese pesimismo e esa soberbia da adolescencia, todos dicíamos, isto vai ser un canto ás estrelas, non? Que iba a quedar en nada, que iba a ser aquel día e que o día seguinte pois todo se iba a esquecer, incluso que non iba a ter repercusión. O programa, iso, non iba a ter continuidade, nos mirábamoslo así, e despois as relacións Galicia-Portugal pois tampouco fomos capaces de ver que esa ponte iba a dar comezo a unhas relacións moito máis fluidas e fructíferas, non? Entre as dúas bandas do río. E quería tamén, pois iso, darlle a noraboa a todos os que tiveron esta visión fai 30 anos, que fixeron posible que medrara tanto o proxecto, mantelo tan vivo durante tantos anos, e espero que a lo menos outros 30 anos siga adiante a iniciativa. Aporta moitísimo a cultura e o patrimonio conxunto de Galicia e Portugal. Pois eu, a verdade é que tamén non me acordaba moito desa celebración, do encontro que fixeramos co gallo da inauguración, e foi como unha excusa para pôr en contexto tamén as relacións de Galicia e Portugal naquel momento. Nós, como adolescentes, creo que vivimos ese momento como un pouco alleos o que significaba e o que iba a significar despois, porque de feito nestes últimos 30 anos mudou moito o contexto social, económico e de relacións entre unha banda e a outra do río. Para min, este pequeno vídeo que é unha achega a vosa celebración implica pechar como un ciclo de 30 anos, porque nestes momentos eu atópome no rol daqueles profesores que estaba con nós organizándonos, non? Está bastante denostado o papel dos profesores e profesoras nestes días, e a verdade é que é fermoso velos despois de tanto tempo aí fumegando do nerviosismo que implicaba tanta ilusión posta nun proxecto, non? E iso, cando vives en carnes propias, porque eu hoxe en día estou dando portugués e estou levando os nenos á radio, a escola do IESO Barral, que está dentro da rede de Ponte nas Ondas, para mí é como se houvese uns astros, non? Que rotasen e fixesen clic, xa está. Aí cheguei, non? Un placer, creo que as miñas compañeras comparten esta apreciación, e iso, a por outros 30, e que nós todas o vexamos. Felicidades. E outros 30 anos máis. Saúdos a todos. Quería engadir, para finalizar, un poema dunha autora que é uruguaya, que se chama Ida Vitale, e que se chama A linguaxe de Hansel. Perdida na espesura da linguaxe, deixaches caer collos mínimos, signos de salvación, para que os recollese o advertido. Non era efímero pan, pero incomestibles engúleos a terra. E segues penetrando na floresta silenciosa, aínda que a vexas pecharse tras os teus pasos.
Moi boas, xente da radio. Sintoniza, meu amigo. Temos coplas con retranca para rirnos un cachiño. Benvidos a este programa. Aquí canta quen quixer. Falamos fiando versos e rimas a fartar tamén. Hoxe temos troula e festa, algo para bailar nas rondas. A festa xa comezou, viva a ponte nas ondas. Ola a todos, benvidos a esta xornada de radioactividade na que estamos aquí con Bosco para celebrar o 30 aniversario de Ponte nas Ondas. Acabades de escoitar na boca de Antía, Saavedra García e Aldara os primeiros versos de Cantareiras de Ordes, o programa onde cantamos, rimos e descubrimos as coplas máis retranqueiras da nosa terra. Eu son Abel e ao meu carón teño a Sabela Rodríguez. Todos somos amigos, compañeiros no Instituto de Ordes e, por suposto, expertos en coplas e en falar en octosílabos. Poñedevos cómodos porque imos estar un anaco xuntos falando desas copliñas que todo o mundo sabe, que se cantan nas festas, nas poldeadas e incluso no medio da leira, cando hai que botar unhas risas. Aldara, ti que sabes máis coplas que un libro vello, contanos de onde ven esta tradición. Ola, compañeiras. Pois mira, as coplas de Galicia teñen séculos de historia. Eran como TikTok ou Instagram da antigüidade, onde a xente botaba fora o que pensaba. Amor, retranca, queixas, todo en 4 versos. O Instagram galego, como mola! Pero é verdade, porque hai coplas para todo. Por exemplo, para falar do amor, ou máis ben para ligar. Escoitade a Bela e a Sabela. Dame, nena, o que che pido, que non é a tua vida, é da cintura para baixo e do xeonllo para arriba. Namoreime dun espiño, e o vento levou unha flor. Maldito quen se namora, cousas que do vento son. Dame da pera que comes, da mazá un bocadiño. Dame do corpo unha fada, do corazón un cariño. Indo polo regueiriño, dixenche que sí. Agora que xa o pasei, quédome rindo de ti. O amor da costureira era papel, demollouse. Agora, costureriña, o teu amor acabouse. Ai, que morriña! Esa copla da costureira cantaban aos Viqueiras de Ordes, que recompilaron numerosas cancións populares da nosa comarca. A min contaron o que pasaba no muiño. Ían moer a fariña, pero tamén se sabe que ali bebían, comían, tocaban e cantaban, bailaban. Mira esta copla. O que non canta nin baila, que vai buscar o muiño, mellor lle fora quedar na súa casa dormindo. Unha vez fun ao muiño, cun fato e nenas novas, elas todas en camisa e eu no medio en cirolas. Unha noite no muiño, unha noite non é nada. Unha semaniña enteira, esa sí que é muiñada. Ah, claro, de aí ven a nosa muiñeira, non si? Con tanta festa, compréndese que lle soubese a pouco. Bueno, non todo eran risas. Son moitas as coplas que temos de traballo, relacionadas cos labores de campo, do mar ou de outros oficios. Na sega, na vendima, na malla. Cantar xuntos axuda a facer máis levadeiro o traballo e a crear un ambiente de comunidade, de colaboración e celebración. Se me presta o fouciño, hei de ir a túa segada. Anque che veña da miña, aínda non che estou cansada. Pois a min, esa copla da sega, lémbrame como tamén os galegos usaban os cantares populares para queixarse dos seus problemas, para denunciar as injustizas. Sabedes, por exemplo, que os galegos ían con frecuencia á sega a Castela a traballar de temporeiros? Sí, es que allí os trataban fatal. Sí, fatal, como tristemente facemos nós hoxe con moitos inmigrantes que veñen aquí traballar. Xa me imagino que lles pasaba en Castela, traballar de sol a sol, sen descanso, con pouca comida, dormindo amoreados uns en riba dos outros, por un salario moi miserable. Por iso, nas aldeas, había tantas coplas dedicadas aos castellanos. Castellanos de Castilla, tratade ben aos galegos. Cando van como as rosas, cando ven como a negros. Esa coñézoa, versionou na Rosalía. Sabíades que todos os poemas do seu libro Cantares Gallegos versionan unha copla tradicional? Por iso se chaman así, Cantares Gallegos. Eu aprendi no cole un poema de Rosalía, o de Adiós ríos. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Pois sí, tamén ese comeza cunha copla popular, porque os nosos cantares tamén falan moito da emigración. Expresan a saudade, a morriña dos que tivemos que marchar lonxe da terra. Mira esta outra versión popular. Adeus ríos, adeus fontes, adeus regatos pequenos, adeus Galicia, que quedas tan lonxe dos meus aneros. Está moi ben. A verdade é que hai cantares para todo, pero a min o que máis me gusta dos cantares populares son os desafíos. Como que desafíos? Era algo así como pelexas, pero non físicas, Eran desafíos cantados, só coa voz, con coplas. Chámanse tamén regueifas. Na comarca de Ordes dis que se escoitaban moito, sobre todo os días de festa ou nas bodas,
Creo que ata se ten roto algún casamento polos insultos que se botaban os regueifeiros de cada unha das familias. Pero o máis chulo destas regueifas é que eran improvisadas. E aínda hai xente que sabe regueifar. Hai que ter moita arte. A ver, atención, as cantareiras de Ordes non nos gusta insultar, pero si improvisar. Que vos parece se inventamos unhas coplas? Vale, eu propoño un tema e vos tedes que sacar unha copla rápida. Veña, o tema é Donald Trump. Pensade un segundiño. Pensade en 2 palabras que rimen e colocadias no segundo e no cuarto verso. Xa veredes que fácil. Trump é como un matón que fala de grandes muros, ameaza a todo o mundo. Temos un negro futuro. Veña, agora con Elon Musk, que tamén está de actualidade e tampouco é nada de fiar. O foguete ésico que quere ir a Marte acaba de estoupar nada máis despegar. Co foguete de Elon Musk chegaremos ao espazo, pero coas súas todas ideas isto acaba en batacazo. Pois sí, facédelo moi ben. Notase que os galegos levamos séculos facendo rap, freestyle. Tiñamos regueifas antes de Eminem e das pelexas de galos de Red Bull. Tamén se facían desafíos para facer máis levadeiro o traballo. Nos fiadeiros, por exemplo, onde se fiaba o liño. Mirade, escoitade este desafío gravado na comarca de Ordes. As mulleres que o interpretan son Carmen e Preciosa. Teño unha erva na horta que lle chaman erva pega. Para contestar comigo vai te lavar cara negra. Teño unha erva na horta que lle chaman a la verca. Para contestar comigo vai te dai boca aberta. No me las tires tan altas que llegan a las estrellas. Aunque soy muchacha nueva, no dejo de comprenderla. Eu con la máis pequena e ti con lo máis alto. Canto tan ben como a ti, mas non me mato tanto. Este desafío gravouse na nosa terra, en Pazo, en Ardemil. Gravouno nos anos 60 un investigador que veu de Dinamarca. Veu desde tan lonxe a Ordes? Pois veu, chámanse Gustav Henningsen e veu atraído pola riqueza da cultura popular galega. Gravou moitos cantos, recitados e conversas da nosa xente. Nos anos 60 en Ordes só había camiños de dama e a electricidade non chegaba ás aldeas. Pois daquela Henningsen levaba o seu magnetofón ás casas, ás festas, onde se xuntaba a xente. Pico, pico, mazarico, quen che deu tamaño bico, deu-mo Dios pa picar naquel carballiño. Repeniquei, 7 graíños encontrei. Que estás a dicir, sabela? Pois un cantar. Vale, máis ben un recitado, que é un tipo de cantar tamén, como o deste neno. Pico, pico, mazarico, quen che deu tanto pico, dou-me Dios pa picar naquel carballiño. Repeniquei, 7 graíños encontrei, levei-nos ao muño a moer, os ratiños a comer, collín polo rabo e levei-no ao mercado, canto me dades por este coche de bar, 7 pesos un cabalo, o cabalo estaba coxo, levei-no ao ferreiro, estaba a muller amasando nunha artesa, se metelle o pé no calvaseiro, metiño o pé no calvaseiro, fun por unha corredoiriña adiante, encontrei unha cabra morta, puxen un pé enriba e merda para o calvaseiro. Que impresionante, ás veces teñen que vir os de fora para darlle valor ao noso, como o de Der Schubert, que era unha investigadora suiza que tamén recolleu aldea a aldea moitos dos nosos cantares. Se non fose por eles, todo isto estaría esquecido e perdido. Ao mellor, só vos esta. 7 cuncas de papo de millo amarelo, unha abella comeu, reventoulle o cordón do xustillo de tanto que encheu. Tiña fame, comeu outras poucas, e máis recuncou. Fixo como un foguete no aire, chispum, e estalou. Hai na feira de Monterroso, 24 xastres xuntos de cabalo dun raposo. Na casa do ferreiro, coitelo de pau, e na do carpinteiro, sentado no chao. A ver, non só os de fora miraron polo noso. Tamén hai moitos investigadores e artistas de aquí que recolleron e poñen en valor a nosa cultura e música tradicional, e que a modernizan, e que axudan para que non se perda co paso do tempo. Mira Mercedes Peón, ou Leilía, ou a Roda, os Cempés, ata as Tanxugueiras, os regueifeiros e repentistas que seguen a improvisar rimas, Pinto de Herbón, Alba María, Luís, o Caruncho. Ademais, os nosos cantares seguen tamén presentes na música actual. Como vimos coas regueifas, as nosas avoas rapeaban. E hoxe hai moitos rapeiros galegos que seguen bebendo da tradición popular, como Sócram ou García en sí, que temos que dicir que son de Ordes. E nós, sabemos valorar toda esta tradición? Somos conscientes do valor dos nosos cantares, da nosa cultura popular?
Nós, sí, claro, por iso estamos hoxe aquí, para honralos a todos eles, e tamén a todas as cantareiras, mulleres, sobre todo, que mantiveron viva a nosa literatura de tradición oral. Por iso nos alegramos tanto de que lles dedicaran este ano o Día das Letras Galegas. Eu quero dicir algo máis dos nosos cantares. Hai que conservar a nosa tradición, pero o máis importante é que siga viva, sen perder a súa esencia e a súa conexión coa tradición. E para iso hai que adaptalo ao presente. Sí, como decía alguén importante, a tradición non é a veneración das cienzas, senón a transmisión do lume. Pois lume, xentiña, toca despedirse. Hoxe pasámolo ben cantando e improvisando, e vós, queridos ointes, a seguir cantando. Pero lembrade, o noso futuro vai da man do noso pasado. A nosa identidade está na nosa lingua, na nosa maneira de falar e de cantar. Non esquezamos quen somos, non esquezamos de onde vimos e, sobre todo, teñamos claro onde imos. Lume! Ai, o pandeiro toca tocar, perreñadas no son, son as mulleres que o tocan galar de Pereira son. Ai, lelo, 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 ai, lelo, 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 ai, lelo, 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 ai, lelo, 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 ai, a pandeireta non toca porque lle doi a barriga e que lle fazer un caldo como unha muller parida. E oi, lelo, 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 ai, lelo, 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 ai, lelo, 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 ai, lelo, lelo, lelo. Ponte nas Ondas está de aniversario e cumple nada máis e nada menos que 30 anos. Ponte nas Ondas é unha asociación pedagóxica formada por profes que leva dende 1995 traballando arreo pola conservación do patrimonio inmaterial galego-portugués e tamén pola implementación nas aulas da radio escolar, que sabemos que é un recurso poderosísimo. Durante estes 30 anos, que se di rápido, pero pasan un chisco máis lentos, recibiron numerosos recoñecementos e un dos últimos foi a mención por parte da UNESCO como Patrimonio Cultural Inmaterial na categoría de Boas Prácticas Educativas. Así que, dende a banda da Loba, queremos darlle os parabéns e dicirlles que a por outros 30 anos. Son Juan Fuentes, traballo en Televisión de Galicia. Acábame de enterar de que o proxecto Ponte nas Ondas fai 30 anos. Así que parabéns por esos 30 anos, pero sobre todo, parabéns por empregar un medio tan fundamental como é a radio, parabéns por levar a radio aos cativos e parabéns por estar 30 anos eliminando fronteiras, conectando os rapaces das dúas caras da raya. É unha maravilla o vosso proxecto e é unha maravilla que estes proxectos podan chegar a cumplir 30 anos e 100 anos máis, que lle poño a Ponte nas Ondas. Un biquiño, de novo, e sobre todo, noraboa polo vosso proxecto. Queridas amigas, queridos amigos de Ponte nas Ondas, parabéns, moitas felicidades por eses 30 anos que non son nada, pero diron tanto traballo e diron tantas satisfaccións. Diron tantos anos maravillosos traballando nas ondas cos nenos e cas nenas, facendo radio escolar, facendo amigos dun lado e do outro lado da raya. Noraboa, parabéns, 30 máis, moitos máis. Imagínate venir a estudiar a Santiago y juntarte con unos mataos que te dicen de hacer un podcast. Imagina que empezas a facelo e non sabes nin por donde collelo. Imagínate que después de 6 meses tan solo has sacado 5 capítulos. Pois xusto desto é do que hoxe vimos falar neste Ponte nas Ondas, con todos vos, Morriñán Podcast. Buenos días a todos y lo primero, antes de nada, agradecer a Ponte nas Ondas por darnos esta oportunidad. Y lo hablábamos antes, que cuando nos dieron la oportunidad y nos dijeron un poco lo que hacer, dijimos, ¿qué podemos hacer nosotros para que sea valioso, por una parte, por otro, algo académico? Entonces, al final tuvimos la idea de contaros un poco todos los gazapos que hemos ido haciendo nosotros a lo largo de este año que íbamos haciendo el podcast, a ver si así, por lo menos a alguien, le puede servir de ayuda. Eso é ademais é un orgullo poder estar hoxe que se cumplen 30 anos, como decían antes aí, deste proxecto.
E como dice Martín, mellor seguide os pasos doutros, non tanto os nosos, porque nos empezamos isto porque nos apetecía, e bueno, ao final fomos cometendo errores, non nos foi indo todo ben desde o principio. Por exemplo, hai unha cousiña moi importante que hai que ter un balance entre o que apetece, se apetece lanzarse, e o que hai que estructurar, porque, por exemplo, no noso principio recordamos que fixamos un programa que estábamos Martín e eu solos, como era eso? Bajamos los dos solos, era solo audio de aquella, Solo no era audio. ni con vídeo. Y sobre todo fue, yo creo, el podcast más pedante que nunca saldrá, en el que yo te hablaba de Chechenia y tú me hablabas de cómo hablaban los políticos y las faltas de respeto que metían constantemente en el Congreso. Eran temas importantes, pero, bueno, despois fomos vendo que as visitas normalmente non van polo interés, sino realmente polas tonterías hoxe en día, entonces, bueno, fomos escollendo un pouco por onde tirar tamén. Aunque bueno, las visitas la verdad es que no nos importan mucho, porque si nos importasen yo creo que ya lo habríamos dejado hace unos cuantos capítulos. Sí. Logo decidimos estructurar tamén un pouquiño máis o podcast, e pasámonos un montón de meses, un montón de tempo falando de, bueno, detalles de hasta casi de que boli íbamos a usar. Entonces, ao final, pues nada, tardamos tanto en empezar que, bueno, foi unha limitación máis, entonces é iso, hai que ter un equilibrio, creo, non? Entre lanzarse, que nos decimos sempre que o podcast empezámoslo de calentada, e o que é, pois, telo estructurado, hai que ter unhas guías, non? Uns parámetros, establecer, bueno, unhas cousas co equipo, que ese é outra. Que... Claro, exactamente, porque nosotros cuando empezamos quizá nos lanzamos demasiado a la piscina y no habíamos puesto agua a esa piscina. Entonces yo creo que nos estampamos y luego quizás tendimos a todo lo contrario, a ir al polo opuesto, que fue estructurar demasiado, ser demasiado perfeccionistas, ¿no? Eso, sí. Sí, despois, a ver, non sei, nos dábamos conta de que íbamos necesitar xente, ao final, pois eso, chegas ao estudio, ao plató, onde sexa, e ves que, pois, se ti estás falando, pois, bueno, hoxe en día cada vez é máis fácil poder facer tú a realización, poder poñer unha cámara a gravar, pero bueno, se tes problemas, se tes calquera cousa, é moito máis fácil, pois, se tes un equipo que te apoie, como temos hoxe aquí nesta mesa, que logo empezarán a falar tamén con nós. Totalmente, porque es lo que tú decías. El primer día bajamos con una mesa de audio y quieras que no, si tienes que estar a dos cosas, a está funcionando bien el audio bien y tengo que hablar, pues te complica la vida. Entonces yo creo que también un consejo podría ser delegar. Sí, eu creo que sí. É un consello moi bon que hai unha cousiña que dice sempre, díceme Martín, vio el podcast mi abuela e me dijo que tienes que decir menos palabrotas. É unha cousa que recordaba xusto ahora, que por aí adiante, cando ves un programa, normalmente si ves que faltan un respeto, que falan así de forma un pouco brusca, bueno, pode che gustar se si tú eres xusto así, pero o máis común é que debemos ser amables, non? Como había por aí algo que estudiamos que, bueno, ao final esta carreira de periodismo que estudiamos ainda nos sirve pa un pouco desto ás veces. Hombre, hay que ser amables, palabrotas nunca, pero yo creo que la gracia del podcast y lo que le diferencia de la radio es básicamente el tono coloquial, ¿no? Entonces también, pues... Si no lo veíamos en muchas clases, lo hemos visto. Una entrevista tiene que ser una conversación. Para eso, si no, ya tenemos la tele o la radio. Correcto. Tamén, bueno, xa que estamos aquí, gustaríamos aproveitar para agradecer un pouquiño aos técnicos desta Facultade de Ciencias da Comunicación onde estamos facendo este programa, porque tamén gracias a eles podemos ter o apoio, o material, o espacio, un montón de cousas que nos ofreceron para poder empezar o proxecto. Y también a los que lo están haciendo hoy, ¿no? Ahí está. Pero bueno, hablando de agradecimientos, yo creo que vamos a pasar con la gente que también hace posible que nosotros podamos salir en el vídeo, feos o guapos, según quiera cada uno. Entonces, vamos con ellos. Pois comezamos con o noso equipo de cámara, redes, bueno, hoxe solo representado por Aroa Pombo, normalmente tamén está Daniela Acevedo, así que hola Aroa, ¿qué tal estás? Hola, ¿qué tal? Muy contenta de estar aquí con vosotros, la verdad. Bueno, quiero que nos cuentes un poco cuáles son tus sensaciones con el podcast y qué crees principalmente que son los primeros errores que cometimos. Pues estaba hablándolo también un poco antes con vosotros y tal, el tema de que, bueno, desde un principio empezamos con las cámaras reflex, luego empezamos con vídeo, la verdad es que ya hemos mejorado bastante, yo diría. Pero bueno, eso de que las primeras temporadas no sabíamos aún, por ejemplo, los planos, yo creo que no hay como dos disposiciones de planos iguales en dos capítulos seguidos de la primera temporada, pero bueno, también hemos ido un poco aprendiendo y tal, yo creo que esta segunda ya lo tenemos un poco mejor establecido, de hecho Dani y yo ya dijimos esto ahora tiene que seguir así, y nada, y un poco, bueno, esto el tema de las cámaras, ¿no? En tema de redes y tal, también estábamos un poco desorganizadas al principio y nada, y es un poco pues decir, ahora por ejemplo que utilizamos realización y todo este rollo y tenemos los podcasts de antes, pues nada, en plan hacer los clips mucho antes porque
porque claro, así ya los podemos ir lanzando, decimos tal día lanzamos estos vídeos. Sí, además, co tema que comentas dos planos, eu recordo que, bueno, era chegar, colocaban Daniel Aro as cámaras, chegaba Alberto, que o teremos despois, o noso técnico de audio, bueno, asesor técnico en xeral, e dicía, estes planos hai que cambiálos, e despois enfadábamos entre todos, e bueno, quero dicir, eso sempre suele ir pasando, non? Vaise mellorando, empezas dunha forma, acabas doutra, bueno, todo un camiño. Sí, sí, totalmente. Yo me acuerdo de un plano justo general que habíamos hecho, creo que era en el de Festas y Festis. Y había sido un general súper picado aparte ahí, que Dani siempre me lo recuerda. Me dice, es que qué plano más feo, de verdad. Pero no pasa nada, no lo volvimos a repetir. Y sí, totalmente. Es un poco que hay que coordinarse entre todos, porque aunque cada uno haga una parte diferente, al final, si no hay relación entre todos, yo creo que eso es algo que tenemos positivo. No va a funcionar nada nunca. Sí, eso é verdade. Logo tamén hai un tema que desde aquí si podemos recomendarlle a todo o mundo que o faga, que é unha cousiña que nos empezamos facendo cando comezamos co podcast, facer vídeos de rúa, de calle, por fora, falando con xente, eso moitas veces é super atractivo e nos acabamos deixando de facelo por un motivo de tempo prácticamente, porque claro, nos levábamos non o vídeo para o día do programa, logo, bueno, hai que montar eso, deso hai que sacar clips, hai que despois ainda encima realizar o programa, bueno, eso, sí. Ainda xa vos chega ahora con facer vídeos dos propios podcasts completos. Sí, sí, la verdad es que eso aún lleva tiempo, pero sí que es pues, de las cosas que más tiraba a nivel público y tal. Yo con la gente que he hablado, pues era como, guau, sí, los vídeos de calle, yo estoy deseando que llegue esa parte del podcast. Y a nivel redes también realmente eran de los que más tiraban también. Yo me acuerdo cuando habíais ido por ahí, por la zona vieja, preguntando, ¿perdí un avión? ¿A dónde perdí un avión? Y la gente, bueno, siempre es gracioso ver la reacción de la gente y esas cosillas. Sí, sí. Porque al final los que nos escuchan, yo creo que, a los que podemos llegar, lo que quieren es cercanía, ¿no? Y entonces te sientes identificado con la gente que encuentras en la calle y al final, pues eso es lo que más tiraba. Y yo creo que volveremos algún día a hacerlo. Claro, Martín, a tu abuelo ao final o que quere terte cerca. Pero hai unha cousiña que me comentabas antes, que decías, as visitas non coinciden. Eso hay que hablarlo también. Eso es algo que cuando, vaya, más allá de que nosotros no nos centremos en las visitas, es verdad que yo creo que cualquier persona que haga un podcast va por la calle, se encuentra gente que conoce y le dice, yo escuché tu podcast, muy guapo el último. Mucho, les encantó todo pero el mundo. A cualquiera que te encuentras, y claro, luego entras, ves las visitas y dices, es imposible, si todo el mundo que te lo dice se escuchara, esto sería mínimo el doble. Sí, a verdade que sí. Bueno, pois hasta aquí non despedimos a Aroa, que seguirá na mesa, pero bueno, continuamos co programa. Moitísimas gracias, Aroa. A vosotros. E continuamos. Pois temos aquí ahora a Alberto Estevez, o noso técnico, supervisor, bueno, un home orquesta do audiovisual que pasou desde facer con noso o color dos vídeos, o, bueno, gestionar o audio, facer a comprobación final de que os planos sempre estuveran ben, non? ¿Quién es Alberto? Yo, Alberto, quiero que nos cuentes, porque antes siento que lo dejamos un poco ahí de lado con Aroa, lo de la realización, no realización, cómo lo hacíamos antes, cómo lo hacemos ahora y si le puede servir de ayuda a alguén. Sí, bueno, sí, eu ao final son o técnico, bueno, máis que técnico aquí, a verdade é que facemos todos un pouco de todo. Sí. Eu creo que isto é algo moi democrático. Eu definiríame máis ben como único pesado que se lee os manuais das cousas e que anda repasando, porque claro, moitas veces eu tampouco podo estar a cargo igual pois da posproducción un capítulo e fan a eles e despois eu vou e botolles a bronca ou nada de broma. Pero sí, ao final eu creo que na realización está ben tamén intentar apuntar ao grande, apuntar a varias cámaras, intentar incluso facela en directo. Cando falo de realización para aqueles igual máis xóvenes que non controlan tanto, pois isto de ir pinchando unha cámara ou outra e ter así ángulos bonitos e tal, é importante. Pero eu creo que o máis importante é que o contido sexa bo e ao final hoxe en día vemos moitas programas de radio, pois da serie, da COPE e demais que incluso están gravados con plano fixo e eso, nos ao final empezamos nun primeiro momento pois gravando cunhas cámaras que gravaban de forma independiente e agora xa facemos a realización pois en directo como nun programa de tele e así un pouquiño. E hoxe quería vos preguntar, porque eu traio aquí un par de conselliños pequenos. Temos examen, Martín. No, teño un par de consellos porque ao final cando falamos de facer a parte técnica tampouco quero liarme moito porque creo que para darlle unha mensaxe pois así se hai algún alumno que lle interese facer un podcast ou alguén que nos está escoitando, entonces non sei vos que opinión tedes un pouco da parte técnica de como se aborda. Yo sobre la parte técnica, más que lo puramente técnico, valga la redundancia, quiero decir que, se me ha olvidado decirlo antes, es que si tenéis la oportunidad de acceder a material,
ir a por todas. Sí. Porque nosotros ahora, esto sería imposible sin la ayuda de los técnicos y sin la ayuda de una facultad que nos permita acceder a todo el material que tenemos, si no sería un derroche de dinero infinito. Sí, e logo tamén intentar saber un pouquiño que hasta onde podes chegar cos medios que tes e intentar optimizar o máximo, porque nós, jolín, é o que falábamos antes, empezamos intentando abarcar moito, porque pensamos, temos este material de sobra, vamos facer todo o que podamos, empezábamos gramando, por exemplo, o audio canal por canal, para logo poder montar ben, poder meterlle compresores diferentes a cada cousiña, non? E agora optamos máis, supoño que querías explicar, por facer unha mestura máis conxunta, sacar un bruto en xeral, non? Sí, bueno, se os escoitades, notase que este señor ao final está de músico e é un crack porque está falando xa de moitos tecnicismos e así, pero bueno, básicamente, para que isto quede claro, ti cando escoitas en Spotify ou en YouTube cancións ou podcast, prestad atención porque realmente todos están ao mesmo volumen. Entonces, sí que existen unhas formas profesionais en enxeñería de sonido de diferentes magnitudes de medida de volumen, que son pues, os LUFS, todas estas cousas. Pero realmente para a xente que está empezando é importante que ti lle des o play e se escoite máis ou menos a un volumen similar aos demais para que se ti vas nun tren, nun coche ou na túa casa podas escoitalo ben, con claridade. E outra cousa a engadir tamén sería pois un pouquiño empezar a meterse tamén no uso dos compresores, que son uns cacharros que basicamente sin entrar en tecnicismos fan que cando alguén fala baixo pois se lle aumenta o volumen, cando alguén fala alto se disminuya. Realmente non é así, realmente o que fan que, bueno, cando alguén berra pois baixan o volumen automáticamente e demais, pero é sobre todo para facer que sexa agradable, porque eu creo que ao final a finalidade deso é que se escoite ben e se entenda, e para facer que se entenda o importante é eso. Despois xa podes entrar en moitas outras cousas, pero... ¿Y qué le recomendarías a alguien que quizás no tiene tantos conocimientos? Un ejemplo de algún podcast, por ejemplo, que tú dices, mira, si quieres tener un nivel de audio adecuado, mírate este. Pois últimamente, cada mes grábase con este micros, estaba escoitando La Script de María Guerra, que o fan os chicos de Quinótico, que é certo que na primeira temporada tiñan un audio moito peor, pero nesta segunda sí que considero que son un bo exemplo de como facelo. Tamén a radio en xeral, calquer programa de hoxendía que está na radio en internet, creo que traballan moi ben. Hai podcast xa, pois producións de Podimo, moitas veces producións incluso de que se achegan a ficción, porque esos normalmente editan a ser grabados nun estudio, creo que teñen moi boa calidade. Bueno, pues muchas gracias, Alberto, y te tenemos que cerrar porque se nos acaba el tiempo. Como siempre que te pones a hablar, pues en fin. Aí está. Antes díxome Martín, vámonos despedir xa porque, bueno, seguirán sin cobrar, entonces que se vayan xa cada un paso a cueva, que nos temos que seguir para pechar aquí o programa. Chicos. Bueno, pues ya acabando con nuestra parte, queríamos de nuevo agradecer a Ponte nas Ondas, a los técnicos que hoy han venido a echarnos una mano y al trabajazo que hacen desde toda la primera hora de la mañana, y felicitarles por esta 30ª edición. Y por nuestra parte, que si queréis escucharnos, estamos en todas las redes sociales. Eso, muchísimas gracias. Escúchalo ya. Escúchalo ya. Escúchalo ya. Escúchalo ya. Escúchalo ya. Escúchalo ya. Érase una vez un león, que el gallego gallego. Érase una vez un león, si un gallego. Eran los del Morriña. Eran los del Morriña. Traen un invitado y lo dejan ahí sentado hasta que hablan algo con él. Con Alberto al sonido y Aroa y Daniela a las cámaras. Y de vez en cuando un bribón. Borriña Podcast. Y ahora os dejamos con Fallado Podcast las chicas para que ya terminen la faena. Este viro de xornalismo e amigo do Fallado Podcast tamén. Roy, que tal, como estás? Que tal, aquí estamos, que tal vos, rapazas? Bueno, nos xa un pouco cansadas a estas alturas da mañá, Normal. Pero ainda nos queda aí ese tirón final desta retransmisión de Ponte nas Ondas. Imos a estar ainda media horiña máis e queremos falar contigo, Roy, porque, oye, levamos toda a mañá aquí vendo pasar a rapaces de colexios, institutos, que están facendo radio, tal... A ti gusta a radio, Roy, como estudiante de xornalismo? Que dramático. Home, dentro do que hai actualmente, sí que a min sí que o que máis me chama a atención tamén. De feito, tamén fixen as prácticas polo Brao, tuve a oportunidade de facelas en Radio Lugo, Cadena Ser, e foi aí realmente onde confirmei que se me quero dedicar a algo desto,
sí, que ten que ser a radio. A televisión e a prensa sí que tampouco non me chaman tanto a atención. Oye, pero, e digo, e a vocación é unha cousa que che ven de pequeno ou que a fuches adquirindo precisamente ahora, como decías, ou experiencias que che gustaron como a das prácticas? Foi a raíz de experiencias. Eu metime en periodismo de rebote no último día de seleccionar a carreira, porque eu tiña unha compañeira polos pelos, por unha compañeira que vos conocedes, que é Laura da Fonsagrada, un bico para que Laura estaba estudiando aquí, acababa segundo, e dixenlle, Laura, que facedes aí? Porque eu realmente tampouco non sei o que quero facer da miña vida, e dixo, me mandoche unha serie de traballos, tal, e de feito mandárame guióis de radio de primeiro e de segundo de carreira, e dixen, mira, yo creo que esto es lo mío. Esto é o que me gusta de repente. E despois foi ben a cousa, entonces. Hai moitas reticencias aínda. Bueno, polo menos a mí pasoume cando quixen decidín que quería estudiar comunicación, no, xornalismo neste caso, por parte pois das familias, a veces siga habendo esas crenzas de que bueno, é un sector complicado, no que é difícil atopar traballo, que, por dicirlo de alguma maneira, solo traballan os mellores, no? Siga habendo esas reticencias, ti velo así tamén, Roy? Mira, no caso da miña familia sí que non recibí ningún comentario dese tipo, despois sí noutros ámbitos da vida, igual aquí na carreira e tal, había un pouco máis, unha visión máis negativa, por así decirlo, pero, por exemplo, no ámbito social e familiar, pois a verdade é que non. E como é estudar aquí en Santiago xornalismo? Porque además na USC, na única facultade de Galicia que temos xornalismo, como é estudar aquí? Como é esa idea que ti tiñas cando esa compañera túa che pasou esos guións de radio e esos traballos? Como era a idea que ti tiñas naquel momento e agora que xa estás rematando a carreira, como foi cambiando esa idea? Pois mira, eu entrei, como dixen, sin expectativas ningunhas tamén, non me deu un tempo de dicir, Dios, como vai ser a miña vida na facultade, non me creía que si un High School Musical aquí nada, pero agora, botando a vista atrás, e que estou bastante contento, bastante orgulloso, sobre todo a parte práctica, no, que nos dan a posibilidade aquí de facer, bueno, ter platos de estudios de radio, platos de tele, porque eu de feito iba a facer o SICO en a Carlos III de Madrid, en terceiro de carreira, e non acabei indo porque realmente non tiñan prácticas ese ano. Era todo clases máis teóricas, de analizar textos, debates, etc. E dixen, mira, para iso non me vou hasta Madrid, o sea, prefiro quedarme aquí, que teño oportunidade de facer radio, etc., e non ir ali para non facer nada desto. Que ao final o divertido é tamén poñerte diante dun micro, poñerte diante dunha cámara, entendo, non? Sí, o sea, o que máis chama a atención, porque é un pouco a parte máis dinámica de realmente que é o periodismo, porque por moito tamén que, dicir, sí que son necesarias as clases teóricas para aprender igual os fundamentos e como hai que facer as cousas, pero realmente onde se aprende aquí, diante dos micros, e sobre todo tamén as prácticas da carreira e todo isto. En este sentido, Roy, como ves un pouco o día de mañá, cando saias da nosa facultade? Dache un pouco de respecto ao futuro laboral? Dame bastante, pero estou facendo exercicio mental de ir ano por ano. Entonces, intentar amañar o ano que ven e despois o resto pois xa o prepararei nun futuro, pero sí que obviamente dá un pouco máis de vértigo, muchísimo. Pois non é mala esa, Sí, eu creo que é algo que pasa en xeral, xa non só na comunicación, non? Sino ese momento de rematar unha carreira, un grau e decir... Que fago? E agora que? La nada, de repente, non? E non saber moi ben que facer. Como foron os teus primeiros achegamentos á comunicación? Pois eu creo que foi un pouco como todos da miña generación, así empezando un pouco ver a televisión, o sea, lóxicamente, vaya, na radio, o sea, na radio, por exemplo, na miña casa sí que nunca se escuitou, teño que dicilo, pero sí que a televisión sí que estaba presente, entonces, pois, vendo un pouco os informativos, os programas que había, etc. Foi un pouco eso. E ao final, hoxe en día, bueno, prova diso xa é como está hoxe en día a nosa facultade. Bueno, nós seguimos chamando a nosa facultade, que xa non sexa. Non, porque vamos a como a nosa casa. Ao final, estaba desvalando as prácticas da nosa facultade e eu decía, bueno, se non as hai, inventámolas, porque ao final a cantidad de podcast que están salindo de aquí, bueno, e podcast e outras cousas, tamén medios digitais, por exemplo, moitísimos tamén están salindo. Creo que tamén é unha boa sinal, no, de que, oye, pois a xente nova queremos facer cousas e queremos ter tamén o noso espazo, no, e ter pois un espazo no que poder falar das nosas cousas. E de facer tamén un oco para un futuro laboral tamén, quizás pode ser unha porta aberta, nunca se sabe, entonces sempre hai que animarse a facer esas cousas. Aquí na facultade, bueno, a través das redes sociais sempre hai unha sección xa fixa que é de Consello Facon, e entonces son exalumnos, o Faconsello, é verdade, perdón, o Faconsello, que sona moito mellor, son exalumnos pois dando consellos para os estudiantes que ainda están aquí agora, e todo o mundo coincide en dous, facer prácticas e facer proxectos propios desde o primeiro momento. Isto é moi importante. Home, tamén eso xa, pero para todos.
Eso xa matou. Amizade. Amizade. Eso. Bueno, Roy, e ti que estiveches xa na radio, por exemplo, como foi a experiencia? Era como te esperabas? Cambia moito? Era un pouco como me esperaba, así que bastante, como dicirlo, bastante estresante día a día, dicir, tenche que gustar moito para poder soportar. Eu eso que vivín é dicir, fun de prácticas, non estaba traballando ali realmente, como quen di, pero bueno, así un pouco facendo balance positivo, verdad? Sí que me gustou. E é bastante eso dinámico, é dicir, estás realmente nun estudio facendo, bueno, pues, pezas xornalísticas, pero cada día algo diferente, que eso é realmente a mí o que máis me gusta, non? Estar falando hoxe, pues, que sei, que fa, pues, dunha obra de teatro que hai en Monforte de Lemos, ponte, falar mañá, pues, doutra cousa, outra actividade que se realiza en Ribadeo, pues eso realmente era o que me gustaba a min. E digo eu, Roy, si botamos a vista atrás, ou bueno, máis ben, se ti puides falar co Roy de 7 anos, 10 anos, e dixeses que agora mesmo estás rematando o xornalismo, que che diría? Que non se creería, o sea, eu creo que ou diría vale e ya, non mostraría indiferencia total, pero é que eu daquelas non pensaba nin nesto, tamén se digo, non. Que querías ser de pequeno? E despois acabar en xornalismo. Acabar en xornalismo. Eu tiña pensado facer educación primaria, así, nun primeiro momento, pero tampouco é que nunca me gustou, non había nada que me destacase por encima do resto, entón sempre fun así un pouco máis vendolle andando. Aí temos a... Deixamos un consejito aquí para os nenos que ao millor lles guste a radio. Por exemplo, poden ser os nenos que pasaron hoxe por aquí, se puxeron diante dos micros. Deixámosles un consello para eles dentro de 10 anos, ao millor. A ver, pois diríalles que si realmente lles gusta isto, que se animen a facelo, porque realmente que si che gusta non vas... É o que se di de que eligas un traballo que che guste, porque ao fin e ao cabo non vas estar como ter esa sensación de traballar, no. E isto é realmente, se che gusta de verdade a radio ou o xornalismo, pois eu creo que é unha das cousas máis bonitas de... Un dos traballos máis bonitos, basicamente, entonces, que se animen. Eso sí, que se non lles gusta, que non se metan, porque senón van acabar tamén unha profesión que acabes moi queimado. Entonces, esas dos vertientes. Eso é certo. Pois aí temos. Bueno, con Roy, ahora que xa diseccionamos os seus pensamentos de cando xornalismo, tamén queríamos falar con el, que ao final é un xornalista novo, de outras persoas novas de diferentes eidos da cultura de Galiza. Por exemplo, Leila, pois deseño ou de moda, que é unha cousa que te gusta a ti moito. Pois sí, porque claro, tamén é eixo principal, no, esa cultura, e é verdad que pasáronse por aquí moitísima xente que leva anos traballando en divulgar a nosa cultura, pero as novas xeneracións son os que vamos a ter que manter isto ao final, e hai mogollón de xente facendo cousas moi chulas e moi importantes para manter a nosa cultura, e en todos os ámbitos, ademais. Por exemplo, bueno, falaba a Asociación do Traxe Galego, que o traxe tamén é cultura, e en deseño e moda tamén temos moitísima xente que está facendo pois deseños inspirados pois, en Galicia, nas nosas costumes, no que nos facemos. Por exemplo, algúns exemplos. Vamos traer aquí os nosos referentes. A ver se ti nos dis algún máis. Roy. Laura Villar, non sei se a conoces. Sí, conozco, vale, sí. Diseñadora de moda, a súa última colección, Lembranza, foi a ganadora do desfile despunte da Mestre Mateo daqui de Santiago, e é precisamente unha colección que está inspirada nunha feira de oficios tradicionais. Por exemplo, aparte vese como toda esa cestería, todos esos detalles, esas reixas, e bueno, pues é un exemplo de como facer este tipo de cousas. Ti sabes algún exemplo máis de deseño de moda, Iria? Pois sí, de feito estaba pensando en Mala Hostia, que bueno, claro, que sona un pouco mal, pero que echamos así. Claro, a marca dice así, perdón, Dios, vanme botar de ponte nas ondas. No, total, pouco que queda malo será que me boten, que xa estamos acabando con esta celebración do 30 aniversario, esta maratón. Pois nada, eso dicía. Pois esta marca Mala Hostia que te fai uns deseños con elementos propios de Galiza, por exemplo, os suadoiros con grelos, o sea, máis representativo imposible. Non hai nada máis. A quen non le va a gustar? No, claro. Efectivamente. Sí. Bueno, sí, vai preguntar a Rei se coñece así algún outro exemplo de deseño e de moda que... Deseño de moda, a verdade é que non estou puesto para nada neste ámbito, entonces teño paso palabra neste apartado. Hai tamén unha chica que fai xoias, que Lixo Atelier, que, bueno, unha rapaza de Muros, que tamén isto tamén vai moito na liña da sostibilidade, no? Aúna un pouco esas dúas facetas,
porque fainos con restos de plásticos que recolle que trae o mar, pero tamén coas redes, o resto das redes das nosas redeiras. Entonces tamén está moi chulo, si fai pendientes, por exemplo, anéis e demais, con ese tipo de cousas tamén non podemos enmarcar dentro desta categoría de artesanía, deseño, moda e demais. Tamén temos xente, por exemplo, nas artes plásticas, na pintura, por exemplo. Conocemos, hai unha que conocemos moi ben, que é Iria. Aroa Autón, que eu di convidada ao fallado, e ela fai sobre todo retratos que son bastante recoñecibles realmente e inspiran sobre todo na súa avoa. Ten pezas moi bonitas neste sentido. E aparte das artes plásticas, saltamos tamén a tema literatura. Bueno, outra convidada do fallado, temos que dicir, estamos dando moitísimo. Tiramos moito de hemeroteca para isto, pero son os nosos referentes, a verdade é que tivemos moitísima sorte de estar con xente que, bueno, que está petando no panorama cultural galego, e unha delas foi Sica Romero, que ademais foi Premio San Clemente, o prestixioso Premio San Clemente que outorga o alumnado do IE Rosalía de Castro de Santiago pola súa... Ai, Dios mío, como se chama o libro de Sica? Abelaiñas eléctricas. Eso, estaba pensando Sira non é o libro, ela chamase Sica. Abelaiñas eléctricas, efectivamente. Bueno, temos outros exemplos tamén, de feito... Porque, además, Sica fala, o sea, é moi representativo dela as variedades dialectais que mostra na súa literatura, non? O seseo, a geada, tal, que ao final, oye, pues tamén son rasgos da nosa lingua, da nosa cultura, e tamén é moi representativo. Iria Aldegunde, por exemplo, outra rapaza que tamén é da contorna de Santiago, se non me equivoco. Ela, por exemplo, o que fixo foi, bueno, é ilustradora, non? Entón, levou o clásico de Memorias dun neno labrego, que todos coñecemos, todos salimos no colexio, no instituto en algún momento, e levou a banda deseñada, non? Entón, tamén é un pouco recuperar esos clásicos, traelos quizás un pouco a xente máis nova, que quizás un pouco máis reticente a ler este tipo de clásicos tal, a través da banda deseñada. Poñelos de golpe no escenario máis actual. Totalmente. Un revamp, como se dice ahora, sí, prácticamente. Justo. Nevarros tamén, que acaba de facer a traducción de Heartstopper, que, bueno, este é un libro que top ventas internacional, pois traducción ao galego. Oye, pues tamén darlle aos rapaces esa oportunidade de poder ler xa non cosas de aquí, sino cosas que se fan en outros lugares, pero traéndoas ao noso idioma, efectivamente, que teñan esa opción. Bueno, outro tema que foi estrela hoxe foi a música. Na música hai moitísima xente. Aquí, por exemplo, na música, Roy, ti sabes así algún referente que te chama a atención? Porque estamos dicindo un montón deles, pero... Aquí seguro que sabes algún. Si aquí tengo algo máis puesto, o sea, podemos mencionar Mundra, Fillas de Casandra, de Ninjures, o sea, eu creo que a día de hoy hai muitísimo onde elegir, e tamén pois, é un gustazo ter esta oportunidade xa de elección casi, ¿no? Dicir, ter tanta oferta que poder elegir. Total, o Neotradi, que están recuperando aí o Tradi, dándolle pues esa vamos a decir, lavado de cara, ¿no? Para tamén achegalo moito a xente que non está metida no mundo do Tradi como tal, e bueno, pues, chamarlos. Teño que interrumpir, Leila, porque antes escoitamos a cantar os alumnos do Rodríguez Xirei a mítica canción que coñecerán todos os santiagues, todos os picheleiros e picheleiras, o Monteviso, hai uns meses acababa Baiuca, novo disco, e dentro dese disco vai unha canción con Carlangas que é precisamente Monteviso, e bueno, pues traena moitísimo pois na liña do proxecto de Baiuca, non? Esa música electrónica de inspiración tradicional, e colle pois precisamente esa canción. Foi, bueno, eu estaba escoitando aos nenos e simplemente tiña beats sonándome na cabeza todo o tempo, Carlangas Baiuca sona un min. Sí, e bueno, nesa liña tamén da tradición máis pura, por exemplo, hai incluso iniciativas nas redes sociais, por exemplo, unha compañeira nosa de promoción, que tamén a conoce Roy, Eva Fernández, que sacou adiante unha revista digital, Rebelico, pois precisamente para espallar a nosa cultura e deixala como que quede na rede, neste caso nas redes sociais máis ben, aglutinado todas esas variantes da cultura pues, máis tradicional, ¿no? Xa sexa música, bailes, cantos, costumes, festas, etcétera. Bueno, hai máis ámbitos realmente nos que temos referentes de... Bueno, e estamos a falar moito de cultura, pero tamén temos un montón de referentes novos que se están facendo un nome máis que destacado no eido de deporte, e sobre todo, bueno, xente moi nova e mulleres en concreto. Temos, por exemplo, a Tere Abelleira, campeoa do mundo, aí en nada, e tamén en fútbol, e tamén temos a Belén Toimil, mujardesa,
da miña zona, teño que decir que hai nada, pois foi medallista no último mundial de atletismo, lanzapeso, así que, bueno, aí é nada, aí é nada. Non sei se ti, Roy, tes así ou algún outro referente que non mencionásemos así. Temos por aí a Raúl Salgueiro, se me equivoco, con a Voz Escultura, tamén está tamén, no medio digital tamén que promove a cultura tamén. Viuseme ahora mismo así a cabeza tamén, para destacar, vaya. Totalmente. Sí, está tamén, bueno, a nivel deportivo tamén, eu diría Borja Iglesias incluso, que, oye, estaba no Betis, volveu pa aquí, ahora está no Celta, sigue vivindo en Santiago a día de hoxe porque se sinte moi de Santiago e creo que tamén é un referente, bueno, que leva moito Galicia pero por Borja diante. Iglesias vive en Santiago? Hombre, claro, é de Santiago, vive en Santiago, sigue vivindo en Pero Santiago. vai todos os días a Vigo? Que barbaridade. Iso sí que é ser picheleiro. Claro, claro. O sea, é dicir, Abel Caballero non lle gustou. Non lle gustou esta información. Tanto, punto para Santiago. Bueno, está ben, pois, jo, a verdade é que iba a gozar que teñamos tantos referentes culturais, a verdade. Pois nada. Bueno, e os que seguirán vindo, O sea, tamén me lo digo, porque ahora estamos dicindo uns poucos, pero hai que xa conocemos, xente, pero os que non conocemos aí claro, están por vir. Claro, e hai vir. moita xente que está empezando no mundillo cultural a todos os ámbitos e que lle queda unha carreira tremenda por diante e, oye, que non sabexamos, tamén É que ademais isto multiplícase, de feito, porque xa saíron como... O sea, seguindo un pouco as novas oportunidades que temos, por exemplo, mencionabas agora ao compañeiro, a Raúl, polo feito de que hai a posibilidade a nivel de infraestructura, non podemos dicir, de, bueno, pues de ter un medio nativo digital, de feito en redes, que traballa moito en Insta e demais, e podemos dicir que, de algún xeito, os pioneiros, ao final, e isto é en sempre, ao sair a superficie, chaman a outros, non? Claro, e este, por exemplo, na música xa non son os pioneiros, ni moito menos, pero chamaron a outros, e eses chaman a outros, non? Ao final é non sei, é unha riqueza que temos que está super ben, e dá un pouco de rabia porque ás veces, por exemplo, na música falábamos que era o que máis destacado está últimamente, non? Pero hai outros moitos ámbitos, como fomos comentando, que tamén hai unha vida, unha riqueza e un movimento moi a destacar e, bueno, ao final está ben que tamén teñamos en conta que, jolín, que podemos falar de moitas cousas que están comezando agora e que seguramente sexan os referentes e historia viva e dentro de 30 anos, dos outros 30 anos que botará polo menos Ponte nas Ondas. No 60 aniversario de Ponte nas Ondas. Claro. Sí, pero é verdade que nós de pequenos, por exemplo, creo que non tivemos tantos referentes de aquí de Galicia, que tiñamos que irnos máis para un panorama nacional, internacional, incluso, e agora se os temos. Así que, oye, vamos a quedarnos con eso. Moitas gracias, Roy, por vir hasta aquí falar do futuro. Gracias a vos. Bueno, pues imos ir con outra tanda de agradecementos e de saúdos aquí polo 30 aniversario de Ponte nas Ondas, que creo que xa son os últimos, porque levamos moitísimos ao longo do día de hoxe, así que imos con eles. As 30 anos facendo as cousas dende o corazón, porque estou segura de que se non se fai así, non se aguantarían 30 anos. Eso teño máis que claro. Eu de verdade me sinto moi afortunada de formar parte de proxectos tan bonitos e tan ilusionantes como foi eses meniños cantores en tempos de pandemia, cando nos juntamos eses artistas galegos, artistas portugueses, as rapazadas de diferentes terras, cantando as cancións de sempre. Ese momento cantando e bailando cos nenos e nenas do CPI do Rosal, o Xastre Coxo, bueno, que gracias por tanto e por facer as cousas tan ben e por moitos anos máis. Saúdos aquí dende Aríns, 30 bicos, 30 apertas, os nosos parabéns por todo ese traballo. Sodes cultura, sodes país, sodes idioma,
sodes imprescindibles, así que a por outros 30, toda a nosa admiración. Bueno, estamos de volta logo deste derradeiro vídeo de agradecementos. Estamos pois cos coordinadores produtores, bueno, os mandamases ao final aquí deste maratón de Ponte nas Ondas polo seu. Sí, bueno, ao final sí, vos os que se encargaron dos marróns, nada máis. Pois mira, o que ven sendo os que tuveron que apagar fuegos. Sí. Pero apenas non houbo lumes, non houbo ningún problema. Bueno. Foi unha xornada estupenda, creo eu. Os foron maravillosos, É verdade. xa preparadísimos, profesionales total. Bueno, mellores que as presentadoras de continuidade. Eu tamén o creo, eu estou totalmente de acordo. Pintaronnos a cara, pero heavy, o sea... Alba Silva, vicedecana, non viu o final, pero creo que se tivera que puntuar... Eu creo que ao mellor quitábanos igual non suspende a nós, Bueno, Josema e Laura, imos repasar con vos un pouco os mellores momentos, non? Que ao final tivemos hoxe unha xornada de momentazos. Imos comezar un pouco, porque falamos moito da Radio do Futuro, imos botar unha ollada ao que foi unha peza moi importante da radio do pasado, que sigue connosco a día de hoxe, por suposto, e que foi, efectivamente, que foi Tareixa Navaza, unha xornalista máis que destacada nas ondas santiaguesas, que dicía precisamente que estos rapaciños non son senón o futuro do medio e que o medio, este medio a radio, non está ni moito menos para morrer. Estas nenas e nenos é o futuro. A mellor están os grandes profesionais aquí da radio, televisión, o que haxa en aquel momento, pero a radio non vai a morrer nunca. Bueno, é que a radio nunca morreu porque se reinventou, claro. Había quen vaticinaba o final da radio coa chegada da tele, coa chegada de internet, e todo o contrario, o que fixo a radio foi reinventarse, facer podcast como o voso e como facemos en Ponte nas Ondas tamén, porque ao final Ponte nas Ondas basicamente nútrese de facer podcast, de que os coles nos manden esas peciñas que fan nos centros, nas radios escolares, e así é como mantemos vivo o espírito da radio tamén nas aulas. E ao final o importante é que os nenos se impliquen tamén. Preguntábamos a Tareixa precisamente como conseguir que os nenos escoiten a radio, non? Porque nos decían, de feito, antes dixerono los do IES de Ordes, que non escoitaban a radio prácticamente, solo cando ían no coche, cando facían os programas no colexio, non? Entonces, oye, pues hai que facer tamén que os rapaces se metan en este mundillo da radio, non sei como, se os soupera tamén se cadra é que igual non atopan as ofertas, claro, o sea, os produtos que se amolden á súa demanda, porque, a ver, todos coñecemos podcast, todos vemos podcast, pois, eu que sei, destes influencers e rollos, pero igual falta contido infantil tamén no podcast. Aí está, que pasa? Que o contido infantil, por exemplo, falando diso tamén, falábamos con Lidia Veiga, ¿no? Actriz, que, oye, xa non é só o problema de que non teñan contido a nivel radio, senón que directamente moitas veces ni siquiera teñen contido en galego para os rapaces, e falaba, por exemplo, sobre os debuxos, do importante que foi, pois no seu momento, a xeración Xabarín, no? Foi super importante. Para mí foi super importante o feito tamén, ademais de verte aí nas fotos no Xabarín, e como que eso, cumpleanos. Claro, como que che carné. Sí, que te facían chegar de decir, vamos a ver o Xabarín. Eu teñome chapado a misa antes do Xabarín para chegar a tempo. Prometo, pero iso é galeguidade. Era rutina. Exacto. E agora Xabarín, pois, bueno, está galega.gal. Sí, é certo, pero bueno, ainda falta un poquinho aí, tamén o dicía aí Lidia. Que nós tuvemos a sorte de criarnos nun Xabarín que tiñamos a moitas horas, con moito tipo de animación diferente, e podías escoitar o teu idioma e dicir, eu son este personaje que fala en galego, non? E agora o que está pasando é que non existe o Xabarín como tal. O sea, está relegado e a plataforma a veces non é suficiente. É que ao final na nosa infancia prendías a tele e veña Detective Conan a tope, xa está. Sí, e claro, hoxe en día colli do ordenador, me veña a contrasinal, veña a galega, é máis complicado, e iso, bueno, pois é o que ten. Algo hai que facer aí. Bueno, e que non todos os alumnos, non todas as persoas os nenas e nenos tampouco teñen acceso a eses medios. Claro, efectivamente, sí, ao final é limitarlles o acceso, non? Un pouco restrictivo nese sentido. Sí, eu creo que se normalizou o feito de que todo o mundo ten ordenador ou tablet nas súas casas, e eso de poñer a galega.gal, pero non poñelo no que é a televisión, que é máis común tela.
Como que hai que mirar ese tema tamén. Sí, igual estamos generalizando e non debemos. Bueno, xa estivose falando aquí de todo tipo de cultura, de moitísimos ámbitos. Falouse tamén sobre o traxe coa Asociación do Traxe Galego, que non puideron vir vestidas aquí, estaría moi ben que viñeran caracterizadas, non, cos seus traxes. Pero, que ademais claro, son espectaculares. É que son tremendos. Víamos tamén os dos generais do Ulla que trouxeron aí son tremendos esos traxes. Que tamén faltou o gorro, o sombreiro, que non sei como se chama agora mismo, pero si faltou, porque eso é espectacular. Caspluma, así con todo, espectacular, sí. E, oye, a veces olvídasenos que os traxes tamén son parte da nosa cultura. É verdad que parece que é algo que non o temos tan en conta, non sei se é o mellor porque é un elemento material, no? E non algo como inmaterial, non sei se nos olvida a veces por eso, pero tamén o reivindicaban desde a Asociación do Traxe Galego, que estivo aquí cos rapaces do Colexio de Vite. Pensando no futuro, credes que a labor da vosa asociación vai axudar a concienciar sobre a importancia de coñecer e manter os traxes tradicionais? Eses tradicionais son a nosa cultura. E a cultura hai que respetala, hai que guardala e hai que transmitila. Pois aí tiñamos os rapaciños do cole da Igrexa Calo, pois poñendo en valor o traxe, que ao final dámoslo moito por feito, pero sen o traballo e bueno, pois de todas as asociacións culturais e en concreto da Asociación do Traxe Galego, pois non estaría onde está. E moi importante que cumple 30 anos como a nós este ano, por lo tanto temos esas sinerxias entre uns e outros e parecíame moi interesante abrir a xornada precisamente con eles por eso. E ademais no programa do Cole de Vite, ademais desta entrevista con Pili Astray e con Consuelo Vázquez, vicepresidenta anterior e sucesora, tamén levaron unha palilleira que falaba de como ese proceso tan minucioso, de tanto tempo de elaborar eses texidos, e eu creo que eso é patrimonio, o sea, total. E non só a costura, quero dicir, o elemento, sino como se fai. É que a cultura é un todo, non é só as bandeiretas que villan aquí un montón de nenas cantareiras, cas regueifas, cas recollidas, pero a cultura tamén é pois como se traballaba no campo, que instrumentos utilizaban no campo, a roupa, que ao final este traxe, pois o traxe de faena non ven sendo outra cousa que o traxe co que iban a sachar na horta, mismamente. Tú eres de sachar, Laura? Bueno, no, a verdade é que non. Debería empezar. É que moita pinta non tens, pero... Ai, eso é moi prejuicioso, Bueno, nunca se sabe. Oye, eu coñezo a Ben e... E non sacho. Pois sí, pois mira, precisamente falando destas labores do campo e tal, outra cuestión que tamén trouxeron aquí os rapaces hoxe foi os roles de xénero. Por exemplo, os rapaces de Calo, de Teo, falaban sobre as mulleres xeneralas da Ulla, que hainas son menos que os homes, pero hainas, e oye, tamén se merecen o seu espazo. As mulleres e nenas poden ser xenerais da Ulla ou só os nenos e homes? Cada vez hai máis mulleres. De feito, a min, como presidente da asociación que organiza o Entroido de Lucí, honrome decir que somos a parroquia que máis xeneralas ten. De 14 cabaleiros que éramos nese día, 11 eran mulleres. Carai, e que ao final son maioría, Sí, a verdade é que moi ben. Son maioría, e eu recordo, por exemplo, bueno, na miña zona tamén hai xenerales da Ulla, no? E recordo cando eu era pequena, ir ao Entroido e que fixeran os atranques e demais, e eran todo homes. O sea, ao mellor vías unha muller, dúas mulleres, como moito, e nos últimos anos é verdad que cada vez hai máis. Bueno, de feito aquí en Santiago, no Entroido, foron dúas generalas da Ulla as que fixeron as encargadas de dar o pregón, e eran xovencísimas, unha non recordo exactamente, pero creo que tiña 25 anos, e outra tiña, creo que 14 ou 15 anos. É dicir, están as novas xeracións tamén cambiando estes roles de xénero na nosa cultura que están moi instalados e que, oi, a veces hai que romper cas barreiras, nos levalas por diante. Falaban tamén sobre os roles de xénero outros rapaces. Pois sí, ao final, como comentas, Lilia, as novas xeracións veñen para romper cos roles de xénero e ao final están empurrando en prol da igualdade. En este sentido tamén falaban os rapaciños do Milladoiro en canto os homes pandereteiros que dicían: olín, haime poucos, pero estaría ben que se animasen máis os homes a aprender a arte da pandeireta.
Non sodes moitos os mozos nestes grupos de pandereteiras, verdade? Non, só son eu e animaría aos demais rapaces a que se metan a clases de pandeireta, xa que non só tocamos a pandeireta, senón outros instrumentos como as culleres, as cunchas e algúns instrumentos máis. Que lle dirías aos rapaces para que se animasen? Que é moi divertido e pasámolo moi ben. Bueno, que eu lembro cando eu ia a pandeireta que éramos dous. Pero que igual que, por exemplo, necesitamos mulleres no deporte, unha ciencia para que se visibilicen e que se introduzcan, tamén necesitamos homes pandereteiros que den visibilidade. Ou no baile, que sempre son un ou dous. Ou nas cantareiras, incluso. É que, de feito, falase de cantareiras, pandereteiras... o A non é casual. Unha voz grave xera un contraste. Claro. Cando escoitas un grupo de cantareiras con un par de voces masculinas é outra cousa. É outra cousa totalmente, cambia totalmente. Bueno, pois tamén tivemos músicos por aquí hoxe, uns cuantos ademais, e unhos deles foron o grupo de Vacas, que estiveron aquí pois para falarnos da súa música e de como, unha idea que nos pareceu moi interesante, de como empregar a música para ao final trasladar unha mensaxe social e, sobre todo, levala a situacións cotiás, porque a veces parece que temos como esta idea de que a música ten que falar de cousas super trascendentales, profundas e tal, e a veces non fai falta, a veces simplemente ten que falar pois, de que queres un cocido ou, bueno, cosas banales do día a día. Eles tamén están indo moito por esta liña. Nos, a través das nosas letras, pois facemos todo tipo de reivindicacións que creemos necesarias, con ganas de contalo, pero tamén con ganas de cambio, non? Pois hai moitos anos que fixemos unha letra sobre a menstruación, cando aínda tiñamos que ver pois líquidos azuis nos anuncios de compresas, non? Cando a fixemos nese momento era pois algo moi rebelde, non? Moi reverente. É que parece casi surrealista decir que é rebelde falar de temas do día a día, sabes? Bueno, é que eu quedei super sorprendida, o sea, era unha cousa que eliminara completamente da miña mente o tema do anuncio das compresas con un líquido azul que decías ti, pero vamos a ver, o sea, por Dios, é que semella que hai veces que por non falar das cousas desaparecen e a realidade está aí, e creo que a música e concretamente este tipo de artistas teñen unha responsabilidade moi grande a hora de visibilizar cousas e de empoderarse en determinados aspectos, porque, por exemplo, vemos cancións que empoderan o termo maricón, como con Mondra, ou vemos o tema de Zorra con Nebulosa. Quero decir, a música sirve tamén para eso, para desempolvar determinados termos que se usaron históricamente para como un insulto, para convertilos noutra cousa. E aparte que é unha maneira moi fácil de que entren as mensaxes, porque ao final música escoitamos todos e son eso, van entrando as mensaxes pouco a pouco e, oye, cantas máis cancións deste tipo se fagan, temas deste tipo se falen, pois, oye, o millón entran millor, como dicimos, pola música e non porque... Veñan alguén a darche unha clase de eso. Efectivamente, veñan a darche unha clase de educación sexual en terceiro da ESO. Efectivamente, o mellor é moito máis efectivas. E, bueno, situacións cotiás tamén se dan, bueno, son o tema principal, digamos, das regueifas. Quen falou das regueifas? Pois das regueifas, adentraronnos no mundo das regueifas, os rapaces e rapazas do IES de Ordes. Escritamos un pedaciño, a ver que foi o que fixeron. Vale, eu propoño un tema e vos tedes que sacar unha copla rápida. Veña, o tema é Donald Trump. Pensade un segundiño. Pensade en dúas palabras que rimen e colocadias no segundo e no cuarto verso. Xa veredes que fácil. Trump é como un matón que fala de grandes muros, ameaza a todo o mundo. Temos un negro futuro. Que ao final son temas de actualidade. Eu recordo a última vez que falei con vos, con a Asociación Ponte nas Ondas como tal, preguntábavos por cales eran o noso patrimonio inmaterial que o mellor corría un pouco máis de perigo de desaparecer, e recordo que me dixestes que as regueifas precisamente, ¿no? E sí que é certo que hai iniciativas que están volvendo para recuperalas, pero é unha modalidade que creo, desde o meu punto de vista personal, que non se está explotando o suficiente e que hai moito potencial. Bueno, e sobre todo porque as regueifas xeran, xa que a cousa vai de pontes, xeran unha ponte estupenda co rap. Quero decir, as peleas de gallos que hai agora no rap eran unhas regueifas, son as regueifas, non son outra cousa. E tamén en relación ás regueifas, que antes falábamos de como a música permite desempolvar determinados termos,
é que as regueifas, escoitas unha regueifa das que había antiguamente, eran auténticas bestialidades, eran tremendas discusiones e ali non había esta susceptibilidade que hai agora con determinados temas que non se poden tratar ou que tal. E en aquel momento, madre mía, Todo, valía Totalmente. valía todo. É verdad que ahora alarmámonos casi con calquera cousa a veces e oye, daquela, cuidadito, o que había que oír entre eles que se falaban, Sí. Bueno, Había máis crema daquela. había A máis xente crema. botaba máis cremita, entonces. Íamos a perder los Eu creo que eso tamén é patrimonio. Bueno, da regueifas tamén pasamos a outra actuación moi especial que non foi só pois de Astarot ou de Vacas ou outros artistas que hoxe tivemos o privilexio de escoitar, sino en sí dos rapaces do Rodríguez Xixirei, que como comentábamos antes con o noso compañeiro Roy, animaronse a cantar cunha base o clásico compostelán do Monteviso. Escoitamos un pedaciño. Despedímonos dende o palco da música de Lavacolla a canción que cantaban no Arroio os Peregrinos. Bueno, maravillosos os rapaciños do Rodríguez Xixirei, rapaciños de primeiro e de segundo de primaria. Sí, que nos sorprendeu porque vímolos entrar, vímolos tan pequeniños, meus pobres, xamos así, eran como unhas miniaturas. É que non lle chegaban o micro casi. Claro, era unha cousa tremenda. Eran pequeñísimos. A xente que os estivera vendo por YouTube, de verdad, un espectáculo. E fixerono espectacular, ademais, genial ese roteiro pola Sabugueira. E hai que recoñecer tamén aí o curro dos profes e das profas. Totalmente. Porque como estaban eles por detrás con estes grupos de nenos e nenas tan pequenos, sinalándoles e dabanlles na espalda para que comenzaran a ler. Ai, pobriños. Fixeron moi ben, portáronse bueno, moi ben, e a Asociación de Mulleres Rurales tamén de Sabugueira, oye, que saben tanto da súa zona. E que interesante todo ese patrimonio etnográfico de como pasaban por ali peregrinos, como se foi xerando Santiago a través do camiño de Santiago e como o impacto que ten tamén na parroquia de Lavacolla, porque por aí chegan 3 dos camiños. Sí, había de entrada ao final. Sí, e todos eses sons que recuperaron do camiño e das vivencias na vila, moi ben, moi bonito. Pois eu creo que este é un moi bo peche, ímonos con bo sabor de boca. Había os rapaces da Ramallosa tamén deixáronos un corte perfecto, pero perfecto, para cerrar esta conmemoración do 30 aniversario de Ponte nas Ondas. Escoitámolos. Como vedes, proxectos como Ponte nas Ondas e aulas musicais son un exemplo maravilloso de como educar co corazón, preservando a nosa cultura e creando pontes entre as persoas e xeracións para manter máis vivo que nunca o noso legado. Longa vida Ponte nas Ondas, a radio escolar e o noso patrimonio cultural. Longa vida, aí está. Longa vida, son perfectos. Maravilloso. Bueno, pois para cerrar esta xornada só nos quedaría facer, agora fixemos entre nolas 4 un mellores momentos, pero temos preparado un vídeo resumo co que deu de sí esta xornada, un vídeo resumo modesto tal, pero un pouco recopilando todas as caras, todas as facianas das persoas que foron traendo aquí, moitas persoas portadoras do patrimonio inmaterial, nenos e nenas, artistas, xornalistas, que foron deixando aquí o seu pouso para construir aquí desde Compostela tamén esa ponte nas ondas que, como dixen a primeira hora, sí, conéctanos con Portugal, con ese patrimonio que temos en común, con ese idioma que nos permite acceder a toda a lusofonía, pero que tamén nos conecta con noso pasado. E aquí tamén vimos que nos conecta con noso futuro, porque o patrimonio non é pasado, é futuro. Así que vamos a ver ese vídeo, pero antes, e xa cerramos a emisión de Ponte nas Ondas desde Compostela, por certo, a que máis durou de todo como nos gusta, de todas as que hai.
Despedímonos, pero sí que quería agradecer o traballo do personal técnico que estivo durante toda a mañá traballando aí entre bambalinas, que si cortes, que si vídeos, que si tal, a Raúl, a Javier e a José polo seu traballo. Por suposto tamén agradecer o traballo de Estela e de Laura, que estiveron aí coordinando e controlando un pouco os coles. Agradecervos a vos o vosso traballo, a Leila e a Iria. Pasadevos polo fallado. E agradecer a todas as entidades e todas as institucións que colaboraron con nós e que nos axudaron a facer esta xornada tan estupenda, creo, e coa que poñemos o noso grao de area para eso, para sumar a esa ponte. Eu super brevemente, se me deixas, Josema, queroche agradecer no nome do fallado das miñas compañeiras, de todas, pero bueno, das que estamos aquí hoxe, de Carlota, que tamén nos estuvo sacando Carlota, os efectivamente. Sí, ela tamén estuvo por aí pelexando, da miña compañeira Leila Maiseu, agradecervos a Ponte nas Ondas a oportunidade de estar aquí, de pasando esta mañá tan bonita, cos nenos, cos artistas, con todo, pois esta festa da radio ao final, longa vida Ponte nas Ondas, e a ti personalmente tamén, que xa me tiñas aí 5 anos cando nos pillou a pandemia. Esa xente non o sabe, pero temos preparado un 25 aniversario, pero xusto a tarde na que anunciamos o 25 aniversario, tamén que se ia facer aquí nesta facultade, chegou unha cousa que non se quedou unha pandemia e ya lo foi. E como cambiou a vida. E como cambiou a vida, pero 5 anos despois aquí estamos aquí de novo sí. E os que nos esperan. Home, así claro que sí. Isto foi a xornada de Ponte nas Ondas desde Compostela.